Bos días a todos. Damos comenzo á sesión ordinaria do Pleno do Concello de Ourense do día 6 de maio, sendo neste momento as 9:06. Comezamos polo punto primeiro, damos a benvida e a aprobación das actas das sesións ordinaria e extraordinaria dos días 1 e 19 de abril do ano 2016 respectivamente. Algúnha observación? Sí, perfecto. Ten vostede entonces a palabra, denlle a palabra, por favor. A concelleira Castelo, por favor. Sí, página 34. Espera un segundo, que lle den a palabra. Que lle den a palabra, por favor. Agora. Vale. Ahora. Nada, la corrección es porque me dice el secretario que si no lo digo no se va a recoger. En la página 34 y 35, donde dice Cedro, es Cedro, el poeta. Con F. Nada más. Moitísimas grazas. Recóllese. Algúnha observación máis? Entendo que se aproban entonces por unanimidade. O segundo punto de orden do día é posta en coñecemento das resolucións ditadas dende a data de celebración do último pleno, en especial dos seguintes decretos. Decreto número 2639 de 13 de 4 de 2016, polo que se nomea a doña María Sofía Godoy Gómez Franqueira, presidenta do Consello Municipal de Servicios Sociais. Decreto número 2640, 13 de 4 de 2016, polo que se delega a presidencia do Consello Municipal de Persoas Maiores en dona María Sofía Godoy Gómez Franqueira. Decreto número 2883 do 20 de 4 de 16, polo que se delega as funcións da alcaldía dende o día 21 ao 24 de abril de 2016. Decreto número 3005 de 25 de 4 de 2016 sobre as áreas de goberno. Decreto número 3024 de 28 de 4 de 16, polo que se aproba a liquidación do orzamento do Concello de Ourense correspondente ao exercicio económico de 2015. Decreto 3023 de 28 de 4 de 2006, polo que se aproba a liquidación do orzamento do Consello Municipal de Deportes correspondente ao exercicio económico 2015. Terceiro punto de orden do día, posta en coñecemento do acordo da Xunta de Goberno Local do 17 de marzo de 2016 sobre a Xunta Local de Seguridade. Punto 4, posta en coñecemento do informe da Tesourería sobre o período medio de pago no correspondente ao mes de marzo de 2016, quedando en 24 días frente aos 24,68 do mes anterior. Posta en coñecemento do informe trimestral de Tesourería de facturas en tramitar do primeiro trimestre de 2016. Posta en coñecemento do informe de intervención sobre incumprimento do obxectivo de contabilidade orzamentaria, regra de gasto e límite de débeda. A seguinte parte, comenzamos ca parte resolutiva, en concreto, punto 7.1, informe anual da Comisión de Susestións e reclamacións correspondentes ao ano... Sí? Dígame, señor Vázquez. Sí, unha cuestión de orde. Simplemente queríamos que antes de comenzar na parte resolutiva que se nos informara como vai a ser o punto 9.3, comparecencia do Concelleiro con responsabilidade en área de xestión don José Araújo Fernández, a que logo estivemos mirando no regulamento do propio Concello, non aparece ninguna esta fórmula, non sabemos como se vai a xestionar. Vai se permitir preguntas, que tempo ten? Non, creo que chegado o momento lle explicarei, en este caso, no momento da comparecencia, lle explicarei longo e tendido o porqué e as cuestións existentes e a motivación para traelos ao día a petición do propio concelleiro, unha vez que hai un informe do secretario xeral do cual darei mantida conta de que o acordo plenario non era conforme á lei. Se aprobou por parte de vostedes un acordo plenario que non se adaptaba á lei. Por eso se decide, tratando de buscar, etcétera, cal era a mellor fórmula, posto que non está recollido nin no reglamento orgánico da cidade, nin no ROF nacional, evidentemente de maneira extendida, é o que é esa situación. Por lo tanto, despois dareille debida conta en como se desenvolverá ese punto, señor Vázquez Mato. Comenzamos, en este caso, para ler o ditamen, ten a palabra o señor secretario. Ten vostede a palabra.
Dictamen da Comisión de Suxestións e Reclamacións. Por la Presidencia dase conta do informe anual da Comisión Especial de Suxestións e Reclamacións. De conformidade co disposto no artigo 54 e seguintes do Regulamento Orgánico de Goberno e Organización do Pleno e a Comisión Especial de Suxestións e Reclamacións, a Comisión dase por enterada do informe elaborado polo negociado de participación cidadá correspondente ao ano 2015 e acorda darlle traslado ao Pleno do Concello segundo dispón o artigo 54.4 do Regulamento sinalado. Intervén en primeiro lugar a presidenta da Comisión para dar conta do informe dona Ana Fernández Morenza. Ten vostede a palabra. Bos días a todos e todas. A Comisión de Suxestións e Reclamacións do Concello de Ourense durante o ano 2015 recibiu un total de 8 queixas a través do Rexistro Xeral do Concello. Estas 8 queixas deron lugar a un total de 8 expedientes tramitados, continuándose ademais ca tramitación de 13 expedientes de anos anteriores nos que non estaban pechados. Por concellerías, a distribución é a seguinte. Dúas das solicitudes presentadas durante o ano 2015 considerou a propia Comisión que non eran da súa competencia. Un expediente do ano 2015 relativo á Policía Local que está todavía pendente de resolución. Dous foron os que se tramitaron na Concellería de Personal e Recursos Humanos, un deles iniciado a petición da propia Comisión e ambos pendentes de resolución. O Departamento de Bombeiros tramitou un expediente pendente de resolución. O expediente iniciado no ano 2015 e tramitado na Concellería de Infraestructuras foi contestado e dado por rematado. Na Concellería de Limpeza foron dous os iniciados en 2014. Ambos expedientes están pendientes do dictamen da Concellería. Un expediente tramitado na Concellería de Comercio tras informes emitidos por o técnico de Comercio e Asesoría Xurídica comunicados a interesada. Este expediente diuse por terminado. 10 foron os tramitados en urbanismo, 2 expedientes iniciados en 2015, un pendente de 2014 e 8 pendentes de exercicios anteriores. Destos expedientes están pendentes todos excepto 3. Na Concellería de Medio Ambiente, un expediente tramitado e actualmente rematado á vista do informe da asesoría jurídica notificado aos interesados. Con respecto ás reclamacións realizadas, non levamos no ano 2016 ningunha reclamación, non se presentou ningunha. A Comisión de Suxestións e Reclamacións deu trámite a todos os expedientes recibidos, facendo chegar aos interesados copia dos informes emitidos polos diferentes departamentos municipais. Moitísimas grazas. Ten agora un turno de intervención cada un dos grupos. Empezamos por o señor Vázquez Mato. Ten vostede un espazo máximo de 6 minutos. Aciñas. Grazas, señor alcalde. Bueno, antes non o dixen, bos días a todos, aos xornalistas e aos veciños que nos asisten vendo o pleno en directo ou en vídeo. Simplemente unha nota ao referido do que acaba de responder o alcalde, que non aparece no regulamento non quere decir, que non aparece no regulamento orgánico non quere decir que algo sexa ilegal. Así é que a vosa comparecencia tampouco aparece no regulamento orgánico, polo tanto non é ilegal. Pero bueno, no referido a este punto, queríamos comezar falando de que, bueno, como na parte anterior non podíamos facer ninguna reflexión, queríamos aproveitalo, facer unha pequena referencia ao decreto número 3005 sobre as áreas de goberno. Estamos perante a terceira reformulación de áreas por parte do equipo de goberno e agora no referido á contratación. A materia de contratación que ademais foi en repetidas veces e en repetidas ocasións cuestionada ou proceder polos grupos da oposición e non foi ata agora que se tomaron cartas no asunto. O que pasa é que casi foi... Señor Vázquez Mato, débese de ciñer vostede a cuestión ou asunto. Quero dicir, para dar unha rolda de prensa, vostede pode dar unha rolda de prensa en calqueira momento. Pero agora estamos nun asunto e debemos de tratar. Creo que é unha falta de respeto a todo o mundo que agora estemos debatindo outra cuestión que vostede ten todo o dereito a decilo mediante outros cauces, pero non neste momento que se está a debatir un aspecto tan importante como o informe da Comisión de Suxestións e Reclamacións. Por tanto, pídolle que se ciña a ese asunto. A contextualización dun argumentario a determina o grupo relator, non a determina o presidente do Pleno. Non é certo, Martiño. E mire, está manifestando o propio secretario xeral do Pleno, quero decir. Por tanto, non é unha parte política que lle di isto, é unha parte técnica. Vale, moitísimas grazas. En fin, ás veces vostede mesmo provoca a vehemencia que virá despois, pero bueno. Vale, falemos da Comisión de Suxestións e Reclamacións, algo que lle importa moito, importalle moito que non están cumplindo. Importalle moito que hai dúas resolucións plenarias que seguimos agardando pola súa convocatoria e non temos constancia de que ningún dos acordos fora sequera iniciado.
Voulle lembrar unha frase do meu compañeiro Miguel Doval neste pleno: é necesario reformar esta comisión xa que as reclamacións veciñais acumúlanse e quedan no esquecemento. Nós imos alo menos 2 veces por semana e temos reunións con infinitos veciños e preguntáronos por expedientes que se acumulan e nunca se les dá resposta. No pleno ordinario do 1 de abril, por 17 votos a favor dos grupos municipais de Democracia Ourensana, o Partido Socialista e Ourense Común, e os votos en contra só do voso partido, o Partido Popular, aprobouse unha moción pola cal se debería reactivar a maior brevidade o grupo de traballo para análise e modificación do Regulamento Orgánico de Goberno e organización do Pleno e Comisión Especial de Suxestións e Reclamacións. Seguimos agardando pola convocatoria. Nese mesmo pleno aprobouse unha moción presentada por Ourense en Común que neste caso só coa abstención de Democracia Ourensana pola que se acordaba: 1. Facer un chamamento aos distintos departamentos municipais para obter a colaboración e axilidade precisa nas resolucións pendentes desta comisión. 2. Imprimir as guías de actuación para a recollida, tramitación e seguimento das queixas e suxestións do Concello de Ourense para a súa distribución e coñecemento da cidadanía. 3. Colocar en todos os departamentos e oficinas do Concello buzóns de suxerencias e reclamacións, así como os impresos que corresponda para facilitar o trámite de queixa ou suxerencia de xeito inmediato. E 4. Confeccionar de xeito consensuado as normas precisas para a constitución da figura do valedor dos veciños. Seguimos sin ter constancia de que ningún destes acordos fora sequera implementado. Estános pedindo a oposición traballar en positivo, pero para traballar en positivo se require que haya un goberno dialogante, que respete e que sexa receptivo. E vostedes non o son. Grazas. Muchísimas grazas. Ten agora a palabra o señor Vázquez Barquero. Está vostede no seu turno. Ben, bos días a todos e a todas. Seré moi breve. En primeiro lugar, non entramos a cuestionar o contido do informe. Supoñemos que se fai, ou así entendemos que se fai, fruto o resultado dos expedientes tramitados na comisión e da resolución dos mesmos. O que sí é certo que nos compartimos o discurso do Ourense en Común. É un discurso que entendemos que é totalmente axeitado ao que está a acontecer na comisión de suxestións e de reclamacións. Nos entendemos que é unha comisión pouco operativa. Entendemos que os expedientes se atascan, coñecemos algún expediente que é kafkiano, como por exemplo aquel de que un particular coloca unhas pedras nun camiño público e durante ano e medio esas pedras non se poden retirar porque hai que seguir un procedimento administrativo. Bueno, nos pensamos que acontecería se calqueira atranca un camión na A52 e, polo tanto, non se pode circular por ela. Pois, evidentemente, chegaría a Garda Civil ou calquer instancia pública que actuaría e, evidentemente, liberaríase o tráfico. No caso da Comisión de Suxestións, vemos unha falta de operatividade alarmante, non? E isto que está a provocar? Pois está a provocar, como é lóxico, o desánimo dos propios cidadáns é que durante os últimos tempos pois non se presenten prácticamente ningunha reclamación, polo menos que chegue a comisión, non? Cando nos si sabemos por outros canles que hai reclamacións e que hai suxestións por parte dos veciños, non? Entón, eso parece contradictorio. Non é contradictorio. Os veciños son conscientes de que este procedimento non leva a ningún sitio. Polo tanto, nos o que plantexamos en concordancia co que fai Ourense en Común, inda que utilizando outro lenguaxe, evidentemente, o propio, é que se repense o funcionamento desta comisión e os canales de participación cidadán se dinamicen. Neste senso, nos entendemos que polo menos neste ámbito, é pertinente facer unha profunda reestruturación no Concello. Moitas gracias pola súa atención. Moitísimas grazas, señor Vázquez Barquero. Por Democracia Ourensana, señor Pérez Jacome, ten vostede xa palabra. Buenos días. Yo, siguiendo un poco con el hilo con el toque de atención que le pegó a Martiño, quiero decir que todo es tremendamente relativo, aunque puede efectivamente tener un aval técnico como es del secretario, porque todo está relacionado. A la hora de argumentar, todo está relacionado. Entonces tú puedes ir por una línea que al final la conclusión tiene que ver con lo que antes decías. Entonces es tremendamente discrepante el decir usted, oiga, ciñas al tema. Y le voy a poner un ejemplo, señor alcalde.
cuando nosotros en la campaña electoral fuimos a Santiago, pues usted no apareció y puso una excusa, una burda excusa. Cuando después fuimos a Telemiño, ahí sí apareció, pero no contestó las preguntas, dijo, non vou entrar nese tema, cuando le dije por qué discriminaba a Ourense. Cuando que hicimos un pleno de reprobación, usted no quiso hablar, y habló al final cuando ya no estábamos, cuando no podíamos hablar nosotros. Y el otro día, cuando se estaba riendo porque había hablado de los inmigrantes y empecé a llamarle sinvergüenza, pues usted cogió y me quitó la palabra. Entonces, oiga, creo que tiene usted una vara de medir muy a su favor. ¿Entiende? Eso no es así. Respecto a este tema de comisiones y sugerencias, pues tengo que decir que, efectivamente, Ourense en Común y el PSOE pueden decir que esto no funciona, que efectivamente hay quejas que primero se acumulan las quejas ciudadanas y esto no funciona y que a veces no se hacen ciertas actuaciones que hay que hacer, como si alguien atrae un camino y lo que sea, pero tengo que decir que esto es lo que lleva diciendo Democracia Ourensana del año 2011. Y del año 2011, cuando empezó esta comisión, creo que fue en el 2012, algo así, básicamente es siempre lo mismo. Y el motivo por el que es siempre lo mismo es porque aquí no se hace lo que hay que hacer. Y desde luego Ourense en Común, aunque se queja, no creo que esté dispuesta a hacerlo. Recordemos que cuando fue la moción del control horario, que nosotros dijimos que había que tener un control horario, Ourense en Común se opuso y dice, pues no, porque no se puede estar ahí controlando a la gente lo que hay que hacer es motivarlos. Vivimos en el mundo de happy flower, ¿no? Todos felices, nos agarramos de la mano y todos felices. Y a la gente hay que motivarla, y no se le puede hacer un control estricto de horario ahí como si fueran, bueno, en fin, lo que dijeran, ¿no? Y después dijeron, oiga, es que vamos al matadero a hablar con un empleado que nunca está. Entonces, ¿qué pasa aquí? Es la contradicción, ¿no? Entonces, efectivamente, hay un dicho inglés, que no es que tiene que ver, a lo mejor es parecido al español, no quiero decir que a veces hay que ser duros para conseguir cosas, ¿no? Y dice que si te ahorras la vara, pues que el niño se desperdicia. Es exagerado, es de la época, ¿no? Como aquí, la letra con sangre entra. Obviamente no quiero ir por ahí, no vamos por esa línea. Lo que sí quiero decir es que si tú vives en el mundo de happy flower, pues luego no puedes pretender ciertas historias. ¿Qué quiero decir con esto? Quiero decir que la gente se queja de cosas que ocurren en este concello. Entonces viene aquí al concello, para que se entienda cómo funciona el concello, y dicen, pues mira, que el vecino de abajo está con la discoteca a tope y no me deja dormir. Y hace una queja en el concello. O mire, que me han atrancado un camino, o mire, que me ha pasado esto, o mire, que hay una farola allí que no funciona. Entonces la gente del concello hace una queja. Bien, lo normal es que el concello te conteste, y el concello no contesta en el 99% de los casos. ¿Por qué no contesta? Porque la gente pasa de todo, porque no se le obliga ni se le acciona a los empleados. Entonces la gente no contesta. Entonces, ¿qué ocurre? La ley permite que en segunda instancia puedes hacer una segunda reclamación, que es cuando viene a comisión de sugerencias. Pero la gente no sabe que tiene esa opción. Pero es que ya no tendría que llegar a donde estamos nosotros, a la comisión de sugerencias, que es la segunda instancia. Ya tendría que ser operativa en la primera. ¿Por qué no es en la primera? Porque no hay nadie que tenga valor para coger y decir a los empleados, mire usted, a ver, jefe de servicio, al que no conteste aquí, suspensión de empleo y sueldo durante X tiempo. Y se ponen todos a trabajar como Dios manda. Eso no se hace. ¿Por qué? Porque nadie se quiere enemistar porque nadie se quiere enemistar con los empleados públicos, porque le tiene miedo, porque no es políticamente correcto, porque se van a llamar explotador, porque van a empezar a decir que explotamos a los trabajadores y bla, bla, bla. Es decir, aquí hay muchos empleados que no cumplen su labor, pasan de todo. Y los supervisores tampoco. Y los políticos, que son los que tienen que obligar a los supervisores a que hagan esa labor, tampoco lo hacen. Como dijo aquí Penín en aquella frase famosa, en una reunión que tuvimos, Penín del PSOE dijo, eu non estoy aquí para ganarme enemigos. Entonces, oiga, lo que en una empresa privada un trabajador no duraría una semana, en el concello puede durar 30 años. Es decir, aquí la gente hace un escrito diciendo, mira, me pasó esto, y el concello, en la mayoría de los casos, no contesta porque no le sale de los cojones. Y esto es lo que Democracia Ourensana, cuando gobierne, no va a tolerar. Mientras nosotros no hagamos a la gente hacer que trabaje, algunos trabajan y otros no, obviamente, y algunos trabajan pero no al completo, entonces claro, no se cumple su labor. Bien, mientras no hagamos que los trabajadores hacerlos cumplir su labor, todas estas comisiones de sugerencias y este desarrollo burocrático é unha atrapallada. Moitísimas grazas. Non hai turno de palabra agora. Algún de vostede quere tomar o segundo turno de palabra? Non? Señor Vázquez. Perfecto. Pasamos entonces ao punto 7.2, aprobación inicial da creación da Mesa Local de Voluntariado Social e o seu regulamento. O secretario ten a palabra para ler o ditame. Dictamen da Comisión de Pleno. De conformidade co informe xurídico de 23 de febreiro de 2016 e a proposta que contén, a Comisión de Pleno, por 5 votos a favor dos grupos municipais do Partido Popular, PSDG, PSOE e Ourense en Común e 2 abstencións do Grupo Municipal de Democracia Ourensana, adopta o seguinte acordo. Dictaminar favorablemente e levar ao Pleno a seguinte proposta. 1. Aprobar inicialmente a creación da Mesa Local do Voluntariado
como Consello Sectorial deste Concello e o proxecto para a aprobación das súas normas reguladoras, redactando un texto que recolla as modificaciones aquí aprobadas. Isto é, desestimar as seguintes emendas: a emenda de adición primeira, xa que a creación do plan de voluntariado excede das funciones da mesa, artigo 130 do ROF, xa que só ten funcións de informe; as emendas de sustitución primeira e quinta, en tanto en canto a determinación da orden de día das sesiones ordinarias é unha competencia natural dos presidentes dos diferentes órganos, artigo 82 do ROF; e a emenda de adición séptima, xa que vai en contra dos sistemas tradicionais de votación fixados pola legislación de régimen local, artigo 39 seguintes do ROF. Estimar o resto das emendas presentadas ao proxecto para a creación da Mesa Local do Voluntariado como Consello Sectorial deste Concello e o proxecto para a aprobación das súas normas reguladoras. 2. Ordenar a apertura dun trámite de información pública e audiencia aos interesados polo prazo mínimo de 30 días para a presentación de reclamacións e suxestións mediante a inserción dos anuncios correspondentes. Moitísimas grazas. Comenzamos o turno por Ourense en Común. Sí, señora Piñeiro, ten vostede a palabra. Gracias, moi bons días. É verdade que Ourense en Común é un grupo probablemente anómalo como grupo opositor, digamos. Facemos unha oposición anómala. Gústanos facer unha oposición constructiva, a crear, a participar, a aportar na medida das posibilidades. Iso non significa que non sexamos severas cando o temos que ser, e ademais vos fala probablemente a persoa máis severa deste grupo municipal. É dicir, cando tiven que levantar a voz tamén o fixen, e cando tiven que ser seria e contundente coa crítica tamén o son. Pero eso non significa que non nos guste construir e que non creamos que esa parte tamén da labor de oposición, construir, non exclusivamente destruir. Nos creemos que hai que construir, que se faga un concello e unha cidade mellor depende de todas, hai quen ten máis responsabilidade que outras nesta corporación, pero unha parte de responsabilidade, dende logo, é compartida. Sempre que se nos dé a opción a aportar, farémolo. Coas formas nas que se nos permita, ben con aportacións por escrito, como é neste caso, coas 14 enmendas que presentamos ao regulamento da Mesa de Voluntariado, ou ben coa participación en foros colectivos como os consellos municipais ou, por exemplo, como o encontro que tivemos no debate do plan da infancia, co encontro que tivemos con entidades que ali estivemos. Presentamos 14 enmendas, das que se desestiman 3. Estamos igualmente contentas co resultado, porque é o resultado dun proceso de creación colectiva, é o resultado dun debate que convocamos veciñal con entidades que traballan no eido do voluntariado. Estamos contentas igualmente co debate en sí e co resultado despois das modificacións do regulamento. Insisto en que estamos aquí para fiscalizar e controlar a xestión deste goberno e, dende o noso punto de vista, sempre o faremos con toda a contundencia que requiran os tempos e os marcos nos que falemos, pero tamén estamos para construir e para crear un concello mellor. Moitísimas grazas. Ten a palabra por o grupo de Partido Socialista, señor Vázquez Barquero, ten vostede a palabra. Bos días de novo. Nos imos a votar a favor deste regulamento, sin máis. Moitísimas grazas. Por Democracia Ourensana, sí. O portador, señor Pérez Jácome, ten vostede a palabra. Sí, nosotros igual que Barquero. Moitísimas. Un segundo turno, si quere a concelleira para agradecer ou para dar explicacións con respecto. Sí, ten vostede un espazo de 3 minutos. Vale, por favor. Ben, moitas grazas a todos e a todas, especialmente a Ourense en Común, neste momento por todas as aportacións que fixo na posta en marcha desta mesa, que ten o fin, como din ben, de construir e de unir vontades e unir esforzos entre todos os que estamos aquí e con todos os que non están aquí, pero deben estar sempre tomando pulso do que pasa aquí, do que pasa na cidade.
A finalidade de crear, por así decirlo, un mundo mellor está nas manos de todos e, dende logo, pensamos que este é un bom momento para empezar a camiñar da man. Temos aquí un programa de voluntariado municipal que foi a primeira vez que se creou e que foi un pouco orixen a imos facer algo máis para que isto non sexa algo estático, sino que este movéndose, porque pensamos que o voluntariado é eso, algo que debe estar en movimento e coa participación de todos. Tras aprobarse o borrador na Xunta de Goberno Local, o 27 de novembro, deuse, por tanto, traslado aos grupos municipais para que puderan facer as aportacións, e a verdad que foron moitas, de verdad, ben feitas, en xeral, salvo que teñen que ver coa parte, digamos, de legislativa, pois todas foron aceptadas e ben recibidas. Ese queremos que sexa o camiño e por eso traemos este pleno a aprobación inicial da creación desta mesa. E oxalá sea este o principio, pois, de moitas accións futuras que supoñan construir. Gracias. Moitas grazas. Perfecto. Pasamos entonces a votación deste punto. ¿Votos a favor? Entendo que hai unanimidade. Votos en contra, abstencións, 27 votos entonces a favor. Pasamos ao punto 7.3, resolución do expediente de honra a favor de don Estanislao Reverter Sequeiros. Ten a palabra en primeiro lugar o señor secretario para ler o ditame. Ten vostede a palabra. Dictamen da Comisión de Pleno. De conformidade coa proposta do xuíz instructor do expediente de honra a favor de don Estanislao Reverter Sequeiros de 12 de abril de 2016, a Comisión de Pleno, por 5 votos a favor dos grupos municipais do Partido Popular, PSDG, PSOE e Ourense en Común e 2 abstencións do Grupo Municipal de Democracia Ourensana, adopta o seguinte acordo. Dictaminar favorablemente e levar ao Pleno a seguinte proposta. Primeiro, que como homenaxe da cidade de Ourense a destacada personalidade de don Estanislao Reverter Sequeiros, de conformidade cos artigos 1, 3, 19, 21, 22 e 24 do Regulamento de Honores e Distincións do Concello de Ourense, nomealo fillo predilecto da cidade de Ourense a título póstumo. Segundo, acto conmemorativo coa presenza da excelentísima Corporación Municipal no Salón de Plenos do Concello de Ourense coa familia do homenaxeado para a entrega do título de fillo predilecto a título póstumo. Terceiro, colocar unha placa nos xardíns anexos ao edificio da Subdelegación do Goberno de Ourense, preto da escultura dedicada a Estanislao Reverter Sequeiros, e dar o nome dos mencionados xardíns á figura de tan ilustre ourensáns, artigo 18 do Regulamento de Honores e Distincións do Concello de Ourense, coa inscripción Xardíns Estanislao Reverter e datas de nacemento e pasamento nun acto público coa presenza da excelentísima Corporación Municipal de acordo ao protocolo regulamentario previsto para estes casos. 4. Elevar a presente proposta a excelentísima Corporación Municipal plenaria para a súa aprobación si procede. Ponse en coñecemento da Corporación que o Regulamento de Honores e Distincións deste Concello dispón que tanto o acordo de incoación do expediente, como é el presente caso de súa resolución, deberá aprobarse coa maioría de 2 tercios, de acordo cos artigos 21 a 24 do citado regulamento. Os acordos antes sinalados realizaránse en votación secreta e con papeletas que só consignen a palabra sí ou non. Será necesario, polo menos, o voto favorable de 2 tercios dos membros da corporación, iso é 18 votos favorables. Moitísimas grazas. Ten a palabra agora o señor instructor do expediente, o señor Mario Guede. Ten vostede a palabra. Gracias, señor alcalde. Bos días a todas e todos. O Concello de Ourense vive hoxe un día especial no que temos a honra de recoñecer a trayectoria dun dos nosos veciños máis ilustres. Con el facemos un acto de xusticia a un home que deixou pegada na nosa cidade. Se a nosa cidade Ourense existe é porque 107.000 veciños conviven en ela e achegan o seu grau de area para que sexa unha cidade cálida, humana, acolladora que é. Mais Ourense existe e faise grande tamén gracias a persoas que co seu talento, esforzo e bo facer consiguen que a nosa cidade e provincia viaxen con eles por o mundo e sexan coñecidas e recoñecidas máis aló do noso territorio. Estanislao Reverter foi, sin dúbida, un dos grandes deportistas que deu Galicia durante o século XX. Hoxe recoñecemos un home polifacético, deportista, federativo, político, que traballou ao reo para que Ourense fose recoñecida e se prestixiase. Un home que non había proba que o amedrentase e que abriu o camiño ás xeracións posteriores.
Un home que fixo Ourense máis grande, fixo ao longo de súa extensa e meritoria trayectoria competitiva, como piloto, obtendo nada menos que 54 victorias absolutas, ocupando cargos relevantes nas federacións de automobilismo. Como precursor e creador da Escudería Ourense e do Rally de Ourense que arrinca este ano pola 49 edición e celebrará o vindeiro ano as súas bodas de ouro. Como promotor de novos talentos e deputado na época na que se adaptaron a Constitución Española e o Estatuto de Autonomía de Galicia. Un home que ali, a donde ia, deixaba presenta e pegada da nosa cidade, que cando competía decoraba o seu vehículo cos cores da bandeira de Galicia para que os espectadores da proba souberan que o que gañaba era un galego de Ourense. Señorosidade, coñecementos, experiencia e talento que puso ao servicio da cidade. Hoxe, Ourense falle xustiza. O destino quiso dalle a este goberno municipal, a este humilde concelleiro en particular, a ocasión de propoñer a apertura deste expediente. Aprobámolo inicialmente no pleno do día 6 de novembro, realizamos a exposición pública e nada menos que 1.132 veciños e veciñas, institucións, entidades, empresas, asociacións e colectivos nos din que é xusto. Non só o din, sino que ademais se tomaron o esforzo de asinar escritos de adhesión para deixar constancia da súa conformidade e apoio a este expediente. Hoxe témolos que escoitar, debemos decir sí e dar as gracias a un veciño ilustre ao que debemos un solemne agradecimento, porque así seguiremos facendo de Ourense unha cidade mellor, como fixo ao longo da súa vida Estanislao Reverter. Moitas gracias. Moitísimas grazas. Ten agora un turno de palabras. Señor Doval. Perfecto, señor Doval Garza, ten vostede a palabra. Bos días a todos e todos. Reafirmamos o dito no seu día, danos admiración por o señor Reverter, se trasladamos a mente aos anos no que el corría, pois sería complicado facer o que el facía nos rallies de Monte Carlo e outros similares. Por eso, simplemente, reafirmamos o noso apoio a esta homenaxe e felicitamos a familia por a cantidade inxente de apoios e adhesións que recibiu para esta homenaxe. Nada máis. Moitísimas grazas, señor Doval. Polo Partido Socialista, sí, o portavoz, señor Vázquez do Arquero, ten vostede a palabra. Nos reafirmámonos no dito no seu día, entendemos que esta é unha figura que axudou, contribuiu significativamente a facer cidade e, polo tanto, ten méritos máis que abundantes para ser recoñecido con estes honores. Moitísimas grazas. Pérez Jácome, ten vostede a palabra. Sí, nosotros creemos que hay que quitarse el sombrero ante ciertos orensanos que efectivamente hacen labores que producen mejoras en los ciudadanos. En este caso, sin embargo, nosotros creemos que hacer una política activa a favor, pues nosotros ahí tenemos nuestras reticencias porque creemos que hay personas en el anonimato, como hemos dicho, en aquel día pusimos el ejemplo de lo que es Pilar de la Plaza, la panadera que está allí 16, 17 horas al día, muchísima gente que está en el anonimato y que realmente hace una labor que no se ve y que realmente son los que hacen ciudad. En este sentido creemos también que los iconos que manejamos, los ejemplos que manejamos y los paradigmas que manejamos en la sociedad, muchas veces creemos que el paradigma a lo mejor de un deportista no es el paradigma que se le debe dar a los jóvenes. Y luego está el tema de la polémica que puede ser el culto a la velocidad o no. En este sentido también creemos que hay que alabar por otra parte la labor de ourensanía y de orgullo que lucía el señor Reverter y por ese motivo no vamos a votar en contra, pero tampoco vamos a llevar la política activa de votar a favor. En este sentido, Democracia Sana se va a abstener por ese motivo. Moitísimas grazas. Procedemos entonces a votación en urna. Colocarase a urna e irase chamando a cada un dos concelleiros para o seu voto, que entendo pode ser sí ou non si diso, pero evidentemente tamén marcan a abstención. Perdón. Sí. María Sofía Godoy Gómez Franqueira. Ana María Fernández Morenza.
José Araujo Fernández. Isabel María Castelo Villanueva. Jorge Pumar Tesouro. José Mario Guede Fernández. María Belén Iglesias Cortés. José Jesús Cudeiro Mazaira. Flora Moure Iglesias. José Ángel Vázquez Barquero. María del Carmen Rodríguez da Costa. José María García Tejerina. Juana María Geitos Gude. Javier Rey Rey. Custodia Concepción García Lozano. Miguel Doval Garza. Ledicia Piñeiro Prada. Martiño José Vázquez Mato. Gonzalo Pérez Jácome. Armando Ojea Bouzo. Ana Isabel Rebanales Rodríguez. María Teresa Rodríguez Garrido. Domingo Castro Sotelo. Manuel Álvarez Fernández. Pablo Prol Sobrado. Laura Novoa García. Y Jesús Vázquez Abad. Procedemos entón á lectura. Sí. Blanco. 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 Sí. Abstención. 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 Sí. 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 Abstención. Blanco. Abstención. Sí. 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 Sí.
Sí. Sí. Sí. Sí. Sí. Poden retirar a urna, se fan a favor, mentras procedemos ao reconto. En blanco ou abstención son 8 abstencións e o resto son 6, co cual entendo que serán 19 exactamente. E 19, efectivamente. 19 6, 8 abstencións que se entregan ao secretario xunto cos sobres. Polo tanto, necesitábase un mínimo de 18 votos a favor para poder levar adiante. Queda aprobada por 19 votos a favor. Moción do Grupo Municipal de Ourense en Común para que o Concello de Ourense declare a súa oposición aos tratados de libre comercio. Ten a palabra o señor Vázquez Mato. Señor Vázquez Mato, está vostede na súa palabra. Grazas, alcalde. Esta moción foi registrada a petición da Plataforma Cidadá Ourensá non ao TIP, que leva facendo un fantástico traballo nos últimos 2 meses, tentando achegar esta realidade ás veciñas e os veciños de Ourense, tanto o Concello como a provincia. Neste tempo, teñen realizado, entre outras actividades, varias conferencias, achegouse a eurodeputada Marina Albiol ao Liceo de Ourense, o politólogo Carlos Taibo, que é profesor da Universidade Autónoma, presentou unha conferencia tamén no Centro Cultural Marcos Valcárcel. Estes eventos, ambos os dous, reuniron a centos de veciñas inquietas polas consecuencias que a aprobación destes tratados poden ter na nosa realidade máis inmediata. Pero que son en realidade os tratados de libre comercio? Insisto que esta moción foi registrada o 8 de abril, polo que se cadra chega un pouco tarde, e xa todos sabemos o que supoñen estes tratados de libre comercio gracias ás filtracións de Greenpeace, no que se evidencian os riscos para a saúde pública e o medio ambiente. Con todo, algunhas ideas forza intentando baixar estes tratados e o que suporían o ámbito local. Que hai de malo en que existan estes tratados? Bueno, en principio, parecería que non, os mercados non é algo negativo e parecería positivo. Ben, en primeiro lugar, estes tratados están sendo aprobados, están sendo negociados dunha forma totalmente opaca. A eurodiputada Marina Albiol explicábanos como para ter acceso á información ten que acceder a unha cámara, deixando fora calquer tipo de instrumental perigoso como pode ser un boli, un lápiz ou cousas que podan reproducir o ali consultado, teñen que firmar unha cláusula de confidencialidade, polo tanto, xa tan positivo non parece, non? Se fora tan positivo non habería ese nivel de opacidade. E ese nivel de opacidade, falase de que porque é un acordo comercial e hai intereses comerciais polo medio. Pero en realidade, o que os documentos de Greenpeace e esas filtracións de Greenpeace sacaron á luz é que en realidade non é un simple acordo comercial. O que se pretende é armonizar leis e normativas para que non existan barreiras precisamente a eses intereses comerciais. Exemplos, en Estados Unidos e Europa hai diferentes normativas no referido a protección dos consumidores. Aquí impera o principio de precaución, é dicir, ningún produto poderá sair ao mercado se non ten todas as garantías necesarias, e en Estados Unidos impera o denominado basado no risco, que ese produto primeiro sae e se hai que retiralo, retírase a posteriori, pero as súas consecuencias xa se materializaron. Polo tanto, preténdese impoñer a xestión basada no risco e non o principio de precaución. Ou a libre competencia entre empresas. Claro, algo que parecería, moi positivo, pero algo que suporía, por exemplo, que as granxas americanas, con producións de hectáreas, competiran directamente, cos pequenos produtores agropecuarios da nosa provincia. Polo tanto, adeus a esa loita polo comercio local e
por eses produtos de calidade, quilómetro cero, etc. Propónse crear un Consello de Cooperación Regulatoria, que isto en realidade o que é que inclúense a participación de compañías privadas que decidirán que leis e que iniciativas poden ser debatidas, é dicir, é un intrusismo total e absoluto dos mercados na democracia, nas institucións elexidas de forma democrática pola cidadanía. Acordos como o TISA proíbe expresamente a xestión pública ou o cambio de regulación de servizos que foran algunha vez xestionados de maneira privada. Que quere decir isto? Pois que a moción aprobada por 17 votos a favor dos grupos municipais de Democracia Ourensana, Partido Socialista e Ourense en Común, só cos votos en contra do Partido Popular, para explorar que posibilidades, ameazas existen para a xestión municipal de servicios públicos hoxe externalizados como agora e o guindastre, sería imposible con este acordo aprobado. Ou outros servizos todavía se cadra máis importantes, como pode ser a xestión da auga, que a día de hoxe hai unha corrente de recuperación dende o punto de vista da xestión pública, non só no noso país, en Galicia, sino que tamén a nivel internacional. Isto sería imposible se estes acordos van cara adiante. Este tratado asínase con países que non cumpren convenios da Organización Internacional do Traballo, polo tanto, vaise xerar unha competencia desleal coas pequenas e medianas empresas locais. Por qué? Porque van a presentar produtos a un prezo máis baixo, precisamente porque explotan aos seus traballadores. En suma, estes acordos poden parecer que é unha problemática que está bastante afastada, que deberíase debatir no Parlamento Europeo e non aquí, pero as súas consecuencias poden ser tráxicas para as veciñas e os veciños de Ourense. Por eso entendemos moi a caída a proposta da Plataforma Ourensana OTIP para traela a este Concello. Temos dereito a ser informadas e a consultadas e a analizar se hai calquera atisbo de intromisión na soberanía popular. Insistimos, non é negativo o comercio, pero este debe contribuir ao ben común, á xustiza social, económica e ecolóxica. Criterios que, obviamente, despois do que acabo de comentar, non están presentes nestes tratados. É por todo isto que, dende Ourense en Común, solicitamos que o Concello de Ourense se declare contrario a estes tratados, como outros concellos da nosa provincia que xa o fixeron, como Barbadás, Allariz, Entrimo, Manzaneda e outros, como concellos tan importantes do noso país como Lugo ou Coruña, do Estado como Madrid ou Barcelona, e como máis de 1.300 municipios europeos. Nada máis na miña primeira intervención. Grazas. Moitas grazas. Ten a palabra, señor Vázquez Barquero. Ten vostede a palabra. Bos días a todos e a todas. De novo. Ben, a posición do noso partido sobre esta cuestión, amoxada xa no Congreso dos Diputados, é a seguinte: que o Goberno de España defenda ante as institucións europeas que ningún acordo de libre comercio con terceiros países supoña unha rebaixa dos estándares da normativa comunitaria ou dos países membros en materia laboral, social ou medioambiental, así como na protección dos datos persoais ou na seguridade dos consumidores. En concreto, a Asociación Transatlántica para o Comercio e Inversión, que actualmente se encontra en negociación entre a Unión Europea e os Estados Unidos de América, debe servir para xerar crecemento duradeiro, xusto e sustentable e crear emprego de calidade en Europa, sin que poidan debilitarse as normas europeas e nacionais relativas a dereitos individuais, sociais e laborais, nin transixirse en relación coa legislación medioambiental, sanitaria, de protección ao consumidor e seguridade alimentaria, manténdose o principio de precaución, así como para incluir disposicións que eviten o dumping social mediante o reforzo dos dereitos dos traballadores de acordo coa Organización Internacional do Traballo. Así mesmo, a Asociación Transatlántica para o Comercio e a Inversión debe asegurar o mantemento da influencia global da Unión Europea á hora de definir regulacións e normas internacionais, garantir a protección da diversidade cultural e a pluralidade dos servicios audiovisuais da Unión Europea, incluir a regulación dos servicios financeiros, asegurar que todas as disposicións sexan plenamente compatibles coas actuais competencias legislativas do Parlamento Europeo e dos Estados membros, non conter a implantación de mecanismos resolutorios de controversias entre inversores e a Unión Europea ou seus Estados membros ou calquer outra disposición que poda comprometer servicios públicos como a sanidade ou a educación
ou ser utilizada para impugnar, cuestionar ou comprometer a legislación que poidan promulgar os Estados membros sobre estas materias, sobre o medio ambiente ou sobre a protección dos consumidores. Ademais, instamos o Goberno do Estado a defender a máxima transparencia nas negociacións do acordo en orden a garantir o debate informado, o respecto no Parlamento Europeo e nos parlamentos dos Estados membros, así como na sociedade civil. Por todo lo anteriormente dito, e tendo en conta que a Asociación Transatlántica todavía está en fase de negociación, ímonos a abster en esta moción. Moitísimas grazas por... Sí, señor Ojea. Denlle a voz a señor Ojea Bouzo, por favor. Ten vostede a palabra. Gracias, bons días a todos. Bueno, nós compartimos en esencia o discurso de Ourense en Común. Sabemos que este é un problema a tratar en foros internacionales. Tamén compartimos o espírito do que fai o Partido Socialista, o discurso que nos acaba de dar Barquero. É un tema complexo, tamén coincidimos no asunto este do, en vez de arriesgar, ser cautos, por eso tamén apoiaremos o tema do glifosato que se tratará máis adiante. O que sí, imaginen vostedes que a proposta de Ourense en Común houbera sido que o pleno do Concello de Ourense declarase o Concello de París contra os tratados de libre comercio. Se hubiéramos traído esa moción aquí, pois o máis segura que se riran de nós, non? Porque non temos competencias para declarar o Concello de París contra os tratados de libre comercio. O curioso é que o Pleno de Ourense tampouco ten competencias para declarar o Concello de Ourense contra os tratados de comercio, porque xa sabemos que estas decisións do Pleno non son vinculantes. Entón, é o exemplo que poño xustificando a nosa abstención no tema, non? Tal e como temos dito máis ocasións, o Pleno non ten competencias para decidir sobre isto, porque as mocións non son vinculantes. Xa sei que o que se decide neses foros internacionales ten influencia. Xa sabemos que unha mariposa que voe sobre Pequín pode provocar un tornado en Cartelle, eso xa sabemos que todo influye en todo, como decía o señor Hegel fai uns cuantos anos. Pero tamén coñecemos as nosas limitacións. Sabemos que non temos competencias neste pleno para levar a cabo eso. Esperamos no futuro que Democracia Ourensana acade representación na Xunta e ao mellor soñando un pouco tamén no Parlamento Español seguindo a soñar ao mellor Democracia Ourensana ou algún, ainda que cambie de nome, algún partido nacido do seu xérmolo ao mellor alcance o Parlamento Europeo. Entón aí sí que ao mellor poderíamos ter unha influencia ahora de esto. O que sí, animo a todos a seguir analizando este problema, a participar nos moitos foros nos que sí pode haber certa influencia. Sencillamente sensibilizar tamén a población con este problema, pero no caso concreto de aquí do Pleno do Concello de Ourense, como decía antes, ímonos esteñar. Moitas gracias. Moitísimas grazas. Ten agora a palabra a señora Castelo. No. Denlle voz a señora Castelo, por favor. No. Ahora. Ahora está. Gracias, alcalde. Alcalde, concejales, nosotros vamos a votar no a esta moción. Ninguno de los aquí presentes ni somos miembros de ninguna institución europea, ni del Consejo, ni de la Comisión, ni del Parlamento, responsables de las negociaciones. Y nuestro grupo considera que no debemos utilizar el Concello de Ourense ni como parapeto político de nadie, ni para justificarse, ni justificar la posición política de ningún partido político mantenida en otras instituciones, incluido la del Partido Popular. Pero aún así, y dado que algunos señalan, aunque sea traído con pinzas, que estos tratados pudieran afectar a los intereses o autonomía de las entidades locales, y teniendo en cuenta además que sí afectarán a los ciudadanos de la Unión Europea, en la que se incluyen los ourensanos, y porque nosotros, al igual que el resto de esta corporación, somos defensores acérrimos de los intereses de nuestros vecinos, les voy a expresar
por qué sí el Partido Popular está a favor de un acuerdo transatlántico sobre comercio e inversión. Y la razón no es otra, porque este acuerdo entre estas grandes potencias lo que va a deparar son mayores posibilidades de aumento del bienestar de los ciudadanos, fundamentalmente a través de la creación de empleo. Miren, señores de Ourense en Común, a mí no me sorprende el creciente ruido mediático que frente a este tipo de acuerdos o tratados internacionales fomentan determinadas posiciones políticas. Miren, nuestro país ya forma parte de muchos tratados y acuerdos internacionales. La OIT, la ONU, la OCDE, la OTAN, la propia entrada en el mercado común, hoy Unión Europea, en su momento generó una prolija literatura en contra, con predicciones de ruina para el país. Hoy cualquier persona sensata reconoce que ha sido clave para el desarrollo y modernización de nosotros. Recordemos también las negociaciones de la GATT, donde se vaticinaba la muerte de la agricultura y la ganadería. Ustedes eran muy jóvenes, pero yo lo viví de cerca. En el año 94, repasen ustedes las revistas de los sindicatos labregos y todos aquellos. Pero miren, en todos los casos, si hubiéramos hecho caso en aquel momento de los agoreros, profetas de la catástrofe económica, oponiéndose siempre a la negociación, ¿dónde estaríamos? Quizás con Maduro y Fidel, pidiendo asesoramiento a ese centro o fundación de estudios políticos y sociales de los de Podemos. Pero es que además, no me sorprende, en este caso concreto de este tratado, la coincidencia de partidos como En Marea, En Común, En Podemos, En Los Verdes, bueno, yo los confundo todos, pero en todo caso, no me sorprende la coincidencia en la postura frente a este tratado con organizaciones del otro lado del Atlántico radicalmente opuestas a su partido, como las del señor Donald Trump. Yo eso no me sorprende. ¿Y por qué no me sorprende? Porque estas posiciones extremistas están llenas de eslóganes, de errores, de medias verdades, directamente falacias, lugares comunes de posiciones extremistas. Y, por supuesto, los datos y la realidad brillan por su ausencia. Hemos oído al señor Pablo Iglesias diciendo que este tratado va a vender la soberanía y regalar los derechos sociales de los ciudadanos a las multinacionales. Ahora ustedes cogen sus mismas palabras y las plasman en esa moción. El tratado supone sumisión de derechos y libertades fundamentales a los intereses particulares de las grandes empresas. Mire, no sorprende esta coincidencia, porque este tipo de líderes políticos son los reyes de la retórica y la demagogia. Coinciden en aprovecharse de prejuicios sociales, basados en la emoción más que en la razón. Siempre se apoyan en datos incompletos. Miren, la negociación no está cerrada. Es prematuro sacar conclusiones. Quedan muchos e importantes temas por dilucidar. Señores de Ourense en Común, con esta moción yo les presupongo su buena fe, pero desde luego contribuyen al confusionismo sembrado por aquellos personajes que les he dicho con un batiburrillo de prejuicios ideológicos, afanes proteccionistas, visiones parciales. Miren ustedes, la idea de liberar el comercio internacional, de armonizar leyes, no es nueva y hasta ahora ha resultado buena. Nosotros no somos adivinos, no sabemos si se va a llegar a un acuerdo, si el Parlamento Europeo lo va a ratificar, pero lo que sí tenemos claro es que no vamos a contribuir a entorpecer la negociación del tratado. Por eso nos oponemos a esta moción que crea un clima de rechazo al mismo. Nosotros siempre hemos confiado y confiamos en las instituciones elegidas democráticamente y en sus miembros que son representantes de los ciudadanos. Y es lo que se conoce como democracia representativa, en la que nosotros creemos aquí y en otras instituciones frente a ese asamblearismo que tanto les recuerdo a ustedes. Hablan de opacidad. Miren, ustedes han encontrado en la opacidad de las negociaciones, que efectivamente ha sido una política de comunicación bastante deficiente, han encontrado un caldo de cultivo excelente, perfecto, para la demagogia, en ese sentido. Principio de la precaución. Si lleváramos el principio de la precaución a cualquier tiempo y lugar, hoy ni siquiera la revolución industrial se hubiera llevado a cabo. Señores de Ourense en Común, yo prefiero apelar a la responsabilidad de nuestros representantes en las instituciones europeas a la hora de tomar las decisiones. Apelo al principio de corresponsabilidad social de las empresas.
apelo a la libertad de los individuos frente al proteccionismo de las izquierdas y derechas más radicales. Moitísimas grazas, señora Castelo. Ten por espazo de 3 minutos o señor Vázquez Mato. Bueno, algunhas puntualizacións. O Tratado Transatlántico non é un. Para empezar. A mí interesaríame primeiro que se leran as enmendas, as mocións. O Tratado Transatlántico é o que se está negociando con Estados Unidos, pero existen outros. O Acordo Económico e Comercio Global ou CETA negociado con Canadá. Os acordos da Asociación Económica UEFA negociados cos países africanos. O acordo sobre o comercio dos servizos ou TISA que implica a Unión Europea, Estados Unidos e outros 22 países. Un poquito de rigor. Para empezar, un poquito de rigor. Segundo, fala de política de comunicación. É que non existe. Non había política de comunicación. Terceiro, vostedes traen unha moción a este pleno que chamase Galega 100%. E vostedes falan de que isto non vai a ter ningún tipo de implicacións para o noso sector, para as nosas veciñas, para as nosas empresas. Vostedes falan de que non somos moi novos. Seremos moi novos, pero temos memoria. E algúns traballamos na historia. Eu recórdolle, en 1991, o sector leiteiro saiu á rúa queixándose polo baixo precio do leite. No ano 2013 saiu á rúa polo baixo precio do leite. No ano 2016 tractores pechaban a muralla de Lugo dando voltas queixándose polo baixo precio do leite. Este tipo de acordo o que vai permitir é o que xa é unha práctica habitual, que o litro do leite véndase a 0,24, porque ese litro de leite non vende aquí, ese litro de leite ven de Francia e se vende en grandes superficies. Eso é o que son este tipo de acordos. Non nos veñan con contos. E é normal que o Partido Popular apoie. É completamente normal. É completamente normal. A mí non me sorprende nada. Só temos que consultar as descendencias ou os apelidos de algúns dos concelleiros aquí presentes e veremos a quen representan. Non representan aos artesáns, nin aos pequenos comerciantes, non presentan a eses. Entón, hai dúas posibilidades nesta moción. Apoiar ou absterse. Apoia quen ten intereses, o Partido Popular. Abstense quen, unha de dúas, ou ignora a realidade ou amosa indiferencia. No referido a democracia ourensana, non sei que fai, porque en realidade o punto 9 do seu programa queda anulado se se aproba o TISA. Entón, non sei se é indiferencia ou ignorancia, pero eu entendo que estades traicionando o compromiso dos vosos 15.000 votantes, porque directamente estades cedendo a xente que non está aquí a posibilidade de implementar o voso programa. Por lo tanto, non o entendo. Eu entendo que a ignorancia ten solución e a ignorancia curase lendo. A indiferencia é máis complicada e a indiferencia require empatía, require ter unha serie de valores que, obviamente, non están aquí presentes. E sorpréndeme a posición do Partido Socialista porque ningún socialista que se precie apoiaría este tratado. Entre outras cousas, porque ataca directamente os dereitos laborais das persoas máis desfavorecidas. Por lo tanto, unha nova mostra da súa indefinición ideolóxica. Nada máis. Moitas grazas. Señor Vázquez Barquero, ten a palabra. Sí, en primeiro lugar, felicitar a concelleira e voceira do Partido Popular por parte do seu discurso, non por todo, cando di que non quere que este pleno sexa parapeto de ninguén, nin xustificar, nin un ámbito no que se xustifiquen as posicións de ningún partido. Co seu alcalde tome nota. Señor Martiño, nós non estamos en contra dos tratados internacionais. De feito, dende fai máis de 100 anos participamos na Internacional Socialista. De feito, nós sempre traballamos para incorporar España á antigua Comunidade Europea á actual Unión Europea, que é moito máis que un área de libre comercio suxeita a un tratado equivalente aos que se están plantexando neste momento. Por lo tanto, o noso internacionalismo está moito máis que acreditado. E penso que vostedes, os que veñen da esquerda máis purista, sempre falaron a favor dese internacionalismo. Por lo tanto, a veces non entendo moito os seus cambios de posición. Nuns temas sí, noutros temas non, dependendo un pouco dos albures, non? Pero o que é máis importante e o que penso eu que xustifica plenamente a nosa abstención. Señor Vázquez Mato, nós temos ademais a intención de formar goberno en España despois do 26 de xuño.
E, polo tanto, nós temos a intención de incluir todas as cautelas que plantexei antes nese tratado que se está a negociar neste momento. E como nós temos esa intención, o que non vamos a caer en a contradición ou no error de votar hoxe que non o tratado e despois, cando estemos nos gobernando e chegue o tratado como ten que chegar, votemos a favor. Para evitar esa contradición a futuro, o que facemos hoxe é absternos. E cando gobernemos, e esperamos gobernar, e confiamos absolutamente en que imos a gobernar, cando gobernemos xa utilizaremos os mecanismos parlamentarios para que este tratado de asinarse defenda os intereses dos máis débiles, que son precisamente os traballadores e os cidadáns do común. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Ojea. Ten vostede o seu tempo. Hola de novo. Bueno, tal e como xa dixen na primeira inversión, na primeira intervención, entendemos que o Pleno non ten capacidade de decisión nos términos en que plantexa Ourense en Común a súa moción. O propio Concello tampouco tería competencias á hora de negociar estes tratados. O que decía a señora Castelo, cada institución ten as competencias que ten. Isto debe tratarse noutros ámbitos. Compartimos, volvo a dicir, bastante máis o discurso de Ourense en Común que o do Partido Popular neste tema concreto, pero tamén, como dicía antes, coñecemos as limitacións que temos. Agora, aquí deberíamos estar falando de outros problemas nos que tuveramos influencia e competencia directa. Tampouco nos sirve esa falacia común, a chamada ad populum, de que non, aquí xo firmaron en tal concello, tal outro. Mire, como se todos os concellos de España firmasen en contra deses tratados, se todos os concellos de España se opuxesen, non valdría para nada, porque todo eso non fai a forza que fai o propio Parlamento español, por exemplo. Quer dizer que os concellos individualmente son amebas, son células soltas, e o que hai que formar é un organismo único, non? Neste caso, pois, non importa que o Concello de Barbadás, o Concello de Medina del Campo, aparte que non é argumento de ningún, que os outros o fagan, para nós non significa nada. Volvo a repetir, compartimos o espírito da moción, compartimos moitas das cousas. Decía a señora Castelo que se fósemos cautos, pois o mellor non tuvera tido lugar a Revolución Industrial. Sí, claro que sí, pero o mellor a Revolución Industrial ao mellor está demasiado mitificada tamén, non? Quer dizer que ao mellor tampouco ese mito do progreso, ese mito do progreso que se nos vendeu durante séculos, mesmo séculos, pois ao mellor ten que empezar tamén a caerse, non? O que dice o señor Barquero do internacionalismo, efectivamente, o futuro vai polo internacionalismo. Eu estou seguro de que dentro, pois non sei, non vou facer pronósticos, pero mellor dentro de 100 anos non existen os países, non? Alguén tan intelixente como Einstein dicía que no futuro pois o que habría sería un único país que se chamaría o planeta Terra e unha única policía que sería a Policía Internacional e fuera. Entonces, bueno, eso acadarase pouco a pouco en base a tratados internacionales, pero claro, eses tratados internacionales tampouco poden ser abusivos, tampouco poden ser opacos, tampouco poden ser diseñados en base aos intereses dunhos poucos, non? Nada, todo este tema é un tema moi interesantísimo do que se podría falar, pero claro, non é este o lugar, nin é este o momento para isto, por eso... Moitísimas grazas. Ten agora un segundiño, o turno de palabra, señora Castelo. Aí está. Ten vostede a palabra. Gracias, alcalde. Señor don Martín, se lo he dicho antes, el objeto de la negociación no es sencillo, afecta a aranceles, armonización de normas, afecta a la creación de instrumentos ágiles de solución de conflictos. Pero miren, para ustedes, los críticos del tratado, de estos tratados, los acuerdos traerán ruina, destrucción y solo pretenden salvaguardar intereses de las nacionales. No voy a relatar la cantidad de mitos que ustedes exponen aquí en su moción, pero miren, frente a cada uno de estos mitos que ustedes proclaman contra el Tratado de Libertad de Comercio y de Inversión,
existe una realidad muy distinta. A título de ejemplo, señalan como mito que el tratado obligará al Gobierno de la Unión a privatizar los servicios públicos de los que todos dependemos. Y no, la realidad es que todos los acuerdos comerciales con la Unión Europea han dejado libertad para que los gobiernos gestionen los servicios públicos como deseen. Otro mito, dicen, supondrá una carrera a la baja en materia de medio ambiente y derechos laborales de la persona. Pues mire, la realidad es muy distinta. Ya las autoridades europeas han señalado que van a dedicar un capítulo específico dentro del tratado a impulsar el desarrollo sostenible, asegurándose de que las leyes europeas seguirán aplicándose. Y así sucesivamente, no lo voy a analizar. En definitiva, se lo he dicho también en mi primera intervención, el propósito de estos acuerdos es bueno, es razonable, mayores posibilidades de aumento del bienestar a través de la generación de riqueza y creación de empleo. Como principio general, nosotros, miembros del Partido Popular, somos partidarios de las negociaciones que concluyan en tratados internacionales, frente a la idea de esta moción que aparece como oponerse a toda negociación. No, compañeros de corporación, las mociones, y en esto le doy la razón a Democracia Insana, ese tipo de mociones dan lugar a debates grandilocuentes. Bueno, matizo. Creo que no muy grandes, pero sí muy elocuentes de lo que nos separa de los ciudadanos, que nos perdemos en asuntos incidentales sin ocuparnos de lo que realmente le interesa y nos compete. Señores de Ourense en Común, con esta moción ustedes pretenden poner el carro antes que los bueyes. Nosotros no vamos a formar parte de esta horrenda amalgama que forman el Putin, el Trump, el Le Pen y ahora ustedes capitaneados por el señor Iglesias. En fin, nuestro partido, el Partido Popular, se posicionará a favor o en contra del tratado una vez concluidas las negociaciones y en el organismo competente, que es el Parlamento Europeo. Gracias. Muchísimas gracias. Procedemos, por tanto, a votación. ¿Votos a favor? ¿Votos en contra? Abstencións? Queda, por tanto, rexeitada por 10 votos en contra, 3 a favor e 13 abstencións. 13 abstencións. Pasamos ao seguinte punto da orden do día, moción do Grupo Municipal de Democracia Ourensana relativa á adopción de medidas urxentes para a reducción do consumo enerxético no pabillón de Deportes dos Remedios. Tendo que ten a palabra o señor Domingo. Sí, señor Castro Sotelo, está vostede no seu turno. Bos días, señor alcalde, señoras e señores concelleiros. Vostedes xa saben que a auga quente sobrante do manantial das Burgas utilízase nas instalacións do pabellón. Por isto realizouse un informe da auditoría da instalación térmica do sistema e dice que a auga quente no traxecto entre as Burgas e o pabellón perde máis da metade do caudal. Dos 18.000 litros hora recollidos do manantial, só chegan 8.640 ao pabellón. E ademais dice que se perde por falta de aislamento da canalización 17 grados de temperatura, sai a 67 grados e chega a 50. O informe dice que aproveitando todo o caudal da auga de orixen, a unha temperatura de 60 grados, a demanda actual do pabellón estaría perfectamente coberta, conseguindo así reducir a factura de gas natural nun 80%, cuyo gasto o último ano ascendeu a máis de 107.000 euros, e en 2 anos estaría amortizada a inversión da canalización da auga. A auditoría tamén recomenda sustituir as canalizacións obsoletas e outros elementos que hoxe as novas tecnoloxías ofrecen. Estánse perdendo casi 10.000 litros de auga quente cada hora que pasa. Unha pérdida de enerxía que vai en contra de calquer principio de economía e tamén contra a política medioambiental. Non podemos seguir tirando 240.000 litros de auga quente ao día. Estáse a desperdiciar a maioría do caudal que nos regalan os manantiais.
Xunto a este informe da auditoría térmica debería realizarse outro de enerxía eléctrica, que axudaría a ter unha maior eficiencia enerxética. Nel deberíanse analizarse as posibilidades de aforro das instalacións e os contratos eléctricos dos diferentes suministros do Consello Municipal de Deportes. Por un lado, moitas das instalacións actuais pódense renovar por outras máis eficientes. Por outro, os contratos eléctricos había que optimizalos axustando a potencia á tarifa contratada ás necesidades de consumo reais. Nós fixemos un estudio dos suministros eléctricos do Consello Municipal de Deportes donde poden comprobar o aforro existente en cada un deles. Cun simple axuste de potencias, e o cal ascende a máis de 5.800 euros en un ano de aforro. O informe témolo aquí, se alguén o quere ver. Este mesmo estudio debería facerse con todos os suministros do Concello. A propia compañía eléctrica ofrece este asesoramento de forma gratuita a todos os clientes, polo que, se así o desexan, nos comprometémonos a xestionalo. Nos consideramos que o Concello debe de actuar coa máxima urxencia para rematar con este despilfarro enerxético. Por isto, señor alcalde, señor concelleiro, tense que acometer a primeira e principal recomendación do informe de auditoría encargada polo Consello Municipal de Deportes, que é a sustitución da canalización de auga desde as Burgas ao pabellón de deportes. E tense que levar a cabo o resto de recomendacións de dito informe. E tamén débense de completar estas actuacións con un informe de auditoría eléctrica para optimizar o coste enerxético que tanta repercusión ten na nosa economía. Moitas gracias a todos. Moitas grazas. Ten agora a palabra señor Doval. Señor Doval Garza, está vostede na súa parte. Bos días de novo. Como se pode votar en contra do aforro enerxético? Sería, pois, unha tolemia. Basámonos nesta moción en datos técnicos, unha auditoría que foi feita antes de onte, decembro do 2015, non é unha auditoría feita de fai 6 anos, se que é unha auditoría recente. E coincido nos datos que pon a auditoría porque é contundente na necesidade de modernizar instalacións, de correxir esas deficiencias, porque a propia auditoría fala dese aforro do 80% no consumo só de gas. Incluso fala de simplificar as instalacións, co cual simplificaríamos tamén o coste de mantenimento das mismas. Pero fagamos unha lectura do caudal de agua, que é onde se perde a maior parte da enerxía. A auga sale da fonte da Burga e vai a un depósito de bombeo que está xusto debaixo da ponte do Barbaña, detrás da Plaza de Bastos. E desde aí vai por un conducto dunha tubería ao pabellón dos Remedios. Hoxe está soterrada e descoñecemos se ten algunha pequena fuga, pero si entendemos que a perda do caudal está no tramo da propia, en origen, da fonte da Burga a esa estación de bombeo, porque se descoñece totalmente as conducións que van por aí. Non se saben nin por onde van, nin en que situación están. Estamos falando dunha zona sensible. Eu casi me achegaría que ese caudal é o mesmo, e por eso esa agua non é que se perda, é que hai outros beneficiarios desa agua. Estou seguro que eses caudales, que seguramente salen repartidos por moitos sitios, son os mesmos caudales que suministran de calefacción aos edificios colindantes da zona. Non se ve sair agua ao Barbaña directamente. A agua non sai por ningún sitio. Entonces, creo que o traballo, a obra, sería, inda que fose pois nunha zona sensible,
tratar de canalizar esa agua directamente desde a propia fonte a esta estación de bombeo, que é onde se perde a maioría do caudal. Seguramente será unha inversión importante, pero a propia auditoría advirte que de levala a cabo en 2 anos co aforro enerxético que obtería o Concello quedaría amortizado en un par de anos. Nada máis. Moitas grazas. Ten agora a palabra o señor Vázquez Barquero. Está vostede no seu turno. Moitas gracias pola atención e tentarei ser breve. Ben, estamos de acordo coa moción que presenta Democracia Ourensana e votaremos, polo tanto, a favor. Pero entendemos que hai que marcala nun contexto máis amplo. No contexto dun plan de eficiencia enerxética global das instalacións do Concello. E por que non? Nun plan de eficiencia enerxética global do término municipal, que atenda cando menos as instalacións municipais, as instalacións de outras administracións ou o alumeado público. Pensamos que o goberno municipal ten unha moi boa oportunidade para levar adiante unha iniciativa ambiciosa neste eido. E esa oportunidade está no marco do proxecto de desenvolvemento urbán sustentable que presentaron a Unión Europea coa Diputación Provincial. Aí teñen vostedes un espazo para buscar un maior aproveitamento, por exemplo, dos recursos xeotérmicos da cidade, tanto por parte do Concello como por parte de outras administracións ou entidades, así como por parte dos cidadáns en xeral. E tamén, no marco do DUSI, teñen a posibilidade de explorar outras opcións de eficiencia enerxética. Polo tanto, esperamos que dende o Goberno municipal, esta vez sí, señor alcalde, atendan as peticións da oposición e se poñan realmente mans á obra. Moitas gracias pola súa atención. Moitísimas grazas. Ten agora a palabra o señor Mario Guede. Señor Guede. Gracias, señor alcalde. Nós tamén vamos a apoiar esta moción, non podía ser de outra maneira. Recordamos que precisamente eu tomei posesión, o formoso Consello Rector no mes de xullo do ano 2015 e comprobei, porque xa había estado de concelleiro con anterioridade, que as facturas que proviñan do tema enerxético, pois que realmente habían subido moito con respecto á última actuación eu como concelleiro. Entonces, comentando co xerente, tomamos o acordo en setembro do 2015 de encargar a este señor, este ingeniero técnico, a Manuel Pardo, esa auditoría enerxética para ver de que maneira podíamos ver que posibilidades tiñamos de aforro. Efectivamente, o señor Pardo, que ademais coñecía moi ben a instalación, porque traballou moito en ela, en temas de mantenimento, pois presentou no mes de decembro o resultado desa auditoría, que se lle deu conocer a todos os empregados do Servicio Municipal de Deportes. Ao mesmo tempo, provocamos unha reunión onde estuvo presente o señor alcalde, onde estuvo o ingeniero Manuel Eirín, onde estuvo o concelleiro de Infraestructuras e os seus técnicos para intentar de que maneira podíamos mellorar ou levar a cabo os resultados desa auditoría. Entre o que fixemos, pois, precisamente foi facer un estudio desa millora que lle encargamos ao señor Eirín e que se presentou na Xunta no mes de marzo para intentar que, como proxecto singular, podéramos ter axuda para a súa financiación. Polo tanto, quer dicir que nós non estuvemos quietos, sino que todo o contrario, que pusemos os medios para intentar mellorar este déficit que estábamos tendo. E paralelamente tamén, desde o mes de febreiro, pois os propios empregados do Servicio Municipal de Deportes
pois han levado a cabo pois unha serie de medidas non que se han instalado novos intercambiadores, que ademais foron instalados por eles mesmos, donde se ha embalsado a agua e donde, gracias a estas medidas, pois en estes momentos sai un ahorro enerxético estimado entre 50 e 80 metros cúbicos, que dan abastecemento ás 250 tuchas que hai na instalación do Consello Municipal de Deportes no pabellón dos Remedios. Hai que facer constar que esta agua quente, que é agua sobrante, que antes iba ao Barbaña, sobrante dos Caños das Burgas, fai 50 anos que se fixo esa instalación que leva agua, en principio, a primeira piscina, a piscina de 25 metros, que despois tamén se aproveitou na piscina de 50 metros, na piscina Rosario Dueñas, que esa agua se aproveita non só para a climatización das aguas das piscinas, o sea, para subir a agua a temperatura das piscinas, sino que tamén para a climatización do ambiente e ao mesmo tempo tamén para a produción de agua quente sanitaria, sempre dentro da normativa que establece pois sanidade e, no caso, sobre todo, o tratamento de agua quente sanitaria da legionela. Polo tanto, creo que en este caso hemos feito xa os deberes, que estamos totalmente de acordo en que hai que renovar esa instalación. Lóxicamente, estamos falando que sale dos Caños das Burgas, os Caños das Burgas está en zona Vic, e pasa a tubería por a Confederación Hidrográfica, entonces necesitaremos os permisos oportunos para intentar levar a cabo este cambio que, lóxicamente, vai repercutir favorablemente no funcionamiento do Consello Municipal de Deportes. Por lo tanto, estamos totalmente de acordo e apoiamos a moción. Moitas grazas. Ten novamente a palabra por un espazo de 3 minutos o señor Castro. Señor Castro Sotelo, ten vostede a palabra. Bueno, pois xa non teño nada máis que dicir. Gracias a todos por apoiar esta moción e por aportar solucións para mellorar este proxecto. Outra vez, gracias a todos. Moitas grazas. Quere alguén? Non quere ningún turno? Non. Por lo tanto, pasaríamos á votación desta moción. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Por unanimidade, 27 votos a favor. Moción do Grupo Municipal de Democracia Ourensana relativa á xestión directa da Praza de Abastos da Ponte e a concesión administrativa individualizada dos seus postos. Ten a palabra o señor Pérez Jácome, vai a ser quen interveña, sí? Ten vostede a palabra. Buenos días de nuevo a todos. La plaza de abastos de aquí de la Alameda, encontrar en oposición a la plaza de abastos del Puente, pues tiene un canon anual que le está pagando al concello que está en torno a 2.500 euros. 2.500 euros por todos esos locales que en el precio de mercado podrían dar por los 30.000, 40.000 al mes y está pagando solamente 2.500 euros. Es decir, ustedes imaginen, el precio de mercado de toda la plaza de abasto, con todos los locales que hay alrededor, con el Rianxo, con todo, está pagando al mes al concello un canon de 2.500 euros al mes, cuando eso debería costar 30 y pico mil euros al mes. De hecho, ahora los vamos a alojar provisionalmente para reformas en la Alameda y vamos a gastar, se van a gastar, pero vamos, una auténtica animalada. Van a pagar como 10 veces más de lo que están pagando ellos. Lo que nosotros nos vamos a gastar realojándolos en la Alameda mientras duren las obras es 10 veces más de lo que pagan ellos al mes en la plaza. O sea, fíjense ustedes qué olfato. Sacamos a concurso ahora la plaza del Puente, que está cerrada, y ahí sí le metemos un precio de mercado fuerte. Es una cosa que yo no entiendo. O sea, ¿cómo hace? O sea, yo estamos a favor del precio de mercado, pero no entendemos por qué tenemos esa diferencia, como en la otra se hizo de aquella forma, la plaza de abastos de aquí, y esta le metemos un precio. Entonces, ¿qué ocurre? Cuando le metemos un precio de mercado, el gobierno demuestra tener muy poquita idea de lo que es la gestión, porque cuando una persona se mete a un negocio, esa persona quiere ganar algo. Nadie se mete a un negocio para quedar a pre, nadie arriesga para quedar a pre. Y nadie arriesga para perder, ya sería el colmo.
Pero la gente no arriesga para quedar a pre, la gente arriesga para ganar algo. Entonces, si nosotros le metemos a la plaza de abastos del Puente un pliego, un coste en torno a 5.000 euros al mes, para que la coja un señor que luego la tiene que realquilar, una empresa o lo que sea, oye, esa persona le tendrá que ganar un dinero. Entonces, a ese precio pues quedó desierto el concurso de eso, ¿no? Eso demuestra la poca idea que tienen ustedes de gestionar, cuando realmente sacan una licitación que queda realmente desierta, no tienen idea. Fíjate cómo lo de los MUPIs, que nosotros ahí dijimos que era una ganga, se pusieron carísimos y sí que apareció gente, con 3 veces el valor del anterior, gracias a Democracia Orensana, que estamos en contra de comercializar los MUPIs a ese precio, pero aún así teníamos razón e iban muy baratos. Y aquí en la Plaza de Abastos sucedió al contrario, oye, vas al límite, si tú vas al límite, una persona que quiera vender un piso y lo pone al límite, no vende el piso. En una operación comercial normalmente tienen que ganar las dos partes, el que vende y el que compra, o por lo menos tienen que llevar esa sensación los dos, ¿no? Entonces ustedes no tienen idea de gestionar la Plaza de Abastos porque realmente ha quedado desierta. ¿Cuál es el problema? Que una vez que ahora han hecho esto, se ponen a decir que van a consultar a ver qué se puede hacer y qué darle solución le dan para la Plaza de Abastos. Mire, si ustedes tienen que consultar qué hacer con la Plaza de Abastos, tienen que dimitir. Porque una persona, un gestor, un alcalde, unos concejales que no saben qué hacer con una Plaza de Abastos, tienen que dimitir. Porque si tienes que delegar esa gestión tan pequeña en alguien, ¿cómo vas entonces a gestionar la ciudad? Es decir, si no somos capaces de gestionar una Plaza de Abastos con 8 puestos y un bar, ¿cómo vas a gestionar la ciudad? Por Dios. Es que no tiene sentido. Si delegamos en alguien para que nos dé ideas, delega ya todas las competencias de gobierno, todo, que te hagan ya todo. Coge una empresa, una asesoría, que no las hay, pero búscala. Para ganar dinero sí que las hay, formas de estar. Y ya que te lleven todo el concello. Es que es realmente algo que yo no entiendo. Resulta que acabamos de abrir hace poco el centro de la Molinera. Un rollo que no se sabe qué hacer con él, un edificio ahí súper caro y de mantenimiento también súper caro, que no se sabe qué hacer con él. Y ahí lo gestiona el concello. Y la Plaza de Abastos, que es coser y cantar, que es chupado, porque son habas contadas, ahí no lo quiere gestionar el concello. Decía, en lo difícil el concello se mete y en lo fácil lo externaliza. ¿Pero qué hay que externalizar ahí? El otro día hablé con el del restaurante Pingallo, con José Luis, non sei se le importará que ponga nombre ou non. E dixo, mira, deixaderme a min a Plaza de Abastos, en 3 días alquiloche todos os puestos. Deixaderme a min, en 3 días están todos alquilados. Y lo mismo le digo yo. Yo soy un empresario que tenemos de un gremio, pero hemos hecho otras cosas. Oye, cuando hemos tenido que alquilar locales, es que es una chorrada. Es lo más fácil. Es más, precisamente eso se llama vivir de rentas, alquilar locales. O meter el dinero en el banco, alquilar locales, porque es lo más fácil del mundo. Es lo más fácil del mundo. O sea, hay gente que está desesperada por entrar a vender allí. Lo único que hay que hacer es ponerlos a precio de mercado. ¿Cuánto puede valer un puesto en la Plaza de Abastos? 500 euros. Pues ya está. Alquila los puestos, hace una concesión a 2 años, lo que sea. Me decía la concejala el otro día, Morenza. No es tan fácil, Gonzalo, porque se pueden quedar vacíos y ahí tienen que estar todos abiertos. Y muchos locales pueden andar quedando vacíos, gente que se va. Pero, ¿cómo se puede ser tan inepto? ¿Pero cómo van a quedar vacíos? Le dices que te tienen que dar un aval por valor de 1 año o 2, y si se van, 6 meses antes tienen que avisar, con lo cual nunca quedan vacíos. O sea, un problemita de nada que es una chorrada, lo ven como el obstáculo para abrir la Plaza de Abastos. Abran ya la Plaza de Abastos, la gestionen ustedes, en 1 semana tiene que estar todo alquilado. Pero ¿cómo son tan ineptos, hombre? Y luego se meten en la Molinera y no sabemos qué hacer con este edificio. Y la Plaza de Abastos, que sí se sabe lo que hay que hacer, eso lo quieren externalizar. Externaliza la Molinera. Y luego además quieren jugar a ser empresarios. Vamos a poner allí una pinacoteca, pero vamos a poner una hipoteca y ahora que aparezca un empresario. ¿Pero quién eres tú para poner una hipoteca? Eso tendrán que decir los empresarios, si funciona allí una pinacoteca o no. Pero una zona de degustación, ya lo tendrán que decir los empresarios. No, es que es un rollo en el que la gente va, coge las gambas en la pescadería y se las lleva en un platito al restaurante y dice, fríemelas aquí, porque yo lo vi en Barcelona. Pero ustedes viven en la inopia. ¿Qué tiene que ver que funcione para unos guiris en Barcelona para que funcione aquí en la Plaza de Abastos? No tienen idea de lo que es el negocio. Si no saben gestionar la Plaza de Abastos, dimitan. Porque eso se hace, es lo más fácil del mundo, por Dios, alquilar 8 puestos. Y que la gente empiece a comprar, punto, se acabó. Ineptos. Ten a palabra agora o señor Doval. Señor Doval Garza, ten vostede a palabra. Bos días de novo. Desde Ourense en Común presentamos unha emenda porque a nosa obsesión por a participación é que non sexamos nós que nunca estuvemos nunha Plaza de Abastos, non os propios comerciantes os que nos axuden a estudiar como se xestiona esa Plaza de Abastos.
máis de 4.000 veciños do barrio da Ponte, comerciantes e non comerciantes, asinaron o seu apoio á posta en marcha da Plaza Bastos, pero de xeito inmediato. Xa non son os comerciantes que desapareceron no camiño, é un clamor do todo o barrio da Ponte. O canon fixado no procedimento aberto, 50 e pico mil euros, que resultou, de certo, non sei se foi un erro de cálculo ou un erro calculado. Un erro calculado para que sucedera o previsto, ter a xustificación necesaria para converter a praza en pinacoteca e poder satisfacer os pintores que visitaron o edificio en compañía do señor alcalde. Estivemos facendo contas de un pequeno estudio. Os gastos de mantenimento de todo o edificio temos calculados que non sobrepasan ou non chegan posiblemente aos 4.000 euros mes. Todo incluído. Se a este importe repercutimos as instalacións municipais, a Asociación de Veciños, a Oficina do Rexistro, Ludoteca, o gasto a aplicarlle a zona real de Plaza de Bastos sería en torno a un 40% do total, uns 2.400, 2.500 euros. 28.000 euros ao ano. Iso sería o canon para que o Concello ese edificio non lle costara nada. Sabendo unha Praza de Bastos horario de apertura máis ou menos 16 horas, estaríamos creando 8 postos máis unha cafetería entre 16 e 20 postos de traballo novos no barrio da Ponte. Dinamizaríamos o propio barrio que reclama todo o barrio da Ponte. E o coste por cada posto, calculando 8 postos máis unha cafetería, que as cafeterías por tempo de apertura consideran como se foran 3 postos, dividíamos entre 11, saldría o coste do posto a 200 e pouco euros mes. Así sí é asumible a Plaza de Bastos. Así hai xente que pode ir á Plaza de Bastos e a dinamizamos entre todos. Que logo a xestión sexa a que se acorde nesa enmenda da edición que añadimos aí. Entre todos estudiaremos a xestión máis ou ben de dunha asociación de comerciantes ou ben de do propio Concello. Penso que esta é a vía máis factible para que dunha vez por todas non veña un día aquí a señora do Ministerio de Fomento e diga, que daquela plaza que inaugurei aquel día, non sei se darlle diñeiro para o AVE, porque se fan igual, o AVE non chega aquí hasta dentro de 30 anos. Nada máis. Moitas grazas. Vázquez Barquero, sí. Sí. ¿No? Señora Geitos, perfecto. Denlle voz, por favor. Señora Geitos Gudet, ten vostede a palabra. Gracias, señor alcalde. Buenos días a todas y a todos. Posicionarnos hoy otra vez en lo que el Partido Socialista quiere para la Plaza de Abastos y es reiterar y reiterar y reiterar. Señor Pérez Jácome, de todo lo que usted expone en su moción, que ya viene siendo, como dije antes, reiterado, me quedo con lo esencial. La Plaza de Abastos del Puente tiene que abrirse ya. Efectivamente, es una necesidad la puesta en funcionamiento, ya que es un espacio dinamizador y catalizador de una de las zonas más emblemáticas de la ciudad. Pero no podemos compartir el resto de la argumentación, señor Jácome. Sí que ha habido ideas, sí que ha habido iniciativas, sí que ha habido valentía al abordar los problemas. El Partido Socialista hace años detectó una necesidad, revitalizar la Plaza da Ponte. Y doy fe que las diferentes administraciones que participaron trabajaron para ello. Puedo admitir que, asesorados por expertos y siempre en aras de la mejor solución, se intentase optar por iniciativas basadas en un modelo innovador y que funciona, señor Jácome, en otras ciudades.
No vamos a paralizarnos, Ourense. Tenemos que seguir el tren de otras ciudades. Hemos dejado un borrador abierto en el cual, señores del Gobierno, no tuvieron la dignidad ni valentía para sentarse con los grupos de la oposición, para llegar a la mejor solución posible. Estamos aquí para solucionar la apertura de la plaza de Aponte. Debido a que la posible de empresas concesionarias, señor Pérez Jácome, es un pequeño comerciante, este debe de ser informado de manera más directa, comprensible y asequible. Por lo que nosotros ya teníamos en cuenta crear un grupo de información de esta concesión en las proximidades de la plaza. Trabajo de campo, información en detalle de la actual situación de los mercados de abastos, así como su normativa y su progresiva transformación. Por otro lado, el hecho de que no se hayan presentado ofertas en el modelo no quiere decir que sea malo, sino que quizás, señores del Gobierno, no supiesen comunicarlo bien. No hay que olvidar que nosotros no tenemos en este momento la responsabilidad del Gobierno, pero, señor alcalde, tenemos la responsabilidad y el compromiso para los vecinos y comerciantes de Aponte. Señor alcalde, hoy desde aquí queremos su compromiso. Queremos que asuma una decisión desde el conocimiento, la credibilidad y, sobre todo, la integridad para todos los vecinos de Ourense y, en especial, para los vecinos de Aponte. Dicho esto, y en referencia a la moción a su propuesta de gestión directa del mercado y la concesión administrativa individualizada de cada puesto, no creemos que sea la solución idónea para este edificio. Nuestro punto de vista siempre fue activar, dinamizar las plazas de abastos que hoy en día están en todas las ciudades. Nosotros sí queremos que la plaza de abastos de Aponte se abra ya, señor alcalde, porque es muy importante para la ciudad. Es muy importante saber que esas plazas están para nuestros 5 sentidos que tenemos los seres humanos y que ahí sí que podemos dinamizar incluso todo lo que es los comercios que están a su alrededor, que hoy actualmente están cerrando por culpa de esta situación de crisis. Nosotros desde aquí solo queremos decirle a todos los que estamos aquí, a toda la corporación y sobre todo a usted, señor alcalde, como lo dije anteriormente, que sí, que hay que abrir la plaza de abasto y que cuente con el Partido Socialista, que era lo que tenían que hacer desde un principio, porque la plaza de abastos es la mejor opción para el barrio de Aponte. Gracias. Moitas grazas. Ten agora a palabra a señora Fernández Morenza. Ten vostede a palabra. Buenos días a todos y a todas. En primer lugar, y antes de entrar en lo que es el contenido propio de la moción, me gustaría decir un par de cosas. Para empezar, que asumo unilateralmente la responsabilidad por el hecho de que el pliego presentado hubiese quedado desierto. No es responsabilidad en ningún caso de mis compañeros de Gobierno, ni mucho menos del señor alcalde. Quien tomó la decisión de redactar así el pliego, fui yo exclusivamente y nadie más. Señor Jácome, usted desde que pide dimisiones solo dimiten en su grupo. Es lo único que le puedo decir. No voy a justificarme, pero sí voy a explicar los motivos por los que tomé esa decisión. Para empezar, el anterior grupo de Gobierno dejó redactado un pliego que coincidía en parte con la idea que yo tenía de lo que podía ser la plaza de abastos del puente. Partíamos de una premisa común, que era la gestión integral. ¿Y por qué esa gestión integral? Pues muy sencillo. Consideré que si existía una gestión integral, quien obtuviese la adjudicación pelearía porque todos y cada uno de los puestos funcionasen. Y también sería la manera de evitar que no solo se optasen a los puestos que podrían considerarse jugosos, quedando los demás vacíos. La idea que tenía para ese lugar iba más allá de una mera plaza de abastos. Concebía ese lugar como un sitio donde alguien puede ir a hacer su compra y consumirla allí. Sí, señor Jácome. Algo tan absurdo como comprarse unas gambas y consumirlas allí. Que a usted le parece raro, pero por ahí no. Sí.
crear un lugar de encuentro diferente que a día de hoy no existe en Ourense. Como ya he dicho varias veces, mostramos la plaza a distintos inversores y estos nos dieron a entender que la misma no era rentable, que el canon que se había puesto con el gobierno anterior era excesivo, por lo que solicité a los técnicos del concello una nueva valoración, porque siempre pensé que rebajando ese canon la gente estaría interesada. Me equivoqué. Si por algo lo lamento es por la gente del puente, pero también les digo que asumo mi responsabilidad y que estoy trabajando sin descanso para encontrar una solución de carácter inmediato. Y ahora ya entrando en el contenido de la moción presentada por Democracia Orensana, ya les digo desde este momento que vamos a votar en contra. La explicación es la siguiente. Estamos de acuerdo en que la plaza de abastos del puente es un elemento fundamental para los ciudadanos del puente, pero también debemos de hacer una serie de aclaraciones. Antes de que se iniciara el procedimiento de reforma, en esta plaza existían 38 puestos, de los cuales solo estaban ocupados 7. 37 puestos estaban cerrados y tras la reforma solo uno de los 7 estaba interesado por continuar allí. También estamos de acuerdo en que la plaza, tal y como ahora está concebida, va mucho más allá de un simple mercado de barrio. Ahora bien, seamos realistas. Ustedes en su moción hablan de dos cosas contradictorias. Por un lado, solicitan la gestión directa por parte del concello amparándose en que tenemos 800 empleados. Pues bien, a pesar de que tenemos 800 empleados, en la RPT no consta ningún trabajador con la categoría de panadero, pescatero, carnicero, camarero, etcétera. Por lo que pedir una gestión directa es algo imposible. Bueno, a no ser que ustedes 8 cojan cada uno un puesto, que entonces sí habría viabilidad. No tenemos ni personal ni presupuesto para contratar, pero es que actualmente, legalmente, tampoco se podría contratar a nadie, así que dejen de hacer propuestas que no se pueden llevar a cabo. Pero es que además, al mismo tiempo, piden que se proceda a una concesión administrativa individualizada. ¿En qué quedamos? Gestión directa, concesión individualizada y, por cierto, ¿se han planteado ustedes algo que a usted le suena a coña? ¿Qué pasaría si la gente solo opta a 2 puestos? ¿Se abriría la plaza? ¿Permanecería cerrada? Porque no es que los abandonen, es que a lo mejor la gente ya no quiere optar a muchos puestos. Supongo que quien los ha asesorado tiene muchísimo interés en que salga con carácter individualizado, pero no les ha asesorado con lo que podrían hacer ustedes en el caso de que solo se ocuparan algún puesto. Sí, échese la mano a la cabeza, que ya les gusta. Con respecto a la enmienda presentada por Ourense en Común, no tendríamos ningún problema con el grupo de trabajo, pero como en la primera parte de la enmienda no estamos de acuerdo, vamos a votar también en contra. Esto es todo en mi primera intervención. Moitísimas grazas. Ten novamente, por un espazo de 3 minutos, o señor Pérez Jácome. Señor Pérez Jácome, ten a palabra. Sí, bueno, la enmienda de Ourense en Común, ya los que la rechazaron son los propios comerciantes y vecinos de la zona del puente, que dijeron que, vamos, que ya sería el colmo. Ponen aquí reunir a los grupos técnicos, no sé qué, de las asociaciones para la redacción de un plan estratégico de gestión. O sea, viven en la inopia. La redacción de un plan estratégico. ¿Qué dices, hombre? Mira, respecto a también han compartido vocabulario a Heitos y también los de Ourense en Común, palabras como dinamizar, cautivar, todas esas historias, y bueno, me recuerdo lo que decía Orwell, que cuanto más eufemística es la palabra, más cruda la realidad. O sea, vamos a ver, nosotros hace poco teníamos tenemos las galerías centrales y aquí desde el Concello hace unos años se hizo un plan para dinamizar, fíjate que trapallá, dinamizar las galerías comerciales de todo Ourense. Entonces le encargaron una auditoría que se llevó una pasta. Llega la auditoría y empieza a decir qué tenía que hacer cada galerías. ¿Pero qué cojones vas a saber una auditoría, además de fuera de Galicia, de lo que tenemos que hacer cada uno en nuestras galerías que vamos allí toda la vida? ¿Pero tú qué sabes del mercado? Para empezar, las galerías es un modelo que está desfasado. La gente hace analogía, porque aquí muchos de vosotros decís, no, es que hay que ver lo que funciona en otras ciudades. Pero vamos a ver, mucha gente a mí me dice, mira, es que en las galerías tienes que hacer esto porque en el centro comercial, pero que unas galerías no es un centro comercial. Las galerías casi nunca funcionaron en España, casi nunca. Y hoy, desde luego, mucho menos. De hecho, la calle, por ejemplo, a veces a mí la gente me dice, es que las galerías que tenéis están en el pleno centro, pero vamos a ver, más centro que en las galerías centrales está la calle Cardenal Quiroga y los locales están vacíos. Está al lado del paseo la calle Cardenal Quiroga. Es una calle, no es una galería, y da pena comercialmente. Da pena, ¿por qué? Porque la oferta cambió. Hoy en día el gran competidor se llama Internet, se llama las grandes franquicias y las grandes cadenas. La gente no se entera de nada. El comercio local está agonizando y va a morir. Entonces lo que hay que hacer es, obviamente, darles todas las facilidades para que puedan ganarse la vida mientras puedan. Pero en el futuro el comercio local va a desaparecer. O prácticamente quedar en nada. ¿Por qué? Porque es el mercado así. Y lo que no podemos hacer es venir con rollos de engañar a la población diciendo vamos a dinamizarnos. Entonces, ¿qué ocurre? La plaza de abastos. Hay que hacer unos alquileres y una concesión, sacarlo a concursos. Técnicamente se puede hacer mediante una concesión, lo que decía aquí Morenza. El tema técnico me da igual. O
sea, es lo mismo que se puede hacer, como se va a hacer técnicamente. Se tiene que sacar ya. Y si se empieza teniendo solo 2 locales y 3, luego vendrán más. Así funciona el negocio. Luego vendrán más. Voy a decir un dato impresionante. Aunque sea deficitaria durante 3 o 4 meses hasta que no llenemos todos los locales, la Plaza de Abastos, que claro, que digamos que lo que se quiere recaudar son 5.000 euros al mes. Imagínate que solo alquilemos 4 locales de momento, con lo cual es deficitaria, con lo cual vamos a perder 2.000 euros al mes. Mira, tiene que ver con la moción que vamos a llevar más tarde. Un concierto de la banda municipal costaba 8.000 euros. Por un concierto se podía pagar 4 meses el déficit de la Plaza de Abastos. Por un concierto de un día se podía pagar 4 meses el déficit de la Plaza de Abastos. Por Dios, comparen, hombre. Moitísimas grazas, señor Pérez Jácome. Ten agora a palabra o señor de Novo Doval. Ten vostede a palabra. En primeiro lugar, agradecer e felicitar a doña Ana Morenza por a propia autocrítica do seu erro. Nos pensamos, e chámalle plan estratégico, chámalle como queiras, pero eu entendo que son os comerciantes os que deben elegir o modelo de xestión, son os que están ali e son os que van a vivir na Praza de Abastos, inda que non vos gusten, e precisamente porque se asume con técnicos, porque hai partes que sabrán vender carne ou sabrán vender pescado, pero a parte técnica descoñecen e necesitan técnicos que os asesoren. Nos mantemos a filosofía da nosa moción de que isto se pode facer rápido, urxente e ben, abrir a Praza de Abastos aos costes dos que falamos antes, incluso antigos, a Pescantina, que todos conocemos, que está desexando volver, está a salir, pois xa temos un posto coberto antes de empezar. E seguramente que na ponte, co clamor que está xurdindo ali, pois encheremos a Plaza de Abastos. Eu teño confianza de que en moi pouco tempo estaría en marcha completamente, nada máis. Moitas grazas, señor Doval. Novamente a señora Geitos. Perdón. Señor Vázquez do Arquero, denlle voz. Espera un segundinho, señor Vázquez do Arquero. Agora mesmo ten vostede a palabra. Ben, nós temos, como todo o mundo sabe, a nosa proposta de modelo de xestión para a Plaza da Ponte. Proposta que amósase no borrador do pliego de condicións da concesión elaborado no seu día por a miña compañeira Juana Geitos e o seu equipo. Polo tanto, non estamos a favor da moción de democracia ourensana. Entendemos que vai en contra do modelo que nos plantexamos no seu día e, ademais, non soluciona o problema, porque o problema onde está precisamente é no canon. Entón, a min dame igual que haxe unha empresa que vai a xestionar toda a plaza e que ten que pagar o canon íntegramente que troceemos o canon e o vayan pagando os que van ocupar cada un dos 8 postos. O problema é exactamente o mesmo e troceando non se soluciona ese problema. Si concordamos con vostedes en que efectivamente a cuestión está aí, nun canon excesivo, non o mellor dende o punto de vista do custo da rehabilitación, que moitas veces como se calcula o canon, e supoño que se calculou así, sino desde o punto de vista do aproveitamento desa infraestructura. Aí está o quiz, aí está a contradición, non? Por lo tanto, nos imos a votar en contra da súa proposta. A emenda que plantexa Ourense en Común parécenos unha emenda aceptable neste momento. Estamos dispostos a que se cree un equipo de traballo con técnicos municipais, con representantes dos comerciantes e partidos da oposición que faga un plan de xestión. Nós aí, nese foro, defenderíamos o noso modelo, pero estamos dispostos a escoitar o señor Jácome, que ten moita experiencia comercial, pero tamén a outros comerciantes que probablemente teñan tamén moito que aportar. Estamos dispostos a escoitar e dispostos a acadar unha solución e buscar a opción máis axeitada para continuar adiante con este problema. Onde discrepamos de Ourense Común é que isto sexa unha emenda de adición. Nos entendemos que tiña que ser unha emenda de sustitución, porque ademais contradícese a proposta que fan en segundo término con continuar aceptando a proposta que fai
democracia ourensana. Polo tanto, non sabemos como isto se pode solventar dende o punto de vista dunha toma de decisións ou se hai aquí. Non o sei. Se é factible mudar a proposta a emenda de adición e convertirla en sustitución. Para nós, o que sí é básico é que o Goberno municipal asuma o compromiso formal de crear esta comisión onde participemos todos os que temos algo que decir e acadar unha solución. E emplazamos, como dixo a miña compañeira, a que o Goberno municipal solvente o pleito, o problema xa. E a plaza se abra cuanto antes. Non se trata de crear unha comisión. Moitísimas grazas. Ten agora a palabra a señora Fernández Morenza. Perdón. Teña voz. Señora Fernández Morenza, está vostede na súa palabra. Sí, buenos días de nuevo. Solo quería hacer una pequeña aclaración con respecto, que se dice mucho lo de la pinacoteca. El protocolo firmado entre el Ministerio de Vivienda y el Concello de Ourense el 27 de mayo del 2010 establece expresamente en su punto segundo que hay que mantener el uso de la plaza de Abastos. No se va a plantear otro uso de plaza de Abastos. El cambiar ese uso implicaría la devolución de la subvención, pero es que tampoco queremos hacerlo. Siempre se planteó el uso como plaza de Abastos. Simplemente quería aclararlo. Moitísimas grazas. Entendo que Democracia Ourensana, señor Pérez Jacome, non acepta a emenda presentada de adición. Eu entendo, ou creo entender, o plantexamento que fai. En este caso, teríamos que votar previamente a emenda para ver, a pesar de que Democracia Ourensana, si entendo, non acepte, si o resto dos grupos as aceptan. Entendo que... un segundiño. É difícil. Creo que a única alternativa que temos, en primeiro lugar, eles non a aceptan, pero sí hai que votar a emenda, non? Máis alá de que se rechacen as mocións presentadas, o Goberno municipal está disposto máis alá. Vamos a ver... Bien, vamos a ver, pero non podemos interpelarnos neste momento, que nos podemos emplazar, entendo que che quere dicir, non por mal, quero dicir, emplacémonos a posteriori. Agora a situación que hai é que nós, en primeiro lugar, temos que votar unhas emendas. Eles a rexeitaron e eu entendo que a legalidade o que nos ofrece é a posibilidade de votar esa emenda. Posteriormente, se esa emenda se rexeita, xa se votaría única e exclusivamente tal cual foi plantexada. Si se aceptase, pasaría a ser a suma da moción deles e o deles. E a súa vez haberíalle que preguntar se aceptarían por puntos. Enténdame o que quero dicir. Entón, esa é a única situación realmente entendo que é acorde á lei hoxe en día. Non hai outra alternativa. Polo tanto, procederíamos a votar a emenda de Ourense en Común. Votos a favor? Votos en contra? Queda rexeitada. Votamos entonces a votar a moción tal cual nos termos que foi plantexada por Democracia Ourensana. Votos a favor? Votos en contra? Polo tanto, queda rexeitada a moción por 14 votos, 16 votos e 11 a favor. Queda rexeitada. Pasamos ao seguinte punto da orden do día, que é moción do Grupo Municipal Partido Socialista de Galicia PSOE para a execución urxente de actuacións de mellora e posta en valor do Parque do Peco no barrio da Ponte. Perfecto.
vai a defendela por un espazo de 6 minutos. Javier, denlle voz ao señor Rei, perdón. Señor Rei, ten vostede a palabra. Gracias, señor alcalde. Bos días a todos e a todas. Vou empezar primeiro por facer unha pequena ruta céntrica hasta chegar ao Parque do Peco, na que podemos observar, por exemplo, aquí vemos o Xardín do Posío, o Xardín botánico por excelencia. Vemos claramente como existe unha serie de ervas ao redor das palmeiras e as farois, que por tamaño podemos decir que xa fai tempo que levan así, non? É dicir, non é que sea o caso do Parque de Peco algo aislado. Si seguimos esta mesma ruta, xa na zona do que se encontraría os xardís entre a Rúa Concejo e o Palacio de Xusticia, aínda que non seña competencia estritamente municipal, está claro que esta zona céntrica podese convertir nun espacio claramente marxinal se non se actúa. Por lo tanto, creo que o goberno municipal tamén debería actuar neste tipo de ámbitos. Evidentemente, os camiños están en moi mal estado e as ervas, como podemos observar, non deixan lugar a dúdas de que ese espacio podese convertir en marxinal a pesar de ser moi céntrico. Seguindo esa mesma ruta hasta o Parque do Peco, unha ruta céntrica que podíamos seguir no conxunto da cidade, podemos nos encontrar no Parque da Ponte. Este, si queres, é un caso todavía moito máis grave. É un parque central dun barrio moi importante, como podemos observar, sofre un abandono de mantenimento básico e existe reparacións moi urxentes. Céspede, pintadas en prácticamente todos os muros de columnas, falta de adoquís, en fin, que digamos que este parque que usan moitos ourensás atópase así. Repito, isto podía ser unha ruta que podíamos seguir en diferentes vertientes da cidade, non solamente esta que vai desde unha ruta céntrica hasta o Parque do Peco, e, en todo caso, a modo de exemplo. Seguimos e xa entramos no que é o Parque do Peco. Como podemos observar, nesta imaxe tomada a semana pasada, aí se topan os camiños das sendas peonís deste parque. Vemos uns surcos inmensos que incluso podrían ocasionar lesións nos usuarios deste parque, non? Porque evidentemente non falamos dunha cuestión de beleza estética, sino unha cuestión de como se atopan estas sendas. Evidentemente, tamén podemos ver que existen buracos que teñen un tamaño demasiado considerable, son bastante graves mantelos nesta situación. Isto no que se refire ás sendas peonís. Podemos tamén continuar a nosa ruta, xa falando de mobiliario, ainda que no mobiliario establecemos na propia moción a serie de cousas, como podrían ser os valados, a limpeza e cuidado da caseta, os areiros, tamén podemos ver como se atopan os bancos. Despois dun ano de goberno municipal, o estado destes bancos é absolutamente lamentable, ou ben hai que facer unha labor de reparación ou cambiarlos de forma inmediata, non? É dicir, está claro que estes bancos non son de recibo na cidade como, bueno, en ninguna cidade, non en Ourense, non en ninguna cidade. Con respecto ao que serían xa as casetas para gatos, é dicir, fai 10 anos que se construe este parque, daquelas foi unha idea novidosa, algo que era original, e vemos ahora mismo como se atopan. É dicir, se alguén é capaz incluso de atopar nestas imaxes onde están as casetas para gatos, eu creo que nin os gatos, é dicir, é imposible. Básicamente, vemos como a semana pasada, non, o mes pasado, no pleno que se dixo, falábamos nunha moción de que, que se vai a hacer un plan con Progape, con colexios veterinarios, que iba a ser un plan inicial moi interesante para, mellorar as colonias felinas, non sei que, non sei canto, e vemos que xa nin o básico se cumple nin se respeta. É dicir, vemos neste parque como idea original, despois dunha de legislatura, se atopan como se atopan, non? Cosa curiosa, aquí vou facer unha especie de, vou a levar a contraria por a democracia orensana. É dicir, cando a democracia orensana di que as mocións non valen para nada, aquí atopamos como un exemplo de como, sorprendentemente, a veces si valen para algo. É dicir, a imaxe que está tomada á esquerda, do día 28 de abril, mostra como se encontraba en absoluto abandono o céspede deste parque. Vemos a la dereita, 5 días despois, cun fin de semana polo medio, e sorprendentemente, despois de non pasar a brigada municipal durante moitísimo tempo, pasan e limpian o céspede, xusto coincidindo co registro da moción que fai o Partido Socialista. É dicir, realmente curiosa. Aquí podemos seguir observando isto, e xa pasamos a outra cuestión que para mí non é menor, que ainda que non mencionamos na moción, pero que é moi importante, que é o talude que se encontra na parte posterior do parque. É dicir, aquí vemos como se encontra. Se vemos na imaxe da esquerda, vese claramente como existe unha diferencia evidente de cor. É dicir, por qué? Porque a maleza chegaba hasta a mitad da acera. Falamos dunha carretera nacional cun problema evidente de seguridade que é moi grave. É dicir, por qué? Porque deixa de crecer a maleza, como se pode observar aquí, está clarísimo que a imaxe da esquerda así o demostra, e os viandantes que podan pasar por aí teñen un gravísimo problema coa súa seguridade. É verdade que posiblemente é unha competencia de fomento, pero aquí encontramos o típico, non? As casetas para gatos incluso estarían nunha zona de competencia de fomento, pero é evidente que non se pode facer que nun concello como Ourense, por unha cuestión competencial,
non se arranxen este tipo de cousas poñendo os que camiñan por esta zona nun grave risco. Podemos seguir, aquí observamos dunha forma moi expresa como se atopa todo, é dicir, raíces ao aire, pedras, terras que caen á cera, todo isto xerando riscos moi evidentes, sobre todo en épocas de choiva. É dicir, está claro que cando isto é así, a gravedade aumenta de forma considerable. Tamén podemos observar aquí, de forma máis expresa, raíces sen malla de protección, unha tubería que probablemente proveña de algunha canalización do parque e que incrementa o risco de desprendementos, e incluso unha tela para frear o avance da vegetación que, como se pode observar, non cumpre o seu cometido nin de cerca. Por lo tanto, nos, repito, na moción podíamos haber utilizado, despois de un ano de legislatura, moitos outros parques da cidade, ponemos este como exemplo, porque é un parque de barrio, dun barrio tan emblemático como o barrio da Ponte, o seu estado, está claro que despois dun ano non é o máis adecuado. Consideramos que o concelleiro e a concelleira deben poñerse as pilas con moita urxencia, porque non é normal que os parques e os xardíns das cidades atopense así un ano despois. Moitas grazas. Ten agora a palabra por Ourense en Común, señor Doval. Señor Doval Garza, ten vostede a palabra. Bos días de novo. Casi me fixo un plagio, señor, das miñas imaxes. Un plagio total. Chega tarde. Ustedes presentan a moción o día 29 de abril. Venres. 30 sábado, un domingo. O día 2, a media tarde, eu teño vicio de patearme os sitios e vou ao barrio da Ponte a ver o Parque do Peco, e é mentira, non está mal, estaba perfectamente segado. É dicir, cualquier cidadán que escoita ahora esta moción dirá que son vostedes uns exagerados, que o Parque do Peco, o Luz, estaban perfectamente. Por iso, hai unha cousa que nos molesta moito, e é que un día se presenta unha moción e parece que como consecuencia desa moción vayamos a arranxar un problema. E eu entendo que nesta época é complicado, porque o desbroce ten que ser bestial en todos os barrios, porque é o momento. Pero non é un feito aislado, é o que ocorre todos os anos sistemáticamente, e non hai previsión de que hai que desbrozar hoxe e hai que volver a desbrozar dentro de 15 días, porque o tempo agora é o tempo. Eu non quería copiar as imaxes ao amigo Brol, pero témolas no barrio, que non sabemos moi ben quen é máis grande, se é o contenedor xigantesco ou a señal é ridícula. Por exemplo, no meu barrio no Polvorín, se ven un coche, pois hai que trepar as ervas, porque non hai para onde apartarse. Evidentemente, os amigos de Reza teñen medo de perder os nenos cando van a fazer gimnasia. Os do Pino pásalle un pouco do mismo. Son bobadelas. E logo, estas dúas deixo para o final porque teño unha imaxe de cando o señor alcalde chegou a Ourense, unha das primeiras fotos que fixo foi no xardín do Posío pintando unha varedilla en blanco. Pero foi daquelas, creo que se olvidou do Posío porque isto de verdad é de monte. Este non é o Posío que os veciños coñecen. Ese é o Posío, é escandaloso, e entre as dúas imaxes hai 10 días de diferencia, non é que dicir, no, fun hoxe e xusto estaban, no, é que fun hoxe e volvín dentro de 10 días e seguía igual. E os veciños, por eso que nos molesta bastante que eu entendo que falta un pouco de previsión, sobre todo nesta época. Por eso temos que apoiar a moción do Partido Socialista e rogarlle un pouco de axilidade porque é unha historia que non é solamente no centro, é por todos os barrios e no perímetro rural que é caótico. Nada máis.
Moitas grazas. Ten a palabra, señor Prol. Está vostede na palabra, señor Prol. Gracias, bo día. O primeiro, vamos votar a favor. Evidente, se me permites o tuteo, Javi, roubáchelle o método do Val a Miguel de andar pateando pola cidade, andar recollendo as cuestións. Como decía el, en realidade isto pasa en todos os sitios, non é algo que sexa do Parque do Peco, nin que sexa solo de Bobadela, do Pino, de Reza, é que pasa en toda a cidade, o sea, é algo evidente. Que pasa? Que non hai o primeiro, por así dicilo, cartos suficientes, no sentido de que non temos presuposto e temos que andar sempre para reparacións, pos arranxos, ou tirando de brigada, ou facendo malabarismos para cuadrar as actuacións sempre para que non sexan actuacións maiores que intervención pois bote para atrás porque non son mantementos e non son inversións, ou non sei se controlo perfectamente os términos, pero vai por aí o tema. A cousa é xestionar ben isto. Por exemplo, no tema da estación de alta velocidade, que ainda estamos á espera de que Adif nos mande o proxecto. A Xunta quere facer unha estación de autobuses ao lado que un custe sobre 10 millóns de euros, máis ou menos. Recóllese na moción que este parque facelo custou 180.000 euros. Imagina non facer a estación de autobuses e invertir eses 10 millóns de euros en arranxar todo eso. Se só valeu facelo 180.000 euros, calculalle todo o que podemos facer para arranxar e para arranxar todos os que hai na cidade. Por poñer un exemplo, que o paga a Xunta, pero por poñer un exemplo creo que é bastante tal. No que tamén me quero centrar é no modelo que temos así de levar as queixas. O que dicíades, presentas a moción o viernes, sábado, domingo, o luns aparece a erva cortada. Que temos que andar sempre presentando mocións, andando queixándonos de que isto está mal, entón, magia, solucionase. A mí non me parece o modelo máis aceitado. Logo temos tamén o modelo de, bueno, eu coñezo o político, o responsable, o tal, e digo, bueno, que está isto mal, a ver se me arranxa. Se o coñeces, pois dixo. Outro método é tirar das asociacións de veciños. O novo método que temos agora é, pois, por internet. Metemos no Facebook ou no Twitter do alcalde, aí @Jesus_Ourense. Teño isto en mal estado, a ver cando pasades. E o alcalde, pois, se o ve, pois diche, pois, sí, vamos a mandar, non vamos a mandar. Pero é un método, en todos os casos, sempre un método moi que teño que ser eu quen vaya a queixarme do que está mal, en vez de que sexa a institución quen diga teño isto mal, e teño que arranxar isto con certas prioridades, que é o método que se debería de seguir, incluindo aínda así o que a xente pois pode aportar, porque o Concello, por moito que sexa todo o Concello, os ollos non chegan a todos os lados, a aportación da xente sempre ve ben, pero non ten que ser sempre que vayamos eu queixome desto para que o teñan que arranxar, e non que teña que esperar a que veña o Concello a arranxalo. O tema dos desbroces, que xa o temos falado en xuntas de área, claro, o pliego actual solo recolle un desbroce o ano e hai que andar dicíndolle logo a empresa, pois, en lugares nos que sexan evidentes as ervas altas que vaya a desbrozar. Que decía Miguel, isto hai que ter un pouco máis de planificación. É verdade que non podemos abarcar todos os sitios nun solo día, porque é imposible, pero se organizamos ben o traballo e aparte o comunicamos mellor, que tamén é algo que o alcalde aquí, que é experto en selfies, en publicar por internet, non viña mal, pois publicar en plan unha planificación, para que polo menos a xente sepa, pois, hoxe teño as ervas altas, pero sei que tal día van vir cortar, porque este outro día están facendo noutro sitio e o día seguinte van facer no Pino e outro día no Posío e o día seguinte, pois, tócame a min, porque non podemos abarcar todos os sitios ao mesmo tempo. E xa para rematar, seguindo o hilo,
este método de funcionamento de andarse queixando é algo evidente da administración de que temos que andar sempre seguindo os procedimientos, de non é cuestión de ter que crear unha moción, votar unha moción, mandar a tal, abrir o expediente. Vamos a ver, é cortar a erva, é dicir, macho, vai aí, cortame a erva, bótame un pouco de terra, e así con todas as cousas, que o que dicía antes o meu compañeiro, que non necesitamos burocracia, o que necesitamos é facer as cousas, non temos que andar aquí divagando que, bueno, porque claro, eu, cando estaba no goberno, fixen isto, e agora propoño que hai que dinamizar, que hai que progresividade, que non sei que. Non, é facer as cousas, que para que non se elixiu a xente, para facer as cousas. Así de sencillo, non para andarnos aquí con historias de que si voto, que si non sei que non sei cuánto. Xente, o que quere é que se arranxen as cousas. Fin da historia. Nada máis. Moitas grazas. Ten agora a palabra o señor Araujo Fernández. Ten vostede a palabra. Gracias, señor alcalde. Bueno, eu o primeiro que quixera decirle ao señor Rei é que non acabo de entender moi ben como o señor Barquero lle firma estas mocións, non? Porque centrándonos, e logo podo dar contestación ás outras cuestións, pero centrándonos na moción e na redacción, veñen a decir que o 18 de maio, gobernando o Partido Popular na cidade, se fixo un magnífico parque na zona da Ponte de máis de 11.000 metros cuadrados e que 10 anos despois está feito un desastre. E iso, aquí o responsable de medio ambiente pode asumir estes 10 meses de responsabilidade máis os anos atrás, precisamente onde radica o problema que temos neste concello. E en ese sentido, eu quixera primeiro alabar o traballo que están a facer os poucos homes e mulleres que traballan na Brigada de Medio Ambiente, porque hai unha cuestión importante que nos últimos anos a Brigada de Medio Ambiente foise reducindo, non se foron ocupando, e aquí sabe moito disto tamén a señora da Costa, non? Que tiña responsabilidades de persoal, se foron reducindo e pasamos de ter máis de 60 persoas traballando nas zonas verdes da cidade a ter ahora mesmo en torno a 10 ou 12, non? En torno a 10 ou 12 persoas. Por lo tanto, eu me consta que fan un traballo intenso, que traballan moito, e me apetece recoñecerlles o seu traballo, porque como comprenderán, a cidade medrou en moitos casos e non é o mesmo o traballo que están a facer agora para todo ese espacio, 10 ou 12 persoas, que o que facían naquele entón máis de 60, non? Así que vaya por diante o meu recoñecemento a ese traballo. Atopámonos tamén con que unha parte do servicio está privatizada e que estamos traballando cunha empresa que o está facendo en precario, non? Afortunadamente, fai uns días se aprobaron as bases para a nova adxudicación, pero sabemos todos que as empresas en precario tamén traballan o xusto, que decir, van o xusto, non? E aí temos que estar permanentemente exixíndolles. E ademais a maiores temos as condicións climatolóxicas deste ano que non axudan nada, así que hai que pedir disculpas aos veciños, porque este ano, debido ao moito que choveu nos últimos meses, pois, aínda cortando a erva en algún lugar, a semana seguinte habería que volver a estar cortando, non? E é completamente imposible asumir esa intensidade de desbroce. E como ben decía o señor de Democracia Ourensana, a maiores contamos con un servicio de limpieza no que só se lles pode exixir que fagan un desbroce anual de todo o que é o término municipal, sobre todo do rural. Así que ante esta situación, pois temos un plan de choque que se preparou nos últimos días e vamos a intentar darlle saída coa máxima dilixencia posible, pero está ben que coloquemos cada cousa no seu sitio, porque a veces é injusto, porque ao final tendemos a decir que non traballa, que non se organizan. A mí me consta que están a traballar un montón, que se organizan e que intentan facer o traballo o mellor posible, pero son poucas persoas para tanta extensión, para tanto espacio. E entrando no que é o Parque do Peco, concretamente no Parque do Peco, cando falan de sustituir os areeiros, decirlles que
no Servicio de Medio Ambiente non consta ninguna reclamación por parte de ningún veciño da zona que pedirá que se sustituíran eses areiros. Con respecto á alambrada de protección das canastas, decirles que xa o Consello Municipal de Deportes o ten dentro das súas prioridades para facer, porque sí é verdade que está en mal estado a rede, e me consta que o teñen dentro das súas prioridades. Falamos de que se sustituíron e se repararon vallados nos últimos meses que estaban en moi mal estado. O que son os camiños de Sábrego, Area, pois se teñen que reparar ano a ano, porque coas corrientes de auga que hai, pois necesitan unha reparación diaria. En canto á organización e señalización do que ten que ver coa zona de gatos e a zona de cans, comentarlles que, como xa se falou fai uns días, se está a traballar precisamente en coordinación coa Consellería de Sanidade e con diferentes organizacións para habilitar espacios para que os donos de mascotas en toda a cidade podan ter lugares onde levar as súas mascotas, pedindo o máximo civismo posible e, a súa vez, poder prohibir que as mascotas circulen en lugares onde teñen que xogar os nenos, que é algo que saben que é un conflito. E despois a maiores, que eu creo que temos que pelearlo entre todos, que, como poñerlles un exemplo, fai uns días se ensañaron con unha escultura de Xosé Cid que estaba no Parque Miño, a tiraron o chan e non lles chegou con tirar o chan, senón que a emborronaron, non? E cando o señor Rei poñía aquí unhas fotos de uns bancos, están en mal estado, ten vostede razón, que poderían estar mellor, pero se ve que están claramente emborronados e entre todos eu penso que temos que traballar pois para mellorar todos e cuidar entre todos a nosa cidade, porque ao final é a cidade de todos. Teño que dicirles que temos que votar a favor da moción porque hai que mellorar este e os outros parques, pero apetecíame matizarlles esas cuestións porque creo que son importantes e así, se respetamos o traballo de todos, as cousas irán mellor. Moitísimas grazas. Ten novamente a palabra, se así o desea, o señor Rei. Gracias, señor alcalde. Eu, cando preparaba a moción, xa máis ou menos como podemos ver na foto, Curumen Salú e vou ao parque a facer unha foto en varias das diapositivas que presentei o día 28 e logo, posteriormente, uns días despois, cando xa estaba presentada a moción. Porque, claro, eu estaba pensando, imaginaba que sean problemas coa concesionaria, falta de financiación, en fin, algún tipo deste tipo de cuestións a defensa do señor Araujo, pero claro, cando vemos que en 5 días, cun fin de semana por medio, se arranxa o problema, por lo menos o problema do céspede é que é unha cuestión de voluntad política. É unha cuestión de xestión pura e dura, é dicir, non é unha cuestión de que falten cartos ou de que falten outro tipo de medios. Logo, evidentemente, temos a manía, despois dun ano de goberno, é dicir, eu vou dizer unha cosa, é dicir, nos fai un ano perdimos unhas eleccións, e os ciudadanos castiganos da forma que consideran oportuna. A partir de aí, os que están examinados son ustedes, non somos nós. É dicir, leva un ano gobernando. Un ano gobernando significa un ano xestionando. E a capacidade que ten de facer marketing, publicidade, é impresionante. Eu teño que reconocerlle que eso nadie pode superar ao Partido Popular. Ahora, a realidade é caprichosa. E un ano despois hai o que hai. Entonces, un ano despois están sin arranxar contenedores soterrados, están sin arranxar ordenanza de veladores, temos a RPT e os orzamentos a mes de maio todavía sin aprobar. O mellor con os presupuestos aprobados o día de hoxe había outro tipo de solución. Eu non sei se o mellor digo alguna barbaridade, pero solamente que aí había un informe con 19 millóns de euros de superávit. É dicir, non é por falta de cartos polo que nos arreglan os problemas, o mellor é por falta de xestión, que é outra cousa moi diferente. Está sin arreglar, non hai planes de empleo. Destrúyense proxectos estratégicos como pode ser a estación intermodal ou o edificio da Confederación Hidrográfica. En fin, hai unha falta de xestión evidente. Por lo tanto, o que teñen que facer, penso eu, é deixar de facer oposición é gobernar. Leva un ano gobernando. Cando falamos de que ustedes non podíamos, que nós non podíamos contratar, e que o Partido Popular denunciábamos cada vez que contratábamos na anterior legislatura, por unha cuestión de legislación estatal, co cual é impresionante a incoherencia que usted manifesta neste tipo de cuestións. Por lo tanto, e novamente, ademais felicitando ao señor tanto Miguel Doval como a Pablo, que fixeron unha exposición estupenda, decir que nós facemos outra aportación en positivo. Vemos que non é un problema aislado o Parque do Peco. O Parque do Peco é un exemplo básico dun barrio emblemático que podía ser calquer outro barrio ou calquer outro parque. É dicir, a situación dos parques é así un ano despois, repito, que o 24 de maio cumpre un ano que ustedes ganan as eleccións, un ano despois de goberno. E, por lo tanto, facemos esta aportación con a mellor das voluntades, para recuperar o entorno, unha zona verde importantísima para a cidade, para que se responda á demanda veciñal. Non se escapa nadie que nós, cando facemos este tipo de mocións, é porque os veciños, de alguna forma, reclámanos isto. É dicir, o que non podemos esperar é que nós, veña un goberno, veña un veciño a reclamarlle unha cousa para arranxala. É dicir, que o goberno ten que estar e anticipar ese tipo de problemas, porque senón sería a cultura do favor de toda a vida.
Se un veciño, pídeme que lle arregle un problema, arreglo porque me pide, non. É un dereito, non é un favor. Teñen que anticipar os problemas e arreglar os parques e xardíns da cidade antes de que ningún veciño veña e teña que reclamar por estado lamentable, como podemos observar nas diapositivas que presentei. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Doval. Garza, ten vostede a palabra. Pouco máis que añadir, simplemente estou seguro e coincido neso co señor Araúxo que o personal de medio ambiente traballa a destaxo, pero, según teño entendido, po medio rural, po perímetro rural, hai 2 traballadores. Co perímetro rural que ten Ourense, 2 traballadores, é imposible que atendan o perímetro rural. É dicir, é que non acaban nunha punta, xa teñen que empezar na outra e chegan tarde. Por iso que, qual é o problema real? O problema real é que habrá que dotar a Consellería de Medio Ambiente do personal adecuado para que cando chegue a época dos desbroce, pois se faga. Eu coincido co amigo de Democracia dun calendario, que a xente sepa que se hoxe teño erva alta que van chegar pasado mañá. Entonces, xa non nos desesperamos tanto, porque parece que, o sea, borras un pouco esa sensación de abandono de que pasen os días e non che corten as ervas. Si establecemos un calendario, sabemos o día que lle toca a cada sitio, todos temos un pouco de paciencia porque sabemos que non hai unha varita máxica. Entonces, pois, bueno, sí, incidir en eso sí que temos que practicarlo todo na educación cidadá para que a cidade a arranxemos entre todos. Todos somos parte da cidade e neso tamén coincido plenamente, nada máis. Moitas grazas. Ten a palabra o señor Prol Sobrado. Ten vostede a palabra. Vale. Solo un par de cousiñas. Isto que me encanta de presentar a moción dun parque que se fixo no 2006 cando estaba gobernando tal e pasaron 10 anos e está mal. Entón, a culpa é de quen estaba gobernando. Vamos a ver se pensamos unha vez, hoxe, o parque está mal. Fin da historia. Así de sinxelo non temos que andar, e non o digo por nin defender nin criticar, o sea, digo por o parque está mal. Eu, como persoa, me la sopla que gobernara o PSOE, que gobernara o PP, os naranxas ou os morados. O parque está mal. Eu quero que o arranxe. Así de sinxelo. Logo, despois pensamos o tema do descrédito que ten a clase política. Nos ha jodido, claro. Se andamos con estas historias de, claro, é que sí, bueno, está mal, pero claro, que como ti estabas gobernando, pois eu solo levo tanto tempo, non sei que, o tema da climatoloxía, que sí, que influe, pero sabemos onde vivimos, que pode vir máis forte, pode vir menos forte, pero sabemos onde vivimos. O tema tamén de hai pouca xente, se está gobernando, entendemos que podamos ter todas as limitacións posibles, pero o tema de presupuestos de contratar xente está de maus do goberno, que depende de outras cousas, sí, pero está de maus do goberno, non é plan de decir, bueno, claro, é que temos pouca xente, sí, claro, hai pouca xente, pero entón haberá que contratar máis xente, ou haberá que organizar de outro xeito, ou haberá que facer algo para mellorar, máis que decir, sí, o que temos está mal, hai que propoñer solucións de todos xeitos, e a verdade, temos pouca xente, a organización é a que, por eso o que dicía de facer plan público, un calendario, a organización que se vai saber para que a lo menos a xente poida saber, pois, vanme vir facer isto tal día, ou vou ter que esperar un mes, entón, pois, ao mellor un sitio que vexo que ao lado da miña casa non van vir en todo o ano, pois, ao mellor sí que teño motivos para queixarme, máis que, pois, bueno, pois, está a erva alta, viñeron fai 2 semanas e ainda a hora está alta e ainda vou ter que esperar, sabes, cuestión de eso. De todos xeitos, tamén recoñecer, como ben fixo o concelleiro Araujo, a labor que fan as brigadas de mantenimento, porque con tan pouca xente pois fan o que ben poden, pero a nosa labor, máis que queixarnos do número, é facilitarlle esos medios para que poidan facer o seu traballo de xeito correcto, que dispoñen de máis efectivos e que podan pois facer o que
o que se require deles, porque esa é a nosa responsabilidade como políticos, máis que andarnos queixando. A nosa responsabilidade é dar os medios para que se solucionen os problemas. Nada máis. Moitas grazas. Ten para pechar as intervencións o concelleiro Araujo Fernández. Está vostede na súa palabra. Denlle voz, por favor, novamente. Aí está. Como me consta que os compañeros que participan na área de infraestructuras e medio ambiente aquí presentes fan semana a semana aportacións en positivo, porque me consta, e intentamos atenderllas cada unha nas súas áreas, cada unha nas súas zonas onde viven ou por onde pasean, pois quero agradecerlo públicamente, intentamos tamén atendelas, pedir disculpas, como decía antes, porque neste momento non temos a capacidade suficiente para asumir de golpe todo o que é o desbroce da herba debido ás cuestións que lles expliquei antes, nas que non me vou a repetir, simplemente dicirles que o ano pasado nos entramos no goberno e cando se empezou a facer o desbroce foi no mes de xullo, que dicir, houbo axuda por parte da, houbo que facer o plan de choque da empresa da limpeza, houbo axuda por parte da Deputación Provincial e intentamos tamén contratar incluso algunha empresa que nos axudara, máis as brigadas, porque no mes de xullo a situación dos desbroces era caótica. Neste ano, pois, dimoslle prioridade a determinadas zonas, por exemplo, puxemos o acento pensando na Semana Santa e na cuestión turística. O mellor podíamos elegir outra prioridade, pero elegimos esa, todo o que tiña que a marxe dereita, a marxe de esquerda do río Miño, porque por ali é por onde circulan máis turistas e, como comprobarán, está en un estado aceptable, se fixo un desbroce. Aí tamén se melloraron os accesos ao aparcamento do Muiño da Veiga gracias a unha colaboración coa Deputación Provincial, e aquelo cambiou o 100%, e a maleza ali sí que era tamén estaba moi presente, e insisto, intentaremos na medida do posible pois darlle saída a todas as peticións. O que sí lles quería aclarar, poderame creer ou non, pero eso non ten nada que ver con ninguna indicación política. Pode ser casualidade, pero podíalle dicir que sí, porque ao final fagolle caso todas as semanas das peticións, ou intento, non? Facerlle caso de todas as peticións que nos fan, pero neste caso non ten nada que ver con unha indicación política. Isto, como saben, pertenece á empresa que fai a zonas verdes da Ponte, e non tuvo ninguna indicación política. O que sepa o contrario, que o demostre. Pero non é o caso, asegurolles que non. Podíalle dicir que sí, que non me costaría nada. Gracias. Moitísimas grazas. Pasamos, por tanto, a votación desta moción nos termos que se plantexaron no presentándose emendas. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Polo tanto, queda aprobada por unanimidade con 27 votos a favor. Perdón, con 26, que faltaba un membro desta corporación. Pasamos a seguinte moción, moción do Grupo Municipal de Democracia Ourensana relativa á busca dunha solución á Banda Municipal de Música de Ourense. Ten a palabra o señor Pérez Jácome. Ten a palabra. Hola. Resulta que antes se dijo aquí, que debíamos mirar otros modelos, cuando hablábamos de la plaza de Abastos, del puente, que debíamos mirar otros modelos de que funcionen en otras ciudades. Pues hagámoslo, por ejemplo, en el AVE en Murcia. Una semana después de que el señor alcalde dijera que la ministra nos mandó aquí una cartita y nada más, en Murcia, por la presión que metieron, el AVE va a llegar soterrado y van a invertir 500 millones de euros. Pues Barquero, Martiño y señor alcalde, copiemos a otras ciudades, presionemos al Estado, que es lo que ustedes no hicieron aquí ese día traicionando a Orense. Respecto a Orense, antes que hizo una alusión de nuestro grupo, no está, sí que está, para estar detrás de la cámara. Dice, señor Jácome, desde que usted pide dimisiones, a solo le dimiten a usted. A ver, vamos a hablar, hombre, mira, antes de que dimitir aquí en nuestro grupo dimitió el concejal vuestro, el número 2. Y hay una gran diferencia. Fíjate cómo metiste la pata por haber sacado ese tema de conversación, porque vas a quedar escaldada. Mira, nuestra compañera, como luego verás, se marcha porque es tan responsable que al estar en otra ciudad, bueno, ahí se explicará después los motivos, pero se va a otra ciudad y deja al irse a otra ciudad y dejar de ser concejala, deja de percibir lo que se recibe aquí por venir a plenos y a juntas de área. Deja de ganar. Pero el vuestro, el que dimitió el vuestro, el número 2, como Baltar le bajaba el sueldo, dejó la política porque perdía. ¿Te das cuenta la diferencia entre uno y otro?
El nuestro se va, aunque quedando se ganaba, y el otro, como perdía, dice, bueno, carallo, aquí non me quedo que perdo máis cuartos. Fíjate qué diferencia entre unos y otros. Y tú aún tuviste valor de sacar la lengua a pacer. Como dice en el refrán gallego, vai falar de merdo que máis cagado está. Bueno, respecto a lo de la banda de música, yo tengo un don, y tengo un don para saber la gente qué talento tiene. Usted sabe que el 99% de la población, quizás un 98, 99, no sé, lo tengo más o menos calculado, he hecho grandes estadísticas, no se dedica a aquello para lo que nació. El 98-99%. Casi nadie se dedica a aquello para lo que realmente se nació. Es muy difícil emparejar vocación y talento. Muchísima gente dice, yo me quiero dedicar a esto porque me gusta, pero no tiene auténticamente talento para eso, ¿no? Y me llama la atención porque aquí en la banda he visto una cosa, que voy a decir una cosa de la banda, y yo creo que son buenos gestores, porque para la demanda que tiene el producto, realmente lo han gestionado muy bien, y están luchando de una forma exagerada por volver a recuperar su estatus. Cómo luchan es para quitarse el sombrero. Y con un apunte que me mandaron ahora, alguien de la banda, y yo lo reflexioné y dije, joder, tienen razón, carallo. Me dicen los de la banda que nos deixen a nosa Plaza de Abastos, que abrimos la mañá mismo, funciona de puta madre. Y tienen toda la razón. No, tienen toda la razón. Como le dejemos a los de la banda, la Plaza de Abastos es referente nacional. Porque hay que quitarse el sombrero, cómo están luchando, por lo que están luchando y cómo luchan. Ojo, lo cual no quiere decir que yo haya cambiado mi opinión. Yo sigo pensando de otra forma. Pero cómo luchan por eso, me parece impresionante. Respecto a lo de la banda, esa es nuestra postura. No estamos de acuerdo porque creemos que el espectáculo debe pagar el espectador, pero vosotros pensáis de una forma distinta. Entonces, hombre, como sois mayoría, ya no vamos a entrar por ese cauce, ¿no? No hay nada que decir en ese tema, más ya hemos traído aquí lo de la banda varias veces a hablar, para que vamos a seguir hablando del mismo tema si ya está dicho. Lo que nosotros apostamos, pues es un modelo que queremos poner sobre el tapete. Creemos que externalizar la banda, estamos a favor de las externalizaciones cuando las externalizaciones produzcan una mejora de si alguien lleva el servicio. Por ejemplo, la Plaza de Abastos no hay nada que externalizar, lo puede llevar el Concello porque eso son apas contadas, es una chorrada. Sin embargo, hay otros servicios que hay que externalizar porque a lo mejor técnicamente no se puede, como es a lo mejor el servicio del agua. Hoy en día está tan sofisticado que a lo mejor el Concello no puede abordarlo. Pero el tema de otros elementos básicos no hay por qué externalizarlos. El tema de la banda, nosotros creemos que se puede hacer una banda amateur, no creemos que se deba sacar el pliego a concurso a hacer un pliego profesional. Estamos en contra de ese gasto y además estamos en contra de hacer un pliego profesional y externalizarlo. Se puede hacer perfectamente para aquí, de hecho, ¿para qué tiene tantos empleados en cultura? ¿Para qué tenemos tanto déficit de empleados en cultura? No tiene sentido. Tenemos instalaciones, tenemos empleados, ¿para qué hay que externalizar nada? Lo podemos hacer nosotros. Y yo creo que es perfectamente... Lo ideal es hacer, en mi opinión, una banda amateur donde los amantes que vivan en Ourense ciudad toquen en esta ciudad al menos una vez al mes, tengan una pequeña remuneración. Los conciertos saldrían mucho más baratos, tocaría gente que realmente tocaría por amor al arte, porque cuando no se es profesional, mucha gente hace cosas por amor al arte, igual que es cuando se va a correr en atletismo, o gente que escribe y no es profesional. Y en el tema de la banda, la música, que es algo que gusta, pues se puede hacer perfectamente, serían profesionales, muchos serían profesionales que vendrían a tocar para la banda de Ourense y tendrían una remuneración. Obviamente eso es el modelo que nosotros defendemos y creemos que es el mejor. Ourense seguiría teniendo una banda de música para los pasacalles y para dar algún concierto de vez en cuando. Un concierto que tiene muy poca demanda por el público, una demanda bajísima, y que si cobras entrada ya, a lo mejor son 10 personas por evento. Entonces creemos que es el modelo que nosotros defendemos. Y nada más, una banda amateur, muchísimo más económica, y que sería realmente, sí podría ser realmente un orgullo de la ciudad, porque vendría realmente con un espíritu de vocacional. Nada más. Moitas grazas por Ourense en Común. Señora Piñeiro Prada, ten vostede a palabra. Gracias, alcalde. Antes de entrar en materia, e espero que non sexan moi severas con isto, porque me vou sair de tema, temendo que máis tarde non teñamos ocasión de decilo. Queríamos darlle un saúdo agarimoso a Ana Isabel Rebanales. Agradecerlle a súa forma de traballar e o seu carácter político. Sí, le dicía. Pero que sí que vades a ter tempo despois, seguro. É que cando se marchou Paco non podemos despedirnos todos de Ana Digo que Isabel. cando se marchou Paco non podemos decir nada, por Bueno, eso me pero remito aos antecedentes. o portavoz de cada grupo, entendo que vai así se solicitou tamén por algún grupo e despois ela falará e falarán tamén os portavoces, o sea que sí Bueno, que pois tedes. o agarimoso saúdo xa o deixamos para despois logo. Gracias. Entrando entón en materia. Ourense en Común, no pleno de setembro, xa fixemos un recoñecemento, efectivamente fixemos un recoñecemento a unha institución centenaria. O sea, non nos avergonza decilo, ni nos temos que esconder, pero
Inmediatamente despois colocamos en riba da mesa os cuestionamentos que nos parecían pertinentes, intentando fuxir dunha lógica de bons e malos, e sobre todo sen demonizar aos músicos da banda, senón recoñecéndolles o seu traballo. Os músicos da banda non son millonarios, non son prevaricadores, non son criminais. Entón, para empezar, imos de recoñecer o seu traballo aos músicos da banda e poñamos, digamos, o foco da mirilla das cuestións trascendentais que é de onde ven toda esta polémica. Para nós, o que é caldo de cultivo do que está a pasar, xa o dixemos en setembro, é a xestión opaca e pouco transparente da banda. É fundamental a mellora dos estándares de transparencia no referente á publicidade e actualización dos estatutos polos que se rexe, onde deberán figurar uns obxectivos artísticos e de xestión. Asemade destes estatutos, un informe anual de xestión deberá dar conta da actividade desenvolvida cada tempada, informe no que figuraría unha memoria das actuacións cuantificadas e uns indicadores de calidade das mesmas. Ademais, creemos que outro grande problema coa banda foi a programación da propia banda. Se se programa mal ou se programa pouco, dende logo que, claro, non é rendemento. Neste plano, apostábamos pola refundación da banda como un organismo municipal que aparecería reforzado, ademais, no seu perfil pedagóxico, aumentando as visitas ás escolas do Concello, a realización de concertos didácticos e a ampliación do repertorio para chegar a novos públicos, especialmente á infancia. Fixemos unha emenda que no fondo é o acordo que trouxemos en setembro ao pleno. Basicamente, a constitución dun grupo de traballo que estudie este problema. Un pouco concorda co segundo acordo da moción que plantexades, pero sin aventurar conclusións. Non podes plantexar un grupo de traballo que estude, que pense, que analice e que saque unha conclusión e decirlle xa cal é a conclusión que ten que sacar ese grupo de traballo, porque iso moi democrático non é. Dicir, si, fagamos un grupo de traballo. Eu non defendo, non comparto a túa opinión, Gonzalo, escoítame un segundo, non comparto a túa opinión, pero farei todo o posible para que podas defendela. Entón, non comparto a túa opinión, ou mellor hai outra xente que ten outras opinións, sentemos esas opinións nunha mesa, non adiantemos conclusións, porque eso non é unha mesa de traballo participada, eso será outra cousa, será un amago de mesa, será, non sei, pero non é unha mesa participada, sentémonos nunha mesa e intentemos buscar a mellor das solucións, e ali defende o teu modelo de xestión. A emenda creemos que é totalmente constructiva. Eu creo que, ademais, moitas veces se critican as prácticas asamblearias e o pensamento colectivo, pero mirade, o pensamento colectivo é sempre eficaz e efectivo. O que non é eficaz de ninguna maneira é isto: opacidade e conversas a varias bandas. Iso é o que non é eficaz. Opacidade por qué? Porque a información da que dispoñemos sobre os bandazos que se deu neste tempo coa banda de música foi mínima e a solicitamos en multitude de ocasións esa información. E a información é mínima, non temos os informes técnicos que solicitamos, nunca os podemos ver, sabemos que existen, pero non tivemos opción a chegarnos a coñecelos. As conversas a varias bandas crean malos entendidos e información sesgada. Por eso defendemos sempre sentar as partes implicadas nunha mesa, aos axentes sociais, forzas políticas e técnicos, e chegar a mellor solución para o ben común. Iso é eficiencia, e se tivera feito en setembro como propuxemos nós, probablemente agora non chegaríamos a esta situación. Entón, sentarnos nunha mesa, poñer a todos os axentes implicados a falar e a debatir, non é ineficiencia. A ineficiencia de agora, non se fixo esa mesa e seguimos en maio, creo que foron 8 meses despois, coa mesma situación ou peor. Entón, a nosa emenda creemos que é constructiva, que hai unha parte da exposición da moción que vai na liña da propia emenda, e creemos que isto non tería que ter chegado ata aquí, que isto xa se podía ter arranxado en setembro cando o propuxemos. Moitísimas grazas por... Perdón. Señor García Tejerina, ten vostede a palabra. Gracias, señor alcalde. Buenos días a todos y a todas.
10 de abril de 2015, 6 de mayo de 2016. 13 meses menos 4 días, 4 enmiendas sobre la banda de música. En la anterior moción que se presentó, yo comenté, no sé si acertadamente, que cualquier persona que viniese de fuera y estudiase un poquito esto, llegaría a la conclusión de que la banda se convertía en el eje vertebrador y de la gobernanza del Concello de Ourense. Ahora casi puedo afirmar, no sé, no con seguridad, porque nunca se puede afirmar con total seguridad, que la banda se ha convertido en la reina del baile, así de claro. Nosotros no vamos a repetir el argumentario que en las anteriores mociones habíamos defendido. Creo que es una pérdida de tiempo, porque además ahí están las actas y se puede leer. Nuestra postura está recogida en acta y esa es la que vamos a seguir defendiendo. Decimos sí a la banda y por lo que reflejan las encuestas publicadas hasta ahora, la mayoría de los ciudadanos a los que se ha preguntado también defienden esa postura. Hace unos días se celebró una reunión del Consello Municipal de Cultura. En dicha reunión, al final, que la concejala Belén Iglesias explicó un poquito cuál era la situación actual del tema de la banda de música, pero allí se reflejó que había un interés especial por parte de casi todos los representantes de las asociaciones culturales que están incluidas en el Consello Municipal de Cultura, de que este tema se solucionase y se solucionase bien. Decimos sí a la banda, ya les digo, y porque no podemos perder una institución centenaria que ha estado tan ligada a la ciudad y la historia cultural de esta ciudad tampoco en algún momento se puede entender sin la aportación que ella ha dado la banda de música, que ha contribuido a difundir la cultura musical y ponerla al alcance de muchos ciudadanos. Con relación a la moción que presenta Democracia Orensana, nosotros de verdad respetamos la argumentación y los postulados de Democracia Orensana, pero no compartimos la visión y el posicionamiento sobre la banda. Su defensa en contra de la actual situación no es ni mejor ni peor, es diferente. Entonces, lo que sí, y es una postura totalmente respetable. Queremos una agrupación, una banda, como se quiera llamar, profesional, que deje bien alto el pabellón de la ciudad. Sin entrar en el contenido en la exposición de motivos por los cuales presentan la moción, voy a pasar a los últimos puntos, que es pedir al alcalde que se anule la vía de un pliego de contratación para externalizar el servicio. Bueno, nosotros en este punto no estamos de acuerdo, porque entonces iríamos en contra de lo que estábamos defendiendo siempre, porque nosotros defendíamos la postura la que fuese más legal, que era o un convenio o un contrato público. No lo sabíamos. Parece ser, por las declaraciones que el alcalde hizo hace poco, que bueno, tanto los técnicos del Concello como la asesoría jurídica y intervención habían optado porque la postura más correcta era la de hacer un contrato público. Perfecto. No vamos a entrar en más. Lo que sí es, y que lo apuntaba antes Leticia, que nos queda ese regusto de no conocer cuáles son los términos de ese contrato, ni incluso, que lo hemos pedido en muchísimas juntas de área, incluso en la última, conocer el informe jurídico para poder tener una opinión más acertada sobre el tema. La concejala nos dijo, tenemos el informe jurídico, después del pleno podéis pasar a verlo. Vale, bien. Es una postura tan correcta como cualquier otra, pero es esa la que hay. Es decir, lo que decía Leticia tiene razón. Hemos pedido por activa y por pasiva, yo creo que, vamos a ver, una de las primeras
juntas de área en la que se pidió información sobre cómo iba el tema de la banda de música, debió ser allá por el primer pleno del mes de septiembre, que ya nos dijeron, estamos trabajando en ello. Mire, pronto se va a cumplir un año del actual equipo de gobierno, y como es un tema que a ustedes les corresponde decidir, pues muy bien, allá ustedes lo que vayan a hacer. Lo que sí está claro es que cuando ustedes tomaron posesión del gobierno, encima de la mesa había un borrador de un pliego que se había dejado, que en ese borrador se incluían algunos de los requisitos que tenía que cumplir un poquito el pliego de condiciones, ¿no? Entre ellos, pues se trataba de impedir que accediese al contrato de la banda, pues agrupaciones que no. Moitísimas gracias, quedou excedido. Ten agora a palabra a concelleira, señora Iglesias. Señora Iglesias Cortés, está vostede na palabra. Muchas gracias, señor alcalde, y buenos días a todas y a todos. A la señora Ledicia, entre otras cosas, le diré que los procedimientos de contratación de las administraciones públicas no funcionan a raíz de mesas de trabajo, y al señor Tejerina le contestaré en la segunda intervención. Vamos a centrarnos en la moción, y en menos de 2 años, traemos a este salón de plenos 4 mociones, con estas 4 mociones que tienen que ver con la banda municipal. Esta hace la cuarta. El 4 de septiembre del 2015, el 10 de abril del 2015, el 30 de junio del 2015 y ahora en mayo del 2016. De estas mociones, 3 han sido de democracia ourensana. Hablaban alguien por ahí que si se criminalizaba a la banda municipal de música. Yo creo que aquí solo hubo un grupo político que ha hablado en contra de la banda municipal de música, y ese grupo político ha sido, con todos mis respetos, que todas las opiniones son válidas, Democracia Ourensana. En todas las mociones que presenta Democracia Ourensana se pretende que los ourensanos y ourensanas no podamos disfrutar de una banda municipal de música de calidad, matizo, de calidad y profesional. Son 2 adjetivos importantes que le añado a eso. La última novedad que nos presenta Democracia Ourensana es que esa banda municipal esté formada por aficionados. Ourense quiere una banda municipal de calidad. Nos habla también en la moción Democracia Ourensana, empieza diciendo: Democracia Ourensana trae una vez más a este pleno una moción sobre la banda municipal de música de Ourense en un último intento por hallar una solución que encaje en los intereses de los ciudadanos, que es lo que prima. Lógicamente lo que prima son los intereses de los ciudadanos, pero aquí, ¿a qué intereses nos estamos refiriendo? ¿A los intereses de los ciudadanos o a los intereses de Democracia Ourensana? ¿O a los intereses del señor Jácome? Porque yo creo que los intereses de los ciudadanos ya hablaron, la opinión de Ourense ya habló, y los ourensanos quieren banda municipal, y además los ourensanos incluso quieren una banda municipal. Con respecto a esto, hay veces que hay que decir que los preceptos del corazón no van a par con los preceptos de la ley, pero sí quieren, y Ourense ya habló. Este gobierno municipal quiere y desea que los ourensanos disfruten de ella. Usted, si algún día tiene capacidad de gobierno, tendrá toda la libertad para decidir qué tipo de banda municipal quiere, si quiere una banda profesional o bien si quiere una banda de aficionados. La necesidad de una banda municipal de música, su valía y profesionalidad están más que demostrada a través de su perdurabilidad en el tiempo. No vamos a empezar a hablar aquí de toda la capacidad didáctica que ha tenido la anterior banda municipal, de todos los conciertos que han dado, de todas las actividades protocolarias, etcétera, porque de eso ya se habló en muchos y anteriores plenos. Sí vamos a hablar aquí de todo el recorrido y de toda la necesidad que Ourense muestra de una banda municipal, y que no es un capricho de un mes ni de un día. Los primeros ejemplos ya vienen desde que la primera banda municipal que existe en Ourense, que es allá del año 1843. Hablamos de una banda de hace más de 176
año. Durante todos estos años, desde aquel año hasta ahora, los ourensanos han disfrutado de conciertos dominicales en la Plaza Mayor, han servido también de delicias para los ourensanos, para los visitantes, etc. Por lo tanto, las bandas municipales constituyen uno de los pilares más característicos de la cultura de la ciudad. Usted también, en su moción, habla en algún momento, dice... la calidad de la banda es también un punto de interés. No podemos hablar de profesionalismo cuando la banda no vive de sus espectáculos y la cual nos quita que esté formada por profesionales. De hecho, en Ourense hay decenas de músicos con el título de grado profesional de música. Yo no sé si ustedes lo saben, pero la anterior banda municipal, el 80% de sus componentes contaban con ese grado que usted me está diciendo, con ese título de grado profesional de música, y el 20% restante contaban con ese título de grado medio. Por lo tanto, yo creo que queda claro que este gobierno municipal quiere banda municipal. Bien, su profesionalidad y su valía está más que demostrada. No hace mucho hemos asistido a unas declaraciones hechas por el presidente de la Federación de Bandas en las que se decía que era una de las mejores bandas del mercado. Por lo tanto, debe quedar claro que ese gobierno municipal quiere y desea contribuir al fomento de la cultura, en este caso a través de una banda municipal, y para ello es necesario ajustarse a los procedimientos de contratación por los que rigen las administraciones públicas. Con respecto a la enmienda presentada por Ourense en Común, en la que solicitan elaborar un informe de funcionamiento, una mesa local, etcétera, etcétera, no podemos votar a favor de esta enmienda, porque si ustedes mismos están criticando que ya ha pasado tiempo, si ahora empezamos a reunir una mesa local, otra mesa local, llegaremos al año 2020 y no tendremos banda. Y además los procedimientos de contratación no son así. Hoy tenemos un pliego para contratar, un procedimiento abierto para contratar la banda municipal de Ourense, que probablemente irá a Junta de Gobierno para la semana que viene, y entonces Ourense podrá disfrutar de una banda municipal y siguiendo los procedimientos que nos marca la ley. Nada más y muchas gracias en esta mi primera intervención. Moitísimas grazas. Ten novamente o turno, señor Pérez Jácome, por un espazo de 3 minutos. Hola, vamos a ver, ¿por qué motivo el señor alcalde nos ruega que por favor lleguemos a un consenso con los contenedores y nos reunamos y casi se nos pone de rodillas en la última reunión para solucionar el problema de los contenedores soterrados, y en la banda no quiere reunirse para hablar de esto? O sea, quiere consenso en lo que le conviene. A ver, dime, Belén, ¿por qué queréis consenso en los contenedores, que hay que solucionar el problema, y la banda ya lo solucionáis vosotros en su rollo? Dime por qué. O sea, ahí el consenso os da igual, ¿no? Ourense en Común dice que proponer una mesa de no sé qué. Nosotros proponemos... Belén, esto no va a llevar tiempo. Digo antes de 10 días en la moción, que antes de 10 días tenemos que reunirnos. Ourense en Común propone que en la reunión... proponen cantidad de mesas. Antes ya proponían otras mociones, en cada moción proponen unha mesa, van a facer unha mueblería, proponen unha mesa para cada moción. E a historia é a seguinte: quieren traer a la banda. ¿Cómo vas a traer a la parte implicada? Que es lo que dijo Tejerina ya hace unos meses aquí. ¿Cómo vas a llevar a la parte implicada? O sea, es como si quieres hacer un nuevo pliego de limpieza y vamos a llamar a los de Copasa, que vengan a ver qué opinan. Pero tú, voy a hacer un puente, a ver, vamos a llamar a Copasa a ver qué opinan, a la mesa de control de las negociaciones. O sea, es el colmo. Decir varias historias, por ejemplo... el tema de amateur, vamos a ver. La banda, y está aquí, lo que dije antes de que, por ejemplo, la gente no se dedica a aquello a lo que tiene que hacer. La gente no suele dedicarse a aquello para lo que nació. Por ejemplo, tú no sabes nada de cultura, porque a ti una agencia del mundo del espectáculo, con las que yo trabajo, agencias del mundo del espectáculo, no te contratarían ni de secretaria. Tú eres una persona que seguramente eres buena en educación, pero ¿qué sabes tú de cultura si no tienes ni idea? No tienes ni idea de los grupos de vanguardia musicales de hoy en día. ¿Sabes grupos de vanguardia musicales de hoy en día por dónde va la tendencia? Me estás diciendo que los orensanos quieren banda de música. Pero vamos a ver, quieren banda de música, cuesta 400.000 euros. Y resulta que los amantes de la banda de música normalmente son 100 personas las que van a verla. Bien, si nosotros tenemos que darle 400.000 euros para cada grupo de 100 personas que a la que le gusta un estilo, porque habrá gente que le gusta el heavy metal, habrá que criticar 400.000 euros para el heavy metal. Luego el blues, luego el jazz. Tenemos que cubrir las necesidades, las apetencias culturales de cada grupito, dedicarle 400.000. El Ayuntamiento de Ourense tiene 100 millones de euros, no llegarían. Los 100 millones de euros no llegarían. Pues si le dedicamos 400.000 euros para 100 personas, no llegarían. Mira, dices tú que la gente de Ourense ya demostró que quiere banda. Perdona, eso se llama oferta y demanda. Pon en el auditorio a la banda de música, poner 5 euros de entrada y a ver cuánta gente va.
A mí no me vale que firmen quiero la banda de música. A mí no me vale que diga un tipo de Coruña tienen mucha calidad, está entre las mejores. Eso el señor Guedes sabe que no vale nada. El equipo tal es de los mejores. ¿Cómo es de los mejores? Eso habrá que medirlo. Hay una competición y una clasificación. Pues en el mercado igual. Todo el mundo quiere a la banda. Es como si yo digo, oye, todo el mundo quiere comprar esta nueva marca de bizcochos. No se vende uno. No, si todo el mundo quiere, se venden. Es la oferta y la demanda, es el ABC. Decir de respecto a los amateurs, mira, y lo dice aquí otra vez el señor Guedes, perdona, le puedes preguntar, mira, hay bandas amateurs de música en Valencia, pasa que tú de cultura como tienes ni idea, en Valencia hay bandas de música amateurs que tocan mejor que la banda de Orense, pero que le dan 1000 vueltas y son amateurs. Muchas son profesionales y otras son amateurs. Y hay muchos amateurs que le dan 1000 vueltas. Y aquí lo sabe por el fútbol, que hay clubs amateurs que le dan un baño. Moitísimas grazas. Ten agora o turno a señora Piñeiro Prada. Está vostede na súa... Pois claro que propoñemos mesas, porque creemos que neste Concello hai moita xente que ten moito que dicir e non creemos que neste Salón Nobre este a verdade absoluta. E por que propoñemos unha mesa cos músicos e máis con outros axentes, non solamente cos músicos da banda? É dicir, coa praza, para falar da Praza de Abastos da Ponte sí que nos interesa a opinión dos comerciantes e nos interesa a opinión dos praceiros, pero para falar da banda de música non nos interesa a opinión dos músicos da banda. Non nos interesa, que ese é un doble rasero de medir. Temos que falar cos que teñen que se sentar nesa mesa, os que ata o de agora estiveron facendo este traballo durante un cento de anos. É dicir, non podemos ignorar a quen estaba facendo este traballo, non podemos ignorar nin a súa voz, nin o seu punto de vista, máis outros axentes. Nunca estarei en contra de pecharlle a portas a ninguén nunha mesa de diálogo e nunha mesa de debate. Nunca estarei en contra. E, mira, Belén, é dicir, esa excusa xa non sirve. A excusa de que se agora nos sentamos nunha mesa, xa non chegamos a tempo a nada, porque esa excusa xa foi en setembro. Pasaron 8 meses e seguimos igual. Entón, se o mellor esa mesa fora feita en setembro, agora non estamos así. Entón, non repitamos excusas que xa non sirven, xa non valen. O que non serviu e que foi ineficaz ata o momento foi o de agora. Ademais, recoméndolle que faga vostede un exercicio de autocrítica neste asunto como fixo a señora Morenza co tema da praza e que ademais lle honra. Asuma que a súa responsabilidade, porque podémonos queixar de que se fale 4 veces da banda neste pleno, pero iso é o único que pode facer esta oposición, facer propostas a través de mocións. Quen non está a facer o seu traballo, señora concelleira, é vostede e asuma a súa responsabilidade que esta situación siga a ser así ao día de hoxe. Nós si estamos facendo o noso traballo e nos pode desgustar ter que falar 4 veces da banda neste pleno, pero é o traballo que podemos facer dende a oposición. E o seu traballo asuma a responsabilidade da situación a que estamos. Asuma a responsabilidade. Moitas grazas. Ten agora a palabra o señor García Tejerina. Señor García Tejerina. Gracias de nuevo. Estoy un poco nervioso y temblando porque estoy esperando la reacción de Belén a ver qué me va a decir y no sé, estoy un poco tenso. Pero voy a aprovechar estos 3 minutos que nos quedan para hablar un poco, que me quedaba un poco en el saco, el tema de los vaivenes que ha dado el tema, el problema, que es un problema, porque es realmente un problema, los vaivenes que se han dado desde que se retomó el tema de la banda allá por el mes de septiembre. Ya le comentaba que ayer en el mes de septiembre nos comentaron que, bueno, habíamos preguntado en la Junta de Área cómo iba el tema, nos respondieron que estaban trabajando. En febrero del 2016 el gobierno municipal anunciaba que rectificaba la idea de sacar a concurso la gestión de la banda y que intentaría seguir con la misma gestión que había anteriormente. Pero, ¿qué pasó? Que en abril vuelven otra vez atrás y hablan de confeccionar pliego de condiciones para sacar a concurso. Perfecto. Esa es la trayectoria. Yo creo, de verdad, que han perdido una oportunidad de oro y me vuelvo a referir otra vez al Consello Municipal de Cultura. El Consello Municipal de Cultura, y además que lo habíamos comentado, no está por escrito, pero así que iba a servir como canalizador de las inquietudes de todas de los colectivos culturales que había en la ciudad para trabajar y para colaborar. Es más,
conversación que tuvimos tú y yo, no sin micrófonos por el medio, habíamos comentado que qué bueno sería entrar a las reuniones del Consello Municipal de Cultura sin etiquetas colocadas, ¿no? Para aprovechar todas las opiniones de todos, ¿no? Qué ocasión perdida no meter el tema de la banda de música dentro de este tipo de reuniones del Consejo Municipal de Cultura y que los colectivos culturales que participan en el Consejo opinasen. No hacía falta ni más mesa, ni menos mesa, simplemente que esos colectivos nos ayudasen a salir del impasse. Y ya termino, que se me quedó en el tintero antes, que decía en cuestión de la moción, que en el último párrafo se debatirá una convocatoria, etcétera, etcétera, etcétera. A mí me da la sensación, o nos da la sensación en el grupo, que aquí lo que se trata de, en vez de seleccionar globalmente a una banda, se va a seleccionar individualmente a los músicos. Y creo que eso es un error. Eso es un error. Me da la sensación, porque ¿cómo se remunera después a este personal? Es una duda que nos queda. Nada más. Moitas grazas. Ten a señora Iglesias o seu último turno. Muchas gracias de nuevo, señor alcalde. Señora Ledicia, le quiero decir que me siento tremendamente orgullosa del trabajo realizado con la banda y se lo voy a explicar. Y vamos a ver si somos sensatos, porque aquí parece que hay veces que cuesta un montón hacer cumplir la ley. Año 2015, en julio, hay a un grupo de personas que se le acaba un contrato el 2 de julio. El 2 de julio se le acaba un contrato y todos sabemos, para que empiece a funcionar el siguiente pliego, que lo hay que hacer unos 3 o 4 meses antes. En abril del 2015, la señora Garrido decía: esta Consellería de Cultura está a trabajar en la redacción de un nuevo contrato en el mes de abril, y faltaban 3 meses. Eso lo decían en el mes de abril. Llegamos nosotros al gobierno y nos encontramos con un borrador de un pliego. No vamos a opinar ahora del borrador de ese pliego. Sí es verdad que empezamos a modificar ese borrador y en un momento dado los propios miembros que están ahí de la banda nos dicen a ver si hay otra posibilidad para adjudicar este contrato. Ante esa respuesta los escuchamos y decimos, pues vamos a ver si hay otra posibilidad. El 17 de febrero del 2016, la que les habla, dice: teniendo en cuenta que el Concello de Ourense ha contado siempre con los servicios de una banda de música y dado que en la actualidad carece de dicha prestación, solicito informe del que sería si sería posible concertar dichos servicios con la Asociación Cultural Ricardo Cortier, etcétera, etcétera. Este informe se le manda a la asesoría jurídica y la asesoría jurídica nos contesta el 15 de abril del 2016 y después de establecer una serie de argumentarios dice: por tanto, e resumindo, e salvo criterio mellor fundado en dereito, a única opción que se entende viable é a de acudir a unha contratación por procedimiento abierto. Y esto es lo que hay. Y me siento orgullosa, claro que sí, de cumplir la ley. Hay veces, y repito, y que entienda quien quiera, que el corazón, los preceptos del corazón no van de acuerdo con los preceptos de la ley, pero como decía Santo Tomás, ante la duda si razón y fe, seguimos la fe. Y aquí ante la duda de corazón y ley, lógicamente, seguimos la ley. Me hablan de este informe que me lo han pedido. Me lo han pedido el martes pasado y le dije que se lo daba este martes en Junta de Ara. ¿Cómo que no, que está en la convocatoria? Mira, y en el Consello Municipal de Cultura se estuvo hablando más de media hora de este tema. Esto es lo que hay. Y vamos a ser sensatos. Hay un contrato que se termina. Hay un contrato que se termina en julio y solo hay un borrador de un pliego, cuando se pudo haber dejado hecho porque no lo dejaron firmado. Y ahora vamos a actuar, y vamos a actuar conforme hay que actuar y conforme lo que dice la ley. Este pliego va a salir, está ya el procedimiento preparado e irá a Junta de Gobierno la semana que viene. Y este Gobierno municipal quiere tener banda, quiere que Ourense tenga una banda de profesionales y por eso lleva a Junta de Gobierno. Muchas gracias, señora. Señora Iglesias, rematou o seu tempo.
Sí, por favor. Pasamos, hai unha moción, por favor, hai unha moción presentada, entendemos que non aceptan a moción de Ourense en Común ou a moción non, a emenda, non? Perfecto. Non aceptan, pasaremos entonces a votar primeiro lugar a emenda e despois, dependendo do resultado, pois estamos falando dunha emenda ademais de sustitución. Vale? Votos a favor da emenda? Votos en contra? Abstencións? Queda, por tanto, rexeitada por 18 en contra, 3 a favor, 6 abstencións. Pasamos, entonces, a votar a moción tal cual foi presentada. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda, por tanto, rexeitada por 19 votos en contra e só 8 a favor. Pasamos ao seguinte punto da orden do día, moción do Grupo Municipal de Ourense en Común para que o Concello de Ourense elimine o uso de glifosato e outros herbicidas para matar ervas e arbustos. Ten a palabra o señor Doval. Ten 6 minutos, por favor. Señor Doval, moitísimas grazas. A ver se acabamos antes dos 6 minutos para reducir o tempo do pleno que... Entonces, repetir o que está escrito é un pouco engroso, pero bueno, falamos. O glifosato é un herbicida total non selectivo que se usa para matar ervas, arbustos e infiltrase no chan, é moi soluble na agua, persistente no medio ambiente e contamina acuíferos e é tóxico na fauna acuática e o gando. Non teñamos a tentación agora cos desbroces de usar o glifosato. Foi declarado pola Organización Mundial da Saúde como probable canceríxeno para o ser humano. As augas en Galicia, según os últimos estudios, están seriamente contaminadas. Moitas augas subterráneas presentan concentracións medias de glifosato durante o ano anterior no límite máximo permitido. E non menos importante, o papel que está xogando os herbicidas na morte das abellas en todo o mundo. Eu, que son un fanático das abellas, pois me preocupa moito a historia das abellas. De legislación estamos abundantemente servidos. En resumen, a maioría da legislación vixente indica reducir os riscos e os efectos do uso de pesticidas na saúde humana e do medio ambiente. Os Estados deben garantir a prohibición ou minimizar o uso de pesticidas nas seguintes áreas específicas: ao longo da estrada, en zonas utilizadas polo público en xeral ou por grupos vulnerables, como parques, xardíns públicos, campos de deportes, zonas de lecer e, sobre todo, próximos a centros de asistencia sanitaria. Esta legislación fai responsable aos concellos do control dos tratamentos que se apliquen no seu territorio e é a administración local a que debe dar as autorizacións correspondientes. En base a eso, propoñemos os seguintes acordos: erradicar o uso do glifosato e outros pesticidas tamén tóxicos para a nosa cidade, atopar alternativas orgánicas máis aceitadas e respetuosas ca saúde humana, co medio ambiente e cos animais. O uso de herbicidas será sustituído por métodos non contaminantes que non perxudiquen a saúde e o medio ambiente. Comenzar un traballo necesario para a transición cara a unha xardinería ecolóxica mantida públicamente con calidade e sostenibilidade, evitando o uso de pesticidas, podas excesivas e introducción de especies non adaptadas ao ambiente ou con necesidades hídricas excesivas. Isto xa falamos moitas veces na xunta diaria de adaptar os árboles da cidade ao entorno onde vamos a plantar. A veces poñemos plátanos onde non debemos, que nos reventan as aceras e depois temos que andar cortando porque nos comen a terra. Quinto, para axudar a garantir que esta medida é eficaz,
con efecto multiplicador beneficioso a nivel supramunicipal, o Concello apelará ao resto dos concellos da comarca para tomar as medidas na mesma línea de actuación. Pouco importa que aquí fagamos unha cousa, sino o Concello do lado fan todo ao contrario. Por razóns de saúde pública, e para evitar o uso deste tipo de produtos nocivos en xardíns privados, viveros de plantas, zonas que non están baixa responsabilidade municipal, por exemplo, os camiños, as vías, camiños de ferro, faranse campañas de sensibilización e sesións informativas dirixidas aos propietarios dos xardíns privados, profesionais dos viveros e xestores de outras administracións. Sétimo, que se fagan os estudios clínicos necesarios sobre a saúde dos traballadores e traballadoras dos parques e xardíns para valorar os efectos tóxicos sobre os seus organismos, inda que creemos necesario un mostreo poblacional suficiente para sacar conclusións epidemiolóxicas. Nada máis. Moitísimas grazas. Ten a palabra o señor Rei polo Grupo Socialista. Está usted... Gracias, señor alcalde. Primeiro vou facer un rato no que sería o glifosato e os herbicidas, dicindo que, bueno, que xa nos anos 40 empezaron a usarse este tipo de sustancias que contra os cultivos animais na Segunda Guerra Mundial. Posteriormente, o uso militar todavía se desenvolvese moito máis, sobre todo na Guerra de Vietnam, con terribles consecuencias para o medio ambiente, sobre todo para os seres humanos, e xa nos anos 70 os seres humanos éramos conscientes dos efectos perniciosos que tiñan este tipo de sustancias, e xa se empezan a prohibir moitos herbicidas e pesticidas, pero, bueno, a agricultura industrial e os intereses económicos, para variar, favorecen a multiplicación de herbicidas en tipo e en cantidade. Actualmente a comercialización chega a decenas de miles de toneladas en España, e tamén a importación de produtos de outros países que non teñen unha legislación tan, vamos a decirlo así, restrictiva como a española, fan que este problema en España sea bastante importante. E algúns fitosanitarios transmitense tamén a nivel de leite materno durante varias xeracións. O glifosato, como sabedes, é o máis utilizado, mata todo tipo de plantas que naceron, e aínda que se conoce perfectamente o que é altamente tóxico, existen informes toxicolóxicos que así o acreditan, utilizadas de forma masiva. A súa implicación en trastornos reproductivos ou incluso a súa relación co aumento da frecuencia de determinados tumores está máis que contrastada. Tamén é verdade que cada marca deste tipo de produto que se comercializa ven acompañada con outras sustancias que facilitan a absorción do glifosato e que multiplican a súa toxicidade. Bueno, feito un poquinho a breve descripción, que por suposto estamos de acordo, dos efectos perniciosos e nocivos, vou facer unha forma moi breve unha pequena alusión ao que sería a moción, non? Cando miro esta moción, máis ou menos no periódico de Cataluña del 22 de diciembre de 2015, vexo que claramente é unha copia ou unha fotocopia de unha moción que existía no Concello de Barcelona. É tal cual, prácticamente non hai ningún tipo de diferencia. E ali, bueno, o problema como tal, si existía, foi acordada por unanimidade por diferentes grupos políticos, incluído o PSC, o cual, evidentemente, como dixen ao principio, non vamos a contradicir aos compañeros do PSC, ademais estamos de acordo con este tipo de moción. O feito é que, ao ser unha copia literal da proposta do Grupo de Barcelona en Común, os 7 acordos de Ourense en Común son unha copia prácticamente textual do que sería aquela moción. Repito, esta moción trátase na Comisión de Ecoloxía, Urbanismo e Mobilidade do 22 de diciembre de 2015 no Concello de Barcelona. Bueno, hai unha única diferencia que eu encontrei nos 7 puntos de acordo, que serían que na explicación do acordo 1, a moción fala para a nosa cidade, na moción que presentades vos, en contraposición en os espacios verdes e na vía pública municipales que fala Barcelona en Común na súa moción. É a única diferencia que existe nos 7 puntos de acordo. Eu estaba un poquinho a ver que falaba na exposición para explicar esta pequena diferencia. Eu pensaba que o mellor vos referíades o feito de que no Concello de Ourense o mellor non era o problema exactamente igual que o que existía en Barcelona. Evidentemente este é un problema de toda a Unión Europea, é dicir, falaba ben Miguel de que decía que se nun Concello limítrofe faise a utilización destes produtos afecta tamén ao Concello de Ourense, é evidente, pero no Concello de Ourense eu falo coa capataz de parques e jardines, de espacios verdes, e pregúntolle se este tipo de herbicidas se están utilizando ou non no Concello de Ourense. E dime que xa fai 3 anos, xa gobernándonos, deixáronse utilizar. Estáse utilizando abono mineral, co cual non é un problema. Ahora mesmo no Concello de Ourense
non é un problema a utilización do glifosato, é dicir, a efectos municipales, polo que mesmo informan os técnicos municipales. Entón, que pasa? Evidentemente, a parte da moción, o feito de que se aprobe, non estamos de acordo porque certifica algo que xa se está facendo e, en todo caso, implementa unha serie de cuestións que estamos totalmente de acordo, como pode ser os viveiros, a concellos limítrofes, a utilización de particulares privados, co cual eso, de alguna forma, axuda dunha forma determinante o feito que se aprobe esta moción. Pero, deixando ben claro que no Concello de Ourense, a nivel municipal, en Parques de Xardín, fai 3 anos que, polo visto, según me informa a capataz, a máis da autorización para que o diga, de Parques de Xardín xa non é un problema porque xa non se están utilizando. Entonces, bueno, o mellor, o feito que fora un copia-pega fai que, o mellor neste caso, dito unha cousa, que eu non estou criticando este feito, porque eu, se mañá teño unha moción en Santander, en Las Palmas de Gran Canaria ou en Barcelona que estamos de acordo, exportamos ou importamos, encantado da vida, é dicir, non ten nada que ver. Pero este feito, neste caso, é máis ao revés, os que tiñan que copiarnos a nós é o Concello de Barcelona, porque por unha vez, fai 3 anos, fomos pioneiros na non utilización deste tipo de produtos, salvo que a mí me hayan informado mal, que en todo caso o Concelleiro, quen sea, poderá acreditar ou non esta información. Por lo tanto, nos estamos completamente de acordo, creo que reforza o tema a nivel de particulares, a nivel de información, a nivel de utilización de viveiros, creo que este tipo de sustancias deben ser eliminadas progresivamente. Tamén na moción de Barcelona en Común, ao final falábase dun ano de transición, que ao principio, antes de investigar esta cuestión, eu pensaba que o mellor podía ser un motivo de emenda, o que pasa que, bueno, evidentemente, se xa nos están utilizando efectos prácticos no Concello de Ourense, está claro que non ten sentido un período de transición dun ano para aplicarlo, porque xa digo, de facto xa se está aplicando. E, polo tanto, repito, non vou a ser máis redundante, estamos completamente de acordo, certifica algo que xa está facendo en algúns casos e implementa outro tipo de cuestións que son moi útiles para que, de alguma maneira, os propietarios privados, os propietarios de viveiros, os concellos limítrofes, que non sei se utilizan este tipo de produtos, de alguma maneira nos exhortemos a esta xente para que deixe de utilizarlos e utilice abono mineral e, polo tanto, produtos ecolóxicos, nada máis. Moitísimas grazas. Ten a palabra, quero que preguntaba o señor Ojea, ten a palabra, denlle voz ao señor Ojea Bouzo. Gracias outra vez. Bueno, este é un tema que particularmente eu xa estaba preparando na Diputación, concretamente. Constame que hai xa varias denuncias de cidadáns da provincia no xuzgado contra a Diputación de Ourense porque utiliza esta sustancia nas cunetas, a veces por falta de cuidado dos que dan o produto, invade a parcela privada, a xente pois comproba que lle morren pois as berzas, a xente leva pois as ovellas ou as súas vacas camiñando pola beira da carretera e van ramoneando na erva, algún animal xa ten morto ou enfermado e mesmo algunhas persoas os que se teñen inflado os labios, os beizos ou os ollos despois de haber tocado sin querer as ervas con esa sustancia. Unha sustancia que despois cando chove a auga leva pola cuneta e vai invadindo a parte dos acuíferos, contaminando os acuíferos e ademais invade prados, lameiros privados, aos que tamén lles mata a erva, por eso se chama herbicida. O propio sufixo xa nos dice algo, herbicida. O sufixo cida é bastante fastidiado, non? Quere decir que mata plantas, non? Entonces, bueno, nós pensamos que pode ser tamén un problema no entorno rural, sobre todo, tamén. Nós pensamos, como di a moción, que hai unha cousa que se chama, que lle gusta moito, creo que ao señor Doval, unha cousa que se chaman fouciños, que se poden utilizar perfectamente para segar a erva e para xenerar postos de traballo tamén, hai que dicilo, porque si se limpan as cunetas e os xardís con fouciños e con ferramentas tradicionais, aparte de ser máis sostible, máis ecolóxico, xenérase uns postos de traballo, porque inda que a corto plazo mellor o uso dos herbicidas sexa rendible a corto plazo, pois estes problemas de contaminación que trae, pois ao mellor fan que sea menos rendible do que parece, non? Con isto quero dicir que estamos totalmente a favor da proposta de Ourense en Común, do seu espírito.
eu particularmente iría incluso moito máis alá, e creo que a moción tamén xo dice, o sea, eu apostaría por unha, o nós, quero dicir, por unha o que chamou do Val unha xardinería ecolóxica, abogaríamos polas ferramentas tradicionais, abogaríamos mesmo incluso por a eliminación de máquinas ruidosas como desbrozadoras e cousas desas, porque eu sempre digo que se unha desbrozadora utilizada na mitad da cidade lle aforra 15 minutos ao operario, pero está estorbando a 1000 personas do entorno que lle está pois o mellor entorpecendo durante varios minutos o seu traballo, e eses minutos sumados o mellor son maiores, eses minutos de estorbo a terceiros dunha desbrozadora ruidosa o mellor suman máis tempo e máis estorbo do que lle axudan a un operario. Bueno, a pena da moción é que se este redactada como acordo e non como mera petición, porque aquí recordamos unha vez máis que o Pleno non ten capacidade de decidir isto. O Pleno non ten capacidade de eliminar o glifosato. Tamén o que dice o PSOE, parece ser que nós xa habíamos oído que non o usaba. A cuestión é se non se está usando no Concello de Ourense, se é por unha decisión técnica dos propios operarios, que o deciden así, que está ben, ou se é que cando lles dé a gana a eles poden de repente volver a usalo. Entón, bueno, aí nese sentido sí que tamén abogaríamos porque sexa unha imposición por parte do goberno municipal de que non se use, o sea que pediríamos que non se usara. Se xa o están eles facendo pola súa maneira, genial, pero garantizar que non se use ainda que quixeran cambiar o sistema, non? Xa digo, estamos totalmente a favor, o que facemos é pedirlle ao goberno municipal que deixe de usar esta sustancia no término municipal, sobre todo no rural, no entorno rural, que pode causar mesmo máis problemas porque hai animais e porque hai cultivos privados que poden verse afectados. Ímonos a absteñer, pois como decimos moitas veces, polo formato en que está redactada, porque está redactado como se o Pleno pudese decidir ao respecto e non pode. Todo o que podemos facer é pedirlle ao goberno municipal que tome esa decisión. En ese sentido, psicolóxicamente votamos que sí, pero físicamente vámonos a absteñer. Moitas grazas. Ten a palabra o concelleiro agora, señor Araújo Fernández, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. A verdade é que é oportuna a moción hoxe, non? Despois de falar de que non somos capaces de desbrozar as hectáreas que temos, pois plantexar que tampouco se utilice ningún sistema para atallar. O certo é que collo as palabras do señor Rei, en todo o que dixo coincido na súa totalidade, alégrame que el falara coa responsable ca capataz dunha das brigadas de medio ambiente, e o certo é que a min, por o que me din tamén, o Concello de Ourense non está a utilizar este produto. Entón, o que sí vamos ter que seguir usando é desbrozadoras, se mo permiten, digo yo Armando, porque se xa nos quitan as desbrozadoras, entón sí que podemos chegar a Navidades sin facer a limpeza das cunetas, non? Entón, as desbrozadoras sí, permítame que ironice, non é por faltarlle ao respeto, que sí necesitamos medios para facer o traballo, porque senón sería prácticamente imposible. E o certo é que o plantexamento de moción que vostedes fan, e aí falles unha crítica severa ao señor Rei no sentido dese corta-pega, non? Que utilizan de outra... Pero, bueno, en todo caso, é unha vontade política por o medio ambiente, e penso que aquí estamos todos por mellorar e por evitar desgracias maiores. Esa é a gran filosofía. Sí que se meten na extensión da moción en competencias que non son do Concello, no sentido de que para eso está a autoridade sanitaria, para eso están outras administracións, como a Deputación ou a propia Xunta de Galicia, para actuar en cuestións que o Concello se lle escapa. Un Concello pode non imitar outros concellos, e así se fai cando ten unha boa práctica, que todos vamos a copiarlle esa boa práctica, ou intentamos, non? Que dicir, é habitual que pase eso, e oxalá nos teñamos esta xa unha boa práctica e teñamos outras moi boas prácticas que nos copien outros concellos de Galicia ou do resto do Estado. Así que, matizando, porque entendemos a vontade da moción en positivo, matizando que non podemos aprobar aquelo que se exceda das nosas competencias para non engañarnos, pero sí que lles vamos a
a votar a favor e creo que está todo dito, non hai nada máis que decir. Moitas gracias. Moitas grazas. Ten a palabra, se así o desea, señor Doval. Ten a palabra. Pois posiblemente sea un corte de pega, pero que me dá exactamente igual. É dicir, porque eu a veces non son inventor de nada, son os outros inventores, pero se é aplicable por veciño de Ourense, tampouco me corto nada en facer un corte e pega. É dicir, non me atribuyo a autoría de nada, sino simplemente buscar o beneficio por veciño de Ourense. Evidentemente, as fotografías que mostrei antes non as mandaron por internet, fixenas eu pateando o entorno rural como fago habitualmente, e en ningún sitio se observou o uso do glifosato. E o que vamos coa moción é que se establezca como norma, non que un operario ou un capataz decida, pois, hoxe xa uso e dentro de 2 anos vou a usar, senón que este prohibida xa no momento. Evidentemente que ao mellor non coincido moito co señor Ojea por poñer un pouco de humor á moción e sin faltar respeto, pero é evidente que a desbrozadora témola que usar. E se ele hubiera estado no Courel nunha performance ca música dunha desbrozadora, pois igual tiña outro concepto diferente. Evidentemente, era unha performance e a música era unha desbrozadora detrás. Nada máis, quitámosla para diante e que o noso medio ambiente siga mellorando. Moitísimas grazas, señor Rei, se así o desesa. Moi brevemente, máis con máximo espírito positivo, é dicir, simplemente decir que o que decía do copia e pega é unha realidade, pero non é unha crítica. É dicir, isto falamos os 7 acordos que propón Ourense en Común, son unha copia da proposta de Barcelona en Común da Comisión de Ecoloxía, Urbanismo e Mobilidade do 22 de diciembre de 2015, tal cual. É dicir, non é unha crítica, é dicir, é unha constatación. O único que pasa é que houve elevado unha reflexión, é dicir, neste caso, curiosamente, e sin que se iba de presente por desgracia, posiblemente o Concello de Barcelona ten que copiar o Concello de Ourense, posiblemente, porque ao final nós estamos en utilizar herbicidas deste tipo de fai 3 anos, cando eles todavía o estaban utilizando e chegan a unha conclusión unánime no seu órgano municipal, porque consideraban que, bueno, que había que efectivamente eliminar este tipo de produtos. Por tanto, repito, non é unha crítica como tal, porque, repito, eu mesmo, a máis o digo abertamente, se un día vexo unha moción que me gusta de outro concello, traína aquí tal cual. Se considero que é aplicar, o que pasa é que intentaría adaptala, se vexo que hai que adaptala. Neste caso, xa digo, non era o problema do Concello de Ourense porque non se está utilizando. O que si concordo completamente, tanto con Armando como con Miguel, é que nos vamos a votar que sí, certificamos que efectivamente isto hai que darlle un sentido para que sea obligatorio, entendemos que se isto pode a través de algún tipo de instrumento xurídico que terán que valorar en todo caso os técnicos e o concelleiro de turno moito mellor, porque de alguna forma non será a voluntade dos operarios, senón será a constatación legal de que algo non se pode facer cando está mal, e, polo tanto, que esta proposta sirva e seña útil para que isto se faga así, para que nun momento determinado a Concellería de Medio Ambiente poda elevar algún tipo de instrumento xurídico que faga definitiva a non utilización destes produtos. Tamén decir, en todo caso, que no ámbito que non sea competencial do Concello, supoño que xa serán os propios técnicos que nos determinan hasta onde podemos chegar e hasta onde non, porque o que sí é verdad é que é un problema global. É dicir, se no Concello de Amoeiro están utilizando estes produtos, posiblemente nos vexamos afectados o Concello de Ourense sin querer. E, por lo tanto, de alguma maneira, se o podemos abordar dunha forma global moito mellor. Evidentemente non é que sea global a nivel de que, é global a nivel internacional, porque se en Alemania importan produtos con unha legislación un pouco restrictiva, pois ao final o que vamos a padecer as consecuencias somos os que importamos esos produtos. Por lo tanto, é un tema que nos afecta a todos e que na medida que o Concello de Ourense poda colaborar, estaremos encantados de contribuir tanto con Miguel, co Grupo de Ourense en Común e co Concelleiro e co Grupo de Goberno para que isto se faga e se leve a cabo. Gracias. Moitísimas grazas, señor Ojea Bouzo. Ten vostede a palabra. Bueno, parece ser que no tema do glifosato estamos todos de acordo, entón vou a facer un pouco de fincapé no tema da desbrozadora. Claro que se pode facer música con unha desbrozadora. A desbrozadora emite un sonido grave que se pode utilizar como baixo, como ronco dunha gaita. Você pon unha desbrozadora como baixo, colle o tono en que está e desenrola igual sobre o ronco dunha gaita. Ainda se pode facer que ese baixo, en vez de ser a tónica do tono, que sea outras voces chamadas quintas, terceiras do acorde, etc. Podes facer moita cousa. O que me quería decir é que a desbrozadora sí, efectivamente, claro que hai que usala, pero haberá que usala cando hai que usala. A min, por exemplo, pareceme que ao lado dun hospital non se debería usar.
ou ao lado dun colexio. Porque eu lembro mesmo no instituto que algunha vez se cancelou unha clase durante un cuarto de hora ou durante unha media hora porque había algún ruido fora da ventana que facía imposible dar clase. Bueno, pois usted fíxese, se se perde a clase dun instituto inteiro durante media hora, se compensa o uso da desbrozadora. Vostede imagine que aquí ao lado houvese un xardín e que leváramos toda a mañá sin poder traballar por o ruido dunha desbrozadora. Vostede imagínese, bueno, hai entornos, que dicir, a desbrozadora, pois, onde non haxa xente, o sea, onde non cree máis problema social do que causa. E aí vai na línea do que dice da agricultura ecolóxica. É dicir, en eses sitios onde pode xenerar máis molestia social, inda que o operario concreto lle beneficie, pero ao mellor está molestando o traballo de moita xente de arredor, de consultas de médicos, de colexios, etc. Non fai falta poñer mesmo os nosos, como digo, se estuve aquí traballando. Bueno, e ao mesmo tempo, neses sitios desenrolaríase postos de traballo, porque o uso de ferramentas tradicionais, aparte de eliminar estes problemas dos que falo, pois xeneraríase posto de traballo. Leva máis tempo e levase máis xente. Pois non pasa nada, se pro que fai un operario fan falta 4 postos de traballo. Xa está. O Concello está gastando mellor cartos por outro lado que podrían ser mellor gastados por un grupo de 4 ou 5 xardiñeiros que traballaran o seu aire, non iban a echar aí como cando iban os galegos a Castela, non? Como cantaba Rosalía de Castro nos seus poemas. Entón, bueno, sencillamente facer esa puntualización. De todos os xeitos, reitero que nos absteñemos, pois porque o Pleno non ten capacidade de decidir ao respecto. Moitas gracias. Moitísimas grazas, señor Araujo. Ten vostede... Pues nada, simplemente decir que en este tema no pasado existiu vontade política, no presente tamén existe vontade política e, por lo tanto, seguiremos a traballar en esa línea. Moitas gracias. Moitísimas grazas. Pasamos, por tanto, a votación da moción tal cual foi presentada por Enso en Común ao non haber presentadose ningunha emenda. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións, polo tanto queda aprobada por 19 votos a favor e 7 abstencións. Pasamos ao seguinte punto da orden do día, moción dos grupos municipais PSDG, PSOE e Ourense en Común coa finalidade de que lle retiren a Francisco Franco e a cantos formasen parte da represión franquista calquera recoñecemento honorífico. Ten a palabra a señora Piñeiro por un espazo, lembre, de 6 minutos, por favor. Gracias, alcalde. Esta moción que traemos en conxunto o Partido Socialista e Ourense en Común nace o pasado 17 de abril no cemiterio de San Francisco nun acto organizado, como todos os anos, polo colectivo de Amigos da República. Todos os anos ali se fai unha homenaxe a todas as persoas republicanas fusiladas. Nesa mañá reivindicaban a injustiza que se estaba a cometer neste Concello por non retirarlle un recoñecemento honorífico ao ditador Francisco Franco, nomeadamente unha medalla de ouro e a honra de ser fillo adoptivo da cidade, o maior dos recoñecementos que se poden dar neste Concello. Decía Orwell que a historia era escrita polos vencedores e a esta afirmación queremos engadir aínda que eses vencedores o sexan a partir da represión, o xenocidio, a desaparición dunha xeración enteira de demócratas, a persecución, o exilio interior e exterior das seguintes xeracións. Unha paz construída na transición baixo a alongada sombra dos últimos asasinatos do franquismo no ano 75, coa velada amenaza dun novo golpe militar e con dirixentes políticos e sindicais aínda en prisión. Deixaron no esquecemento o recoñecemento ás víctimas do golpe do Estado do 36 e da represión do réxime ditatorial que veu despois. Mais adiante, unha paz construída en base ao que atado e ben atado deixou o dictador, trouxo pactos de silencio sobre as culpabilidades duns e as mans libres dos outros. E desta forma pouco se pode facer para dignificar a víctimas e sinalar a verdugos. Desa necesidade de traballo desatendido nace a Lei da Memoria Histórica en decembro de 2007, sen entrar en valoración sobre a lei que poderíamos. É preciso aclarar que foi crucial a hora de avanzar no novo relato da democracia que queremos construir para legar o futuro.
esta moción ten vontade de facer cumplir a lei, nomeadamente o seu artigo 15. Pero, ademais, quere ser homenaxe ás víctimas, porque así é como se crea a memoria. A memoria hai que traballala e coidala, dignificala los valores de democracia, porque das aprendizaxes do pasado construese a educación en valores do futuro. Sentín unha profunda vergonza e dor cando lín o acordo do plenario do día 5 de setembro do ano 1946. Aínda máis grande se cabe se penso que anos antes dese acordo unha persoa que se sentaba nunha bancada como esta, na que estamos hoxe nós, era detido e fusilado por ser e facer exactamente o que queremos ser e facer nós. Sirva esta moción para darlle un recoñecemento a Manuel Suárez, último alcalde da Segunda República, socialista e demócrata. Eses eran os seus crímenes. Manuel Suárez foi asesinado como moitos outros alcaldes daquel momento, as intelectuais, a población civil activa e os mandos militares que non secundaron o golpe. Esa realidade de exterminio non é casual, mostra unha estrategia represiva cun evidente carácter selectivo a hora de determinar as persoas que ían ser obxecto de eliminación física. Francisco Franco simboliza o peor da nosa historia e todos aqueles que pertenceron ao seu movemento de terror, como o finado Manuel Fraga Iribarne. Unha mágoa, por non decir unha vergonza, que o polo de agora presidente da Xunta de Galicia, Alberto Núñez Feijóo, declare sentirse fillo político de parte do réximen franquista. Exemplo máis que de abondo para saber que hai unha grande parte de labor non feita nestes anos dende o 75 e que xa non podemos recuperar, é unha mágoa. Porén, está na nosa man evitar que o dictador Francisco Franco e todos, incluído Manuel Fraga, canto formaron parte do seu réximen, pasen á historia como benefactores da nosa era. A día de hoxe, a construción dunha nova memoria que dignifique aos heroes e heroínas da nosa historia e que sinale os verdugos aínda está en proceso. É necesario falar da memoria, desmontar o discurso hexemónico creado e inoculado na dictadura, como responsabilidade social, pero fundamentalmente política. As represaliadas viviron e moitas morreron co paso dos anos coa boca apretada, sen poder lanzar un berro, sen poder reivindicar xustiza. Época de cando falar non significaba unha amonestación, significaba a morte ou a desaparición de alguén. Temos o deber de ser voz, de limpar o nome deste Concello revogando o acordo do 46. A sociedade do Estado español e as administracións temos que asumir a responsabilidade que hai na recuperación da memoria e na dignificación das víctimas. Non admitamos ser herdeiras de asesinos e torturadores. Reivindiquemos que a nosa herdanza sexan mestras, intelectuais, artistas, líderes veciñais e sindicais. Decía Eric Hobsbawm que ao crear memoria mundial da Guerra Civil, a pluma, o pincel e a cámara empuñados en favor dos vencidos probaron ser máis poderosos que a espada e o poder dos vencedores. E gracias a esa pluma e a ese pincel estamos aquí reivindicando memoria e reivindicando dignidade para as víctimas e reivindicando sinalar aos verdugos, que aínda falta que se fagan cumplir as responsabilidades daquel momento. Non sirve simplemente cun recoñecemento ás víctimas, hai que sinalar quen tivo responsabilidade naquel momento con iso e quen agora se sinte herdeira dos que tiveron responsabilidade naquel tempo. Moitísimas grazas, señora Piñeiro, pero escoitando as súas verbas, en primeiro lugar, creo que vostede mesmo mataría ou anularía a moitísimos dos avós que hoxe forman tamén parte das mareas, probablemente, por vivir unha época que lles tocou vivir. Só lle vou a dicir unha cuestión. Vostede dona das súas palabras. Dende logo, o señor Manuel Fraga Iribarne merece todo o meu respeto e sí que me considero, dende logo, que foi un dos meus pais, neste caso, a nivel político, de quen aprendín a súa honestidade e, dende logo, o seu traballo. Moitísimas grazas. Ten agora a palabra por parte a señora Rodríguez Acosta. Ten vostede a palabra. Bos días a todos e todas. Gracias, señor alcalde. Como ben decía Ledicia, presentamos esta moción conxunta por unha petición do colectivo Amigos da República e quero dende aquí facer extensivo a este colectivo un agarimoso saúdo do Grupo Municipal Socialista
e un saúdo a Xosé Lois, un dos seus fundadores que está con nos hoxe. Ben, esta postura de defender esta moción se basa parte de que se teñen que cumprir as leis, en concreto unha lei que é a 52/2007 de 26 de decembro, pola que se recoñecen e amplían dereitos e se establecen medidas en favor de quen padeceron persecución ou violencia durante a Guerra Civil e a dictadura normalmente coñecida como Lei da Memoria Histórica. Esa Lei da Memoria Histórica partiu de unha comisión constitucional no ano 2002 e aprobouse unha proposición de lei por unanimidade dos grupos. Ben, como ben di a moción, o artigo 15 di textualmente que las administraciones públicas, en el ejercicio de sus competencias, tomarán las medidas oportunas para la retirada de escudos, insignias, placas y otros objetos o menciones conmemorativas de exaltación personal o colectiva de la sublevación militar, de la guerra civil y de la represión de la dictadura, como é o noso caso. A lei que nos obriga recolle que o anterior non sería de aplicación cando as menciones esan de estricto recordo privado, sin exaltación do enfrentados, ou cando concurren razones artísticas, arquitectónicas, etc., que tampouco é o caso. Aquí hai unha medalla e consideración de fillo adoptivo da cidade, a Franco, o dictador. Esta proposta pretende facer xustiza con quen perderon a vida e foron perseguidos por defender a legalidade establecida e tiveron que sufrir a represión franquista. Que o Concello de Ourense manteña esas distincións a Franco non é máis que manter un insulto a todas as víctimas e persoas represaliadas. Esta, hoxe, é a opción de aproveitar a oportunidade que ten a cidade de Ourense de mostrar que superou as feridas sufridas por o réximen dictatorial de Franco e de estar á altura das circunstancias. A presencia de honores dedicados a militares golpistas, además de levantar a esencia da democracia, exaltan o triunfo destes últimos para a humillación e memoria dos vencidos, víctimas e descendentes. Ourense foi chamada a Atenas de Galicia. É unha das capitales, ou queremos que sexa, mundiais do termalismo e moitos máis calificativos que queremos añadir. Por iso mesmo, Franco ten que desaparecer oficialmente do quehacer diario da cidade de Ourense, xa que a violencia, o terror, a persecución, a morte e a incultura que representou el e o seu réximen son todo o contrario ao que representa esta cidade. Esta petición pretende pôr as cousas no seu lugar. Non se trata de reabrir feridas, se trata de curalas. 38 anos despois da promulgación da Constitución, manter a distinción a favor do máximo responsable da revolta militar e a posterior dictadura atenta claramente contra o ordenamento xurídico. A medalla de ouro é un título humillante para as víctimas, repito, do réximen e a persecución e as súas familias. A retirada de calquera honor e recoñecemento público a queñes impulsaron un réxime dictatorial non é un capricho, senón un deber dos demócratas, dos que estamos aquí, no marco de construir unha sociedade que defenda os valores da tolerancia, o pluralismo, os dereitos humanos e os promova, señor alcalde. Entón, por todo elo, solicitamos que se aprobe esta moción. Moitísimas grazas, señora Rodríguez Acosta. Ten a palabra o señor Ojea Bouzo. Señor Ojea Bouzo, ten a palabra. Ahora de novo. Bueno, miren vostedes que Democracia Ourensana cuestionouse os honores do señor Reverter, o sea que cuestionouse que merecera honor pois unha persona pois que non se meteu con nada, que luchou polo seu deporte, que fixo pois, o que fixo. Sin embargo, nós entendimos que eso non era suficiente para darlle un honor, ou non necesariamente suficiente. Canto máis vamos a entender que sexa digno de honores pois alguén
un militar, non? Tampouco é modelo icónico para nós. Sí que naquela época, ou no pasado, pois os honores militares e os triunfos militares eran o modelo da sociedade, desde logo non o son hoxe. No ano 40, que ano era? 46, neste mesmo lugar deuselle unha medalla de ouro, imagino que si calquera de nós estuvera naquel momento ali, non sei quantos non se atreveríamos a votar en contra desa medalla de ouro, non? Eu penso que ao mellor Gonzalo Jácome sí. Gonzalo Jácome posiblemente tuvera os arrestos de facer de abogado do demo e cuestionar a medalla de ouro a Franco naquel momento. Os demais non o teño tan claro, pero, bueno, afortunadamente tampouco nos tocou meternos nese compromiso. Ora tócanos algo moito máis sinxelo, ademais algo que está na lei, que é quitarlle esa medalla de ouro. Decía aquel santo do Antigo Testamento, Dios me lo dio, Dios me lo quitó. O jove, aquí podemos decir, el Concello me lo dio, el Concello me lo quitó. Co mismo dereito que en aquel momento se lle deu, pois neste momento yo quitamos, porque nós particularmente entendemos que non merece honores unha persona por ter ganado unha guerra, que foi unha guerra, non foi un golpe de Estado. O golpe de Estado fallou, o que foi unha guerra que despois ganou este señor, e impuxo a paz, porque creo que estas medallas de ouro creo que se daban en todos os concellos de España por haber traído la paz, ¿no? Bueno, esa paz que chamaban xa antiguamente la Pax Romana, ¿no? La paz del vencedor, ¿no? A paz imposta non é paz, ou a paz ten que ser un acto libre. Entonces, mesmo naquel momento pois non era paz de verdad, porque a paz, se non é como acto libre, non é paz, como digo. Bueno, naquel momento todos os organismos do Estado, concellos, as cortes, aquelas cortes que realmente eran unha copia, un corta e pega, como dicían antes, da Asamblea de Primo de Rivera, todas as institucións do Estado eran unha mera caixa de resonancia do que decidía o dictador, e, bueno, adscribíanse o que era na época o políticamente correcto, que era darlle estas medallas de ouro, que hoxe lle quitamos sin maior problema, como decía antes. Hai unha segunda parte da moción que xa me parece máis delicada, onde dice retirarlle a cantos formasen parte da represión franquista. Isto xa é máis difícil de decidir, porque quenes formaban parte da represión franquista? Que estamos entendendo por represión franquista? Estamos entendendo o propio réximen? Entonces, se formaban parte do réximen, o mellor, hasta lle había que quitar ao señor Reverter, por poñer un exemplo. Quer dicir que quenes viviron naquelas épocas, o mellor tuveronse que ver obligados a transixir co régimen, porque, bueno, non había máis remedio. Entonces, bueno, non teño moi claro isto porque é moi abstracto, non? O sea, a cantos formasen parte da represión franquista. Hai un libro delicioso de Max Aub titulado La gallina ciega, autobiográfico, asombrándose de hasta que punto a sociedade española era colaboracionista co réximen de Franco na época. Eu tuve a suerte ou a desgracia de ter durante hasta os meus 12 anos, como moitos estades aquí, o retrato de Franco de diante en aula, non? Blanco e negro, aquella foto que se vía que aquela banda, non? E, bueno, dentro da pouca lembranza que teño, bueno, ainda teño bastante, porque 12 anos ainda dá para... Pois, bueno, a sociedade da época era colaboracionista. A subversividade ou a loita antifranquista era, pois eso, era minoritaria, marginal. Eu cheguei a estar na sede do PSOE cando estaba na calle Emilio Pardo Bazán, non sei se alá abaixo, cerca da clínica do Relova. Cheguei a estar ali porque, bueno, éramos novos e buscábamos novas experiencias. Bueno, quero dicir que isto parece máis delicado. De todos os xeitos, imos votar a favor da moción. Ademais, nós sempre somos defensores da lei. Se a lei de memoria histórica quita isto, o sea, desde logo, o Franco non é ningún modelo para nós, os militares en xeral. Mírense como que lle digo que hasta penso que se fora un dirixente que houbera sido un gran demócrata, que houbera feito algo enormemente positivo para o país, o mellor hasta non o creíamos digno de honores, porque o mellor pensamos que solamente tiña que cumprir o seu deber, quer dizer, o mellor cumprir o deber
tampouco é digno de honores, non? Entonces, o mellor, ainda que fora alguén demócrata, a mellor hasta non queríamos ningunha medalla de ouro, porque cumprir o deber non é ningún mérito tampouco. Bueno, pois nada, sencillamente por estes motivos votaremos a favor da moción. Moitas grazas, señor Ojea. Ten a palabra o señor Araujo. Denlle voz ao señor Araujo. Aí está na súa palabra. Gracias, señor alcalde. Facendo un pouco de historia en base ao informe que nos facilita o Departamento de Protocolo, decir que no Concello de Ourense a primeira medalla de ouro que se entrega é precisamente al excelentísimo señor don Francisco Franco Bahamonde no ano 46, que logo no 49 se lle entrega ao excelentísimo e revenderísimo señor don Fernando Quiroga Palacios, que no ano 1986 se lle entrega ao réxime Zamora número 8 a título colectivo, que no ano 94 se entrega a Coral da Ruada, no ano 98 ao ilustrísimo señor don Juan Antonio Outeriño Muñoz, magnífico funcionario desta casa, que no ano 2009 se entrega a don Manuel Suárez Castro, alcalde de Ourense durante a Guerra Civil, e que no ano 2010 se entrega aos Suaves a título colectivo. Digo isto porque vostedes fan referencia na moción, na segunda parte, a que se lle retire os honores a todos aqueles que participaran en algunhas actividades do franquismo. Entón, enumerelles este relatorio para que, se queren hoxe, poden elexir se teñen pensado quitarlle a medalla a alguén máis, ademais de a don Francisco Franco. Dito isto, a min, a verdade que falar desta cuestión me fai sentir mal. Supoño que a calquera dos que está aquí lle fai sentir mal, porque foi unha época que non vivimos, que nos queda moi lonxe, pero que si recordamos por falar nas nosas casas, cada un no seu... Pero bueno, vostede ainda así é moi xoven, como para vivir a represión franquista, non? Supoño que si quere logo comentamos. En todo caso, pero si me sorprende, incluso me entristece a carga de ira que aplica a representante de Ourense en Común a hora de falar desta cuestión sendo tan nova e vivindo na democracia, non? Non porque, bueno, o mellor vostede é así, non? Pero sí me preocupa que a xente máis xoven que viviu en democracia teña esa carga tan negativa e se dirixa con tanta ira ou tanto odio a representantes políticos que foron elexidos democráticamente por os seus veciños de Galicia, en este caso o señor Fraga, e que foron presidentes da Xunta en sucesivas ocasións e que tiveron o respaldo mayoritario dos galegos. E se iso non é representativo de nada, pois entonces eu non sei para que estamos falando de democracia, non? Porque ao final vimos dunha etapa moi fastidiada, dunha etapa moi triste, na que hai os vencedores e os vencidos. Nunca se fala dos que estaban no medio, porque aquí había os que tiñan carga ideolóxica dun lado e os que a podían ter do outro, pero os que estaban no medio desta historia, calquer familia que estivera no medio desta historia, eu podo falar no meu caso, cando contan na casa os pais, por a parte dos avós dun lado ou dos do outro, a uns lle foi moi ben, porque resulta que tiñan unha tía que era religiosa, e os outros había un cabroncete que era falanxista na parroquia e viña de vez en cando a buscar o abuelo para darlle o paseillo. Un abuelo pasaba da política olímpicamente, o que intentaban era sobrevivir, como facía todo o mundo, vale? Entonces digo que, ás veces, cando xa temos unha etapa superada, que foi unha vergonza para este país, que de repente unha rapaza tan noviña como vostede le dicía, fale con esa ira e con esa carga tan negativa, a mí me sorprende infinitamente. Porque eu penso que é mellor asumir o papel, por exemplo, que fai a Asociación de Amigos da República de Ourense, que levan anos facendo un montón de actividades a favor da República e con todo o respeto do mundo, e tiveron o respaldo de todas as corporacións deste Concello, e se lle dieron nomeamento de plazas aos veciños de Portugal que axudaban aos represaliados, e se facían un montón de cosas a favor dos postulados da República, aínda que vivamos nunha monarquía, e non pasou nada. E aquí gobernou o Partido Socialista, e eu recordo, sendo o Partido Popular, e se estaba, porque ao final o que temos que promover é o respeto entre os veciños, que é algo que asegurolles que reflexiono moitas veces, porque algún dos que se ve que, ahora non o digo por vostede, non se dé por aludida, pero hai xente que fala con unha carga e con un odio e con unha agresividade que quería velo a ese ou a esa persoa nun momento de conflito que sería capaz de facer, porque as miserias humanas
que se viviron aquí, a veces eran por marcos de fincas, ou por si non ibas á misa, ou por si era religioso e viñan e te mataban, porque tamén había xente que estaba nos outros lados e que queimaron en conventos por ser religiosos. E nadie está orgulloso de nada de todo isto. Ninguén está orgulloso de nada de todo isto. Entonces, fagamos unha gincana e busquemos a ver onde está a medalla de Franco. A ver onde está, a ver se ten o pocholo este. A ver, porque o Franco, ao final, creo que nin a recibiu. E me parece moi simbólico, me parece moi ben, pero tamén un pouco frívolo. Porque ahora mesmo, cando no Concello nos están demandando que solucionemos cuestións que afectan directamente aos cidadáns, me parece un pouco frívolo determinadas cuestións. E hai que facerse mirar si tes o odio a un veciño, a unha veciña, a un representante político porque pense de forma diferente a ti. Non me parece bo. Quitado isto, desde logo nós non temos ningún interese en que se lle manteña a medalla a Franco. Non entendo porque a ten hasta ahora mesmo. Quer dicir, porque a ten, porque podemos ya haber quitado xa antes, non? Levamos moitos anos de democracia, estaremos a favor. Pero no segundo punto da moción, se vostedes queren que se lle quiten ou se lle retiren méritos a alguén máis, poñan nome e apellido. Nome e apellido. Moitas grazas. Estamos no segundo turno. Señora Piñeiro, tenlle voz. Señora Piñeiro Prada, ten a voz. Mire, señor Araújo, eu tiñalle un respeto, pero me parece unha vergonza a súa intervención ríndose do que foi o exterminio neste país. Me parece, a frivolidade a ten vostede nas vosas palabras. Si ten que ser esta mociña a que traia esta moción a este pleno para que se lle retire a medalla a Franco. Ten que ser esta mociña. Non iba a decir porque non interesa, pero esta mociña é bisneta dun condenado a morte na República. Non hai ira ou odio nas miñas palabras, hai necesidade de que se dignifiquen as víctimas e que se sinalen os verdugos. Fraga non pasaba por ali. Foi unha das persoas responsables da desaparición da gran parte das demócratas deste país. Desaparición ou encarcelamentos. Sabedes unha cousa? Francisco Franco non firmou unha sentencia de morte. Non firmou unha sentencia de morte porque non o facía Franco. O facía o xulgado responsable e logo se ratificaba en Consello de Ministros onde se sentaba Manuel Fraga. E ese é o voso referente. Armando, tú crees de verdade que a democracia a este país a trouxeron 9 señores sentados nunha mesa? Non, mirade, a democracia neste país trouxo a xente na rúa e trouxerona os movementos estudiantís e as folgas do 62 nas minas asturianas e o trouxeron os encarcelados no proceso 1001 e o trouxeron os obreiros de Vitoria cando Fraga fixo o seu último toque ademais xa despois da morte de Franco, os 5 obreros de Vitoria. Eso é responsabilidade de Fraga, cando foi todo aquello de lo de la calle es mía. Non olvidamos, e como non olvidamos, temos memoria, e reivindicamos memoria. Sobre os honores, non é o único honor deste Concello dar medallas de ouro, hai outros honores que se poden facer, placas e outro tipo de historias. Faremos as pesquisas necesarias para saber quen outro máis responsable ten algún recoñecemento honorífico, por se acaso o tivera Manuel Fraga e se lle tivera que ser retirado por deferencia ás víctimas das que el é o asinante da súa sentencia de morte, nomeadamente Julián Grimao, o que despois, ademais, Fraga se ocupou de facer toda unha campaña na súa contra. Fraga morreu coas mans manchadas de sangue e aquí non o xulgou ninguén. E iso, señores, é unha cousa ben grave. E permítademe que me poña seria neste asunto e que sexa todo severa que require. Non estaremos nunha democracia completa hasta que non se sinalen os verdugos da dictadura. Non me vale a lei do 50%. Moitas grazas, señora Ledicia. De todos modos, recordo, e evidentemente para algúns pode ser un referente don Manuel, para outros o é Carrillo, pero a min o respeto me merecen todos. Todos me merecen un respeto, porque en eso consiste a democracia e a construción dun pobo libre, sin represións. Ninguén está aquí, dende logo, rexeitando a actitude dun señor dictador, e creo que en eso todos coincidimos, pero parece que vostede quere facer un
sumario de outras persoas que non puxo aquí, porque entonces redacten novamente a moción e poñan nomes e apelidos, e o mellor estamos de acordo ou non, o 100% ou non, pero estamos referíndonos a unha cuestión concreta e vostede o está levando hacia un acto político. Ten a palabra novamente a señora Rodríguez Acosta, por favor. Gracias, alcalde. Unha aclaración. Non houbo dous bandos iguales, non? Estaba un goberno lexítimo e as forzas que defenderon e os traidores a esa Segunda República, non? O primeiro intentou, en todo momento, na medida das súas posibilidades, manter a legalidade, mentras que os golpistas só querían o que querían, non? E foi sangue. Pero ben, eu vou utilizar unha frase do meu compañeiro Tejerina, non? Que quere firmemente tamén nesta moción. E di, a historia non podemos reprimila nin botala a un lado, senón afrontala e mantela aberta a examen crítico permanente. De aí entendo a ledicia, a manter aberta un estudo de que pasou, non a ira, non estaba falando con ira, eu creo que estaba falando con pasión por todo o que aconteceu. Podemos mirar a Alemania, non? Os alemanes afrontan con dolor as súas experiencias máis terribles e inhumanas, pero lonxe de situalas no inconsciente colectivo, continúan dando pasos para enfrentarse a elas cara a cara e sabindo claramente de que lado se poñen na contenda. En este país non hubo juicios de Nuremberg, o único condenado por o maior genocidio de nosa historia reciente ha sido un juez que intentou investigalo. As rúas se llenan de generalísimos e primos, como se non fora unha ofensa democrática e se pretende impor o olvido como política nacional. Pois non, temos que cumprir unha normativa na que todos os demócratas estábamos de acordo nesa lei e a pasión na defensa das víctimas feita polos amigos da República, feita neste caso por Ourense en Común e por Partido Socialista, eu creo que debe ser compartido por todos os demócratas que estamos aquí sentados. Moitísimas gracias, nada máis. Moitísimas gracias polas súas palabras. Señor Ojea, ten vostede a palabra, señor Jebou. Gracias outra vez. Bueno, cada un de nós temos dous pais, un pai e unha nai, 4 avós, 8 bisavós. Seguramente, agora que xa estamos na terceira generación, se miramos os nosos antecedentes, claro, se miras pa parte que te interesa, pois o mellor tú veches un represaliado, pero o mellor se miras, porque claro, volvo a repetir, temos 8 bisavós, a seguinte generación terá 16 tataravós, entonces, bueno, eu penso que temos nos nosos ascendentes un pouco de todo, non? Digo por o tema de sacar a colación temas personais. Aquí, por poñer un exemplo persoal, aquí houve un gran loitador pola República que foi un veterinario da zona de Maceda, que anduvo escapado pola serra de Samamede, que apareceu morto en Bixueses, un paisano da lle deu un tiro despois de morto para cobrar a recompensa, non colou o tema. Fixeron un homenaje aos amigos da República, creo que fai uns anos, ali en Bixueses, onde toparon o cadáver. Ese señor, cando enterraron aquí no cementerio de San Francisco, cando estaban a punto de metelo na sepultura, houve tiros e escaparon todos e quedou sin enterrar hasta outro día. Ese señor, os últimos días da súa vida, estuvo escondido na casa de alguén moi próximo a min. Fuera. O que iba a dicir que hasta Vicente Risco, o seguinte día de que triunfou o golpe, anduvo pola rúa do Paseo vestido con botas de caña e con tirantes daqueles que levaban. Quer dizer que, bueno, había que verse no caso para ver todo eso. A historia de España reciente, pois, bueno, non sei se moi ben, pero algo sí que a teño lido. Xa sei máis ou menos todos eses temas, o que loitaron. Hai outro libro moi bo de Semprún, escrito con pseudónimo, non me acordo agora como era, Eleuterio Sánchez ou non sei que tamén dá moito de pensar do que foi verdadeiramente a loita, a resistencia. A resistencia contra o franquismo non foi nin nada parecido á resistencia francesa que houve cando foi a ocupación dos nazis, foi algo diferente. De todas formas, ceñíndonos aquí o asunto, pois sí, pensamos que Franco non merece a
a medalla, xa polos argumentos que dixen. O outro tema de quitar honores a outras persoas divagando abstractamente se colaboraron ou deixaron de colaborar coa represión, eso xa nos parece moito máis abstracto. Vamos votar igual a favor polo tema, porque ademais está escrito no formato dunha petición ao alcalde, en ese sentido sí que temos competencias de pedir. E nada máis, este tema pois sí que podíamos falar largo e tendido, podíamos falar de yo tamén he cantado al alba de Luis Eduardo Bauti e sen que se basa. Moitísimas grazas, señor Ojea. Ten a palabra o señor Araujo para pecharse a este segundo turno. Está claro que hai unha parte moi emocional e unha parte moi ideolóxica no discurso de Ourense en Común, concretamente de Galicia, e en todo caso será respetado, pero ela tamén ten que encaixar os golpes, porque eu aquí nunca lle vin criticar a un dictador que está amargando a vida dos galegos ahora mesmo en Venezuela e do que vostedes teñen referencias como formación política e ideolóxicamente, non? E actualmente lle está pasando isto. Nunca escoitei que trouxera ninguna moción criticando a situación dos galegos en Venezuela, a ausencia de medicinas e todo o que lle está pasando a aquel pobo porque un dictador de referencias próximas ás súas pois decide facer as cousas dun xeito determinado. Retirada a medalla Franco, apoiamos esa cuestión. E no segundo punto, insistimos en que se queren que en algún momento apoyemos algunha iniciativa, por favor, enumeren aqueles ou aquelas que eu puxen o meu exemplo para non entrar no exemplo de ninguén, porque definiuno moi ben don Armando, é que todos temos abuelos, bisabuelos e tatarabuelos, e unhos necesariamente estaban condenados a estar nun bando e outros necesariamente estaban condenados a estar noutro. E o que temos é que ter respeto por os presentes. Os do pasado habería que preguntarlles por que nun momento determinado a veces se viron na obriga de estar dun lado ou estar do outro, e despois habería os que se aproveitaron da ocasión. Eu teño un exemplo moi bon tamén dun veciño do meu pueblo, como poñía don Armando, que era o señor Angelito, que tuvo que andar un montón de anos escondido porque diuselle por cortexar a unha moza e o falangista de turno non estaba a favor de que cortexara esa moza e díxolle que a súa lengua a partir dese día iba a andar colgada no caño da súa escopeta e o home tuvo que andar. Aí non lle preguntaron se era de esquerdas ou de dereitas, se estaba nun lado do outro, era unha cuestión afectiva. Así que vaya por diante, ou espero que quede que nos respetamos aos demócratas, aos nosos e aos outros, aos dictadores nin a uns nin a outros, e que temos claro que Franco non se merece ter a medalla de ouro desta cidade. Moitas gracias. Moitísimas grazas. Procedemos á votación. Entendo que o Partido Popular está pedindo a votación por puntos desta moción presentada. A moción por puntos, hai 2 puntos. Digo que estamos pedindo a votación por puntos, é o que estou preguntando, e miro para os propoñentes. Entendemos que non queren que se vote como está. Que se vote como está. Ben, non se preocupen. Entendemos que espero que apliquen este rodillo a calquer outra situación. E esperemos, reitero, que o millor mañán cando traíamos unha moción tamén para falar de Paracuellos e outros organismos, probablemente tamén voten o millor por puntos por decir, porque tamén o teño moi claro, todos tivemos probablemente anécdotas que contar dunha historia ou de outra, O pai da miña parella morreu polo outro bando, quero decir, é igual, é unha cuestión. Se vostedes entenden que non se pode votar por puntos, está claro, pero, dende logo, queda claro tamén cal é a súa postura e que viñan a facer aquí hoxe a un mes e medio dunhas eleccións cando non se atreven a condenar a dictadura que están a sufrir os galegos en Venezuela. Pasamos a votación. Non, pasamos a votación. Vostedes dixeron que non, é a cuestión, o dixeron claramente.
Non, voto un discurso tendencioso non. Voto porque esperábamos esa reciprocidade de poder votar por puntos e ademais incluso había outro grupo que coincidía na ambigüedade do segundo punto que pedíamos aclarar e que se lle pediu que aclaráramos, porque eso de condenar a calquera que participara, pois entendíamos non nos negamos a un futuro. Sí, non, sí. Sí, a cantos formasen parte da represión franquista calquera recoñecente. Claro, e nos pedíamos por puntos precisamente para que vostedes aclararan quenes foron. Non. Ben, vostedes o comentan votos a favor, votos en contra, abstencións. Queda aprobada por unanimidade a retirada de todo recoñecemento a dictadura ou ao dictador Francisco Franco. Pasamos ao seguinte punto da orden do día. Moción do Grupo Municipal Partido Socialista de Galicia PSOE para instar ao Goberno Municipal a xestión urxente de cesión do contrato coa empresa Linorsa mentres non saia a contratación o novo concurso. Ten a palabra o señor Vázquez Barquero. Señor alcalde, a verdade é que a súa interpretación da moción anterior dos dous puntos é un pouco kafkiana. Ambos os dous puntos fan referencia a un mesmo feito, que o feito de que houve persoas represoras no anterior réximen que poden ter honores na nosa cidade e cumplindo a lei da memoria histórica plantéxase que se retire. Nada máis, non hai máis suicio que ese, non hai absolutamente máis suicio que ese. Entrando xa na cuestión que nos ocupa, ca súa venia vou dar lectura a un escrito que a presidenta do Comité de Empresa de Linorsa remitiu a min persoalmente onte. Ana Belén López Vázquez, en calidad de presidente del Comité de Empresa de Linorsa, mediante el presente, expone que con fecha 5 de mayo fue aprobada en asamblea por amplia mayoría de los trabajadores la propuesta realizada por la Administración concursal nombrado tras la solicitud formulada por la empresa Linorsa de concurso de acreedores el pasado 19 de abril. Esta propuesta se basa en el abono de las nóminas íntegras de los trabajadores de la limpieza en los colegios públicos de Ourense desde el 19 de marzo del corriente hasta la finalización de sus contratos con fecha 30 de junio, puesto que la cesión de la contrata resulta inviable desde el punto de vista jurídico. Tras lo expuesto, se solicita que se proceda a retirar la moción referida a esta cuestión en el pleno ordinario del Concello de Ourense que se celebrará el día 6 de mayo, en cuanto que la amplia mayoría de los trabajadores han decidido tomar como buena esta opción. Y para que así conste, Ana Belén López Vaz, presidenta Comité Empresa Linorsa Ourense. Ben, nós o que temos que decir son dúas cousas. En primeiro lugar, que a nosa moción presentouse co único fin de defender a parte máis débil neste conflito, que eran as traballadoras e os traballadores. En segundo lugar, se a presidenta do Comité de Empresa, en representación das súas e dos seus compañeiros, pídenos que retiremos a moción, nós retiramos a moción. Moitas gracias pola súa atención. Moitísimas grazas. Queda retirada entonces esa moción. Pasamos ao seguinte punto da orden do día. Moción dos grupos municipais PSDG, PSOE e Ourense en Común para que o Goberno Municipal proceda a incluir Benposta, Cidade dos Muchachos, no inventario o xeral do Patrimonio Cultural de Galicia, actualizando ao tempo o catálogo do PESON coa limitación dos usos urbanísticos permitidos e a creación dun área de protección segundo o decreto 322/2008 da Consellería de Cultura, Deporte da Xunta de Galicia. Ten a palabra inicialmente, toma a palabra pola parte dos partidos proponentes, señor García Tejerina, ten a palabra. Gracias de nuevo. Vamos a ver el motivo de la presentación conjunta de la moción. Nosotros, que tanto Ourense en Común como el Grupo Socialista entendemos y estamos convencidos del valor patrimonial que Benposta representa como bien cultural, de ahí que propongamos incluirlo en el inventario xeral del Patrimonio Cultural de Galicia con el fin de conservarlo. Voy a hacer un pequeño relatorio, dar unas pinceladas sucintamente de lo que, por qué
lo que ha significado con el paso del tiempo Benposta para la ciudad. Esto empieza a surgir la idea en el año 66 y el fundador de Benposta, el que después fue fundador de Benposta, puso en marcha un proyecto ideal que consistía en una institución educativa pensada para niños sin recursos y planteada en términos de autogobierno democrático. En su imaginario, él veía el mundo convertido como un gran circo, donde en la parte inferior estaban los poderosos, por encima los débiles y arriba estaban los niños en el vértice, ¿no? No podemos ocultar, ni lo pretendemos, que el proyecto de Benposta estaba sentado sobre cimientos confesionales. No en vano, el fundador de este proyecto era un jesuita, pero en aquella época tuvo un tinte totalmente revolucionario. Lo cierto es que la creación de Benposta fue en aquel momento un soplo de aire fresco en plena represión de la dictadura franquista. Fue un ensayo socioeducativo de iniciación a la democracia. Fue un sueño utópico que llegó a hacerse realidad y sin duda con las muchísimas imperfecciones, pero que sirvió de modelo para otras experiencias y de alguna que otra tesis doctoral. Hay que reconocer que Benposta ha atravesado momentos difíciles, muy delicados, denuncias, enfrentamientos, varias asociaciones, una fundación. Nosotros no vamos a entrar en ese tema ni nos vamos a posicionar con nadie. Es más, si esto se resolviese, tal y como nosotros proponemos y planteamos, todas esas asociaciones, fundaciones, etcétera, tendrían que echarse a un lado, ya que quien tendría que marcar las directrices sería una entidad pública, en este caso la Dirección Xeral de Patrimonio. Estoy convencido de que hemos perdido 2 meses de tiempo. En marzo, el grupo de Ourense en Común presentó una moción que fue rechazada, solo consiguió los votos del Partido Socialista y de Ourense en Común. Y en este momento posiblemente estemos ante una de las últimas oportunidades para evitar que ese legado cultural vaya a descansar en el mundo del olvido, ¿no? Benposta fue y es un espacio emblemático para la ciudad de Ourense, en la cual se desarrolló una serie, ya os comentaba antes, un proyecto innovador sociocultural educativo que es digno de conservarse. Lo que pedimos al Gobierno municipal es que actúe y propicie una recalificación de este ámbito del concello en el marco del nuevo plan de ordenamiento urbano y a partir de ahí limitar el tipo de actuaciones que se puedan llevar a cabo en estos terrenos. Es decir, no entramos ni en valoraciones de propiedades ni de propietarios, hablamos simplemente de la protección del espacio. Voy a aprovechar la ocasión, todavía me quedan 3 minutos, para hacer una matización o responder a una crítica que el alcalde nos hacía pues justo el día 4, hace 2 días, donde decía, que no sé si lo haría en plan positivo o negativo, no lo sé, que decía que los socialistas, que ahora hacen un frente común con la Marea, tras el distanciamiento del partido de Gonzalo Pérez Jácome, y que querían cambiar el PSOE que ellos mismos redactaron. Yo voy a hacer una revelación que nosotros, Ourense en Común y nosotros ya hemos firmado una declaración de amor. Lo que pasa que de momento no hemos maridado, estamos en eso. Es cierto que llevamos meses reuniéndonos en secreto con el fin de buscar una alternativa de gobierno. Hemos puesto encima de la mesa proyectos, programas y hemos buscado, incluso ya tenemos prioridades. Es más, hemos repartido el trabajo de las concejalías, pero claro, nos hemos encontrado con un problema que es de difícil solución y mire que nosotros lo hemos consultado con
de verdad, con ilustres matemáticos. Ya no le quiero citar ni a Tales de Mileto, ni a Pitágoras de Samos, ni a Euclides, ni al reciente gran cerebro que tenemos aquí en España que se llama Carlos Beltrán, y le hemos consultado por activa y por pasiva cómo va a ser posible que 6 más 3 sumen más de 9. La verdad es que no nos han dado solución, seguimos trabajando en ello, confiamos en que las nuevas tecnologías en algún momento 6 y 3 sumen más de 9 y... Muchísimas gracias, señor García Tejerina. Creo que lles vai a pasar como o señor Pablo Iglesias entón, que presentan o goberno antes de ter os votos, non? Pero, bueno, unha vez dito isto, e encántame ese maridaje, ten entonces a palabra o señor agora Vázquez Mato. Bueno, volvendo a Benposta, ainda que tamén está ben o maridaje, eu concordo de pleno coa reflexión que acaba de comentar o compañero Tejerina, de que perdimos 2 meses de intervir, non? No pleno de marzo presentábamos aquí neste mesmo salón a posibilidade, a máis fixadevos que revolucionario, a posibilidade de que o equipo de goberno estudara as posibilidades de intervención económica e a oportunidade xurídica para adquirir os terreos de Benposta e participar na posa. Fixadevos que revolucionario era. Votouse en contra, o Partido Popular votou en contra e, bueno, digamos que perdimos unha oportunidade de ser un axente activo no devir histórico que terá Benposta nos próximos meses. Intentando superar aquela fase, xa que aquelo non foi posible, 6 máis 3 non son máis de 10, entón, bueno, pois, na actualidade o proceso é outro, non? Na actualidade a posa, a subasta, non? A posa saíu adiante e existe, bueno, unha empresa que está á espera da adxudicación en firme, que coido que os últimos datos xa está adxudicada, e unha fundación, digamos, que presenta un recurso administrativo, non? No proceso, digamos, en paralelo a isto, persoas a título individual, colectivos, organizacións políticas, sociais e culturais do noso Concello, algúns deles presentes hoxe aquí no pleno, organízanse para protexer Benposta, pero o concepto de protección que tanto lle costaba entender ao concelleiro de urbanismo do Partido Popular, que era o de patrimonio, non? E aí é onde queremos levar esta moción. Entendemos que existe unha realidade e é sobre a parte, digamos, da propiedade dos terreos, pero existe outra que é a de eses valores asociados aos mesmos, non? Non me vou a meter na moción, a máis é unha moción moi longa, onde aparece recollido o histórico de planeamento e que figuras de protección ou que categorías ten ese ámbito nos diferentes plans xerais, no vixente de 1976 e no tumbado pola Xustiza no ano de 2003. Simplemente facer unha mención ao Plan Xeral de Ordenación Municipal que está en proceso de elaboración e nese Plan Xeral de Ordenación Municipal cítase literalmente que este ámbito, o ámbito onde está Benposta, recolle como plan de sectorización para este SUN 12 deberá identificar os espazos interiores ao ámbito que requiren especial protección polos seus valores naturais ou patrimoniais, aparte dos asinalados nos planos, a preservar pola ordenación. Ditos solos serán destinados prioritariamente a reservas de espazos libres de uso público, xa se san sistemas xerais ou de sistemas locais ou en exceso destes de uso privado. E eu é onde volvo a facer outra vez a pregunta. Ten Benposta, o mesmo que fixen, eu creo que me explico moi mal, de verdade. Volvo a repetir exactamente a mesma pregunta que fixen no mes de marzo. Estamos todos de acordo de que Benposta é patrimonio e non patrimonio edificatorio como comprende o concelleiro de urbanismo do Partido Popular, senón é patrimonio de Ourense Benposta. Como me explico moi mal, pois o que acabo facendo é ir aos libros, non? E entón, que valores ten que acumular un elemento para ser declarado patrimonio? Digamos que o patrimonio é un constructo sociolóxico. Bueno, pois ten que acumular un valor simbólico. O valor simbólico dice ou defínese como a calidade que teñen determinados bens culturais para servir de vínculo material e sensible co pasado. Ten este valor Benposta? Nos entendemos que sí, como pode apreciarse no preámbulo
do texto, como pode apreciarse nas palabras dos compañeros do Partido Socialista, ou como pode apreciarse simplemente tendo en conta que Benposta representa dous períodos históricos esenciais e que acaban de estar presentes no debate, como é o franquismo, o tardofranquismo e a posterior transición democrática. E non só iso, a historia narrativa de cada un dos nenos e nenas que estiveron ali, polo tanto, xa é unha vocación a un tempo pasado. E non só iso, este valor simbólico tamén é coñecido como valor comunicativo. Inda que nos guste ou non, ou a alguén lles guste ou non, Benposta levou máis o nome de Ourense polo mundo que outros clubs, como por exemplo o COP, onde o señor alcalde nada máis chegar garantiu a súa preservación. Valor estético. Ten Benposta valor estético? Bueno, o coñecido como poliedro, carpa ou cúpula, que é obra do grande arquitecto Emilio Pérez Piñeiro, está ou inspirou a construción da cúpula do Museo de Salvador Dalí. Só por isto xa ten ese valor. Pero non só iso, ainda está vivo na actualidade na plástica ou na posta en escena do famoso Circo do Sol, polo tanto, pervive. Ten valor informativo. O valor informativo defínese como a cualidade que teñen os bens culturais para proporcionar información sobre o pasado. Benposta, como ben a contaba o compañero Tejerina, é a proba evidente do experimento da cidade dos nenos de Tonucci. Polo tanto, por eso foi estudiado o sistema pedagóxico e varias teses doutorais foron nesa liña. E incluso o valor económico. Benposta ten un valor económico. Ben sexa riqueza directa ou tamén calidade de vida. Aí facemos mención aos denominados merit goods, é dicir, un proxecto para Benposta pode xerar retorno socioeconómico na zona. Polo tanto, entendemos que acumula todos os valores posibles para ser declarado patrimonio, polo tanto, solicitamos que se inclúa dentro do Inventario Xeral de Patrimonio Cultural e, polo tanto, sexa protegido conforme a lei. Moitas grazas. Moitas grazas. Ten a palabra o señor Pérez Jácome. Ten vostede a palabra, señor Pérez Jácome. Hola. Vaya rollo y vaya coñazo y vaya mentira sueltan aquí Martiño y Tejerina. ¡Puah! ¡Qué coñazo! Porque lo dijo muy bien Tejerina al final. Es donde quitó la piedra de toque. Donde dijo, vamos a quitarnos las caretas y hablar de la historia. Todo esto que acabas de hacer tú aquí ahora, Martiño, es un puro teatro. Y es una falsedad. Igual que es lo que lleva haciendo el PSOE desde que entró aquí. El PSOE está deslegitimado para presentar cualquier moción en este pleno, porque puede gobernar y no quiere. Está deslegitimado, porque quien mantiene al Partido Popular ahí, esos 6 señores de ahí, por culpa obviamente de su número 1 y su número 2, en contra de la militancia de las bases. Y acabo de decir una cosa muy interesante de Tejerina, que dice 6 más 3 no suman 9. Bueno, si sumaran más de 9 sería sinergia positiva. Pero es curioso las matemáticas, porque 6 más 3, cuando no se quieren sumar 6 más 3 o más 8, acaban restando. Y lo verás en las próximas elecciones, tanto si fueran municipales como autonómicas, como obviamente eso tiene un coste. Por eso la militancia está bastante mosqueada. Y es lo que acaba de decir, y todo este pleno es un paripé que no vale para nada. Los plenos no sirven para nada. Venimos aquí a hacer el imbécil hasta el dinero de los ciudadanos. Y Democracia Insana lo lleva diciendo toda la vida, esto es un circo. Pero vosotros queréis mantener el ritual. Venís aquí con una moción, que nosotros estamos a favor de esta moción, porque comprar Benposta por 400.000 euros, 500.000, es un chollo para lo que sea el patrimonio insano. Esto es un chollo, y hay que comprarlo. No ya por el tema tanto de mí, como porque se puede utilizar, no ya mantener el espíritu de Benposta, que con todos los defectos que tiene el padre Silva, hay que reconocer también tuvo cosas buenas, entonces mantener ese espíritu es bueno, y creemos que gastar este dinero de 400.000, 500.000 euros o más, o 1 millón en Benposta, para después dedicarlo a temas del concello, siempre va a salir rentable, porque es baratísimo. Es más, ¿sabes lo que vale Benposta? 400.000 euros. Un año de la banda de música. Con un año de la banda de música se compra Benposta. ¿Cómo no vamos a estar a favor de comprar Benposta? Lo que pasa es que las mociones no valen para nada, entonces no podemos votar por esta moción, máxime cuando habéis otra vez, nos habéis dado la espalda cuando no la ponéis en el formato que Democracia Insana pide. Las mociones no valen para nada, entonces lo máximo que podemos hacer es pedirle al señor alcalde que haga esa intervención. Aquí establecís un acuerdo, que es lo que habíamos dicho, que nosotros no estamos en este circo. Los acuerdos plenarios no valen para nada. Lo máximo que podemos hacer es pedirle a ese señor que lo haga. Entonces, como no hacéis lo que nosotros hemos dicho, no podemos votar a favor porque iríamos en contra de nuestros principios. No vamos a contradecirnos. Con lo cual no podemos votar a favor porque lo habéis hecho mal. Si pedirle al alcalde, votaríamos a favor. De todas formas, tampoco serviría de nada porque es pedir al alcalde que tampoco lo va a hacer. Lo que sí quiera quedar muy claro sobre el tapete es lo siguiente. Si realmente queréis Benposta, no engañéis a la gente de Benposta en el espíritu de Benposta. Echad a ese señor de ahí, evitad que gobierne el Partido Popular
Y ya está, es muy fácil hacerlo, porque vosotros os presentasteis las elecciones para gobernar o para estar en la oposición, porque si os presentasteis el PSOE para estar en la oposición, engañasteis a vuestros votantes. Oiga, vótenme que yo voy a estar en la oposición. La gente entiende que vosotros queríais gobernar. Y lo que hay que hacer es poner un plan sobre la mesa entre Ourense Común, PSOE y Democracia Orensana, y nada más, si no queréis, porque obviamente gobernaríais una parte importante vosotros. No, prefiero que gobierne todo el Partido Popular. Me recuerda aquel relato bíblico de Salomón con el niño, y la que no era la madre decía, sí, que lo partan en dos, sí, que lo partan en dos. Tú igual, tú antes de que gobierne Democracia Orensana, el PP que destroce la ciudad, me da igual, me importa un bledo Orense. Pues ya veremos qué factura os pasa en las próximas elecciones, porque habéis engañado a vuestros votantes. Y lo dijo muy bien Tejerina. Desde lo que va este rollo es de si se puede hacer o no se puede hacer. Y lo que estamos haciendo hoy es el paripé, y esta moción, quedáis legitimados para hacer cualquier moción, porque pudiendo gobernar, ¿para qué hacéis una moción? Ten a palabra o señor Cudeiro. Está usted en el seu turno. Muchas gracias, alcalde. Buenos días a todos. Yo ya manifesté en el pleno anterior, en el que se discutió el tema de Benposta, que no iba a entrar en el análisis, como ha hecho el PSOE, sobre el tema de si Benposta, pues en fin, ha tenido sus cosas buenas, ha tenido sus cosas malas, y yo no voy a entrar en el análisis de una moción que parece que va indicada hacia analizar lo que es Benposta. Sin embargo, es curioso que transcurridos 32 años desde la formulación del primer catálogo de esta ciudad, y cuando ahora esos terrenos parece que han pasado a ser de otros propietarios, se venga a solicitar que esos bienes de Benposta se incluyan en el inventario general de patrimonio de Galicia. Esto, lógicamente, no le corresponde decidirlo al Concello, sino que es competencia de la Xunta de Galicia. Y además añaden que se actualice el catálogo del Plan General, y ello sin justificación técnica de ningún tipo. Usted no quiere entrar en el tema del análisis del texto de su moción, pero yo sí voy a entrar en el análisis doctrinal que tiene la misma. El apartado de diagnosis y justificación de su moción no aporta justificación alguna con base en la Ley de Patrimonio Cultural de Galicia que pueda siquiera llevar a indicios de protección de los bienes de Benposta. Basan su justificación en los estudios doctrinales de carácter general de diversos autores que analizan el valor del patrimonio histórico partiendo de la pregunta que se hacen de ¿para qué sirve el patrimonio histórico? Y trasladan a la moción los criterios de ese criterio doctrinal que tienen estos autores, del valor simbólico, el valor estético, el valor informativo y económico. Me lo he leído, lo tengo todo aquí, me he leído todo el artículo. Otros autores, como otro que tengo aquí, como Ignacio Casado Galván, analizando el citado estudio al que ustedes hacen alusión en la moción, resumen que el patrimonio es una construcción social, es decir, no es algo natural, ni siquiera un fenómeno social universal, ya que no se produce en todas las sociedades humanas ni en todos los periodos históricos. Se trata de un artificio que ha sido creado por alguien en algún lugar y momento. Se trata de una invención en el sentido, sobre todo, de descontextualización y recontextualización de los elementos extraídos de la realidad. Así, es habitual, por ejemplo, la idealización de héroes y episodios de la Edad Media y otros no. Pero en todo caso dice que esto tiene que ser arraigado y perpetuarse en el tiempo y que además ha de alcanzar un mínimo nivel de consenso. Que centrándonos en el presente supuesto que ustedes plantean en la moción, ni existen nuevos criterios distintos de los tenidos en cuenta en estos 32 años en los que se han formulado y aprobado diversos catálogos, ni tampoco existe consenso técnico en que los bienes existentes tengan nada que proteger a tenor de la legislación existente. Ni siquiera ustedes lo han solicitado cuando han podido, o tampoco lo han acordado cuando han gobernado en el bipartito en la Xunta de Galicia. Ni siquiera el valor del denominado poliedro cúpula al que hacen referencia en su moción como valor estético, obra del arquitecto Emilio Pérez Piñeiro, merece la protección que ustedes le pretenden otorgar. La obra de este arquitecto, que como sabrán se enmarca en el contexto histórico de la arquitectura e ingeniería del tercer cuarto del siglo XX,
es el resultante del estudio de las estructuras espaciales de grandes luces formadas por barras metálicas transportables. La obra de Piñeiro se centró, pues, en el estudio y ejecución de estructuras transportables. De esta forma, siguiendo las obras que hacía este arquitecto, en su momento la empresa cinesa, que era una empresa que se dedicaba al cine, comenzó, dado que la demanda que había en la sociedad española, vio en las construcciones móviles de fácil transporte la solución para llevar a cabo un gran número de espectadores con este entretenimiento. De esta forma nació la cúpula reticular de directriz esférica, la que ustedes quieren ahora proteger, que se movió por España más allá de la muerte del arquitecto en el año 72. Esta cúpula finalmente fue vendida a la empresa de la Ciudad de los Muchachos, que luego siguió recorriendo las ciudades españolas, esta vez como circo. En definitiva, es un bien transportable y que no se justifica su protección en los catálogos del planeamiento, que no tienen este cometido, al no haber una justificación técnica ni de los redactores del planeamiento actual, que fueron plan que fue aprobado directamente por ustedes, ni en los catálogos de los redactores de planeamientos anteriores. Por todo ello, y teniendo en cuenta el criterio de los técnicos que han participado en la creación del actual catálogo, aprobado inicialmente por ustedes, nuestro grupo votará en contra de esta moción. Moitas grazas. Ten novamente o señor García Tejerina, perdón, en primer lugar. Ten a palabra. Muchas gracias. Yo tengo que admitir que, de verdad, yo no estoy capacitado para, en cuestión de 2 minutos, reciclar toda la información que el concejal nos ha dado. No estoy capacitado, no soy capaz, no soy capaz de sintetizar ni darle forma, porque no estoy. Entonces, no voy a entrar en ese tema porque yo lo único que quiero y que buscamos con esta moción es que esto se considere, a través del Concello, que haga las gestiones oportunas, como un bien cultural. Nada más, no voy a entrar en más detalles del tema. Supongo que Martiño, que está más capacitado que yo en este tema, pues podrá responderle con contundencia. Lo que sí es cierto y que se me había olvidado antes es que Benposta, esto, vamos a ver, allá por la década de los 60, y hablo a nivel personal, algunos conocimos Ourense por 3 motivos. 2 que nos causan pesar, pena y bueno, y otro positivo. Los 2 primeros, uno era porque en la huelga de mineros del año 62, que antes hacía mención Ledicia, en la cuenca minera donde yo residía, y en aquel momento ya tenía 8 años, y me quedaron grabadas las imágenes, conocí el nombre de Ourense porque la Guardia Civil, que en aquel momento no era capaz de reprimir al movimiento obrero minero, llegó una compañía de la Policía Armada justo de aquí de Ourense. Primera noticia de Ourense. La represión fue brutal. Y en mis propias carnes, no, pero de una persona muy cercana a mí, muy cercana, en sus propias carnes lo sufrió. La segunda, en el año 63 creo que fue, conocimos otra vez la provincia de Ourense por un hecho lamentable. Cientos, aunque estadísticamente solo figuran, creo que 65, 70 defunciones, se habla de más de 1000 defunciones. Motivo, el alcohol metílico. Por eso conocimos. Y otra cuestión que conocimos, por la cual conocimos Ourense en aquel momento, fue por la creación del Circo de la Ciudad de los Muchachos. Justo. Esos 3 fueron los motivos que en aquel momento, en la década de los 60, y aprovechando, bueno, no me queda tiempo, pero yo cuando murió Franco tenía 21 años ya. Moitísimas grazas. Ten a señor Vázquez. Un segundo.
Parece que se está resistiendo. Agora. Señor Vázquez Mato, ten vostede a palabra. Gracias, alcalde. Gonzalo, que ademais, hoxe que é un día así como moi da ditadura franquista, que houbera xente que morrera para que ti poderas decir aquí o que quixeras e defender a liberdade de expresión e o dereito de 15.000 persoas e que te atrevas a decir que aburrimiento e que hoxe non é que non merezas ser alcalde, é que hoxe non merecerías nin ser concelleiro. Despois, un pouquiño de traballo, tamén te pido, Gonzalo. Na moción non se pide, polo menos lea. Sei que non son as vosas mocións dunha folla, pero polo menos lee, ou polo menos o acordo, porque non se pide en ningún momento mercar os terreos. En ningún momento. Esa moción foi fai dous meses. Aquí o que se pide é inventariar Benposta, dentro do Inventario Xeral do Patrimonio Cultural. Non se pide mercar os terreos. Ese debate xa está superado e, en certa medida, bueno, a responsabilidade de que non fora así do Partido Popular. E vosa tamén, que vos estivestes naquel pleno. E despois, simplemente apuntarte que vades vos a abster, en palabras literais, según dixeches, porque como no hacéis lo que yo digo, no puedo votar a favor. Concepto de democracia ourensana, como no hacéis lo que yo digo. Despois, ao concelleiro de urbanismo do Partido Popular, mira, leccións sobre construción sociolóxica do patrimonio de vostede, ninguna. De igual como tumbar un plan xeral de ordenación municipal, igual sí que me pode dar bastantes. Pero sobre a construción sociolóxica do patrimonio non me dé ninguna. E o que acaba de ler, bueno, é unha sarta de tonterías. Unha sarta de tonterías, o que acaba de ler. Sobre todo cando comeza a afirmación con criterio doctrinal. Criterio doctrinal anula por completo o argumentario do que te enfrentas. Non entras a confrontar directamente, xa te pos de parte. Fala de que a día de hoxe é cando Benposta parase a pensar se é patrimonio ou non é patrimonio. Precisamente por eso. Esa pregunta fixo outro día aos medios de comunicación. Cando hai unha ameaza directa de desaparición é cando ese constructo sociolóxico quere defender o patrimonio. E a día de hoxe hai unha ameaza directa de desaparición de Benposta. E grazas a que non é necesario que isto se aprobe aquí para vaya para adiante. O que sí vai a ser vergonzoso é que teñamos que ser dende fora, que teña que ser a cidadanía activa, persoas a título individual, as que teñan que promover o inventario de Benposta dentro da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural. E o Concello non lle vai a quedar máis opción, grazas a Deus, non lle vai a dar máis opción que darlle acollida no catálogo do Plan Xeral de Ordenación Municipal, porque Benposta é patrimonio, gústelle ou non lle guste. Moitísimas grazas. Ten agora a palabra o señor Pérez Jácome. Hola, sí. Había un profesor nas Lagunas que se chamaba Isidro, que daba matemáticas, era un tío genial. E resulta que unha vez estaba dando as notas, era tutor, e estaba dando as notas e estaba diciendo los suspensos. Ya conté esta anécdota en outro sitio. E estaba dando los suspensos, e decía, tal, 6 suspensos, tú, ningún, todo aprobado, tú, ningún tal. 4 suspensos, tú 6, tú 7, tú 1, tú 2. E se levanta un alumno e dice, profesor, ¿qué? Dice, a mí cuántos suspensos me dijo, 6 o 7. E dice el Isidro, ai, carallo, pregúntame se cantos lle dixen, se 6 ou 7, pero que máis dá xa unha merda? Que máis dá 6 suspensos que 7 xa unha merda? Bueno, pois, basicamente, isto igual. Que máis dá o que poñade na moción, se non vale pa nada, que as mocións non valen pa nada, hombre? Pero tú crees que yo soy como vosotros, como Ourense en Común, que poden estar 18 días para escribir unha moción que non vale para nada? Obviamente, un partido como el nuestro, que de la nada es el partido con más concejales en una capital de provincia de toda España, es porque es un partido eficaz. Si llevamos el modo de trabajar de Ourense en Común, tendríamos 0,5 concejales. ¿Me entiendes? Trabajamos con vuestra eficacia. Aquí ya para empezar, mira, Tejerina no se metió en el tema, dándonos toda la razón, pues no se metió en el tema. Mira, cuando digo coñazo, me refería obviamente a tu última intervención, hablando de un tema de Benposta, tal. No intentes mezclar el rollo de la guerra civil, no intentes mezclar ese tema con chantaje emocional, porque si tienes una frustración, yo no la tengo. Si quieres ganar la guerra a Franco después de muerto, pues mira, ni tú ni yo lo podemos hacer ya. Ni tú ni yo lo podemos hacer. Lo que pasa es que a lo mejor yo lo superé y tú no lo superaste. Para empezar, tú no estás legitimado. Cuando yo dije esto de no se hace lo que digo yo, me refería a que tuvimos una reunión
Y coloquialmente dije eso, pero es el acuerdo que habíamos llegado todos, aunque luego coloquialmente, hablando, sabes cómo hablo yo, de forma basta o lo que sea, digo lo que digo yo. Habíamos llegado a un acuerdo en el que las mociones llevan el formato de pedir al alcalde. Y vosotros ahora os desligáis y os ponéis el rollo de acuerdo plenario que sabes que no vale para nada. Entonces eres tú el que estás engañando a Benposta. Y el que a la gente, a lo que hasta ahí de Benposta, a lo mejor le estás creando unas ilusiones que son falsas, porque tú no puedes conseguir nada en un acuerdo plenario, lo sabes muy bien. Así que no juegues ni te rías de la gente de Benposta. La única forma de ayudar a la gente de Benposta, si quieres, es echando a este señor de alcalde y entonces haciendo las acciones que haya que hacer. El resto es trapallada. No pongas esa cara, porque bien que te moviste para conquistar el poder, porque el que no está a lo mejor legitimado para estar ahí eres tú. Porque si Mosquera, que fue la persona que ganó las elecciones en Ourense en Común, hubiera ido a la justicia, igual tú no podías presentarte en las listas, porque quien ganó las primarias en vuestro partido fue otra persona, y vosotros lo echasteis. Pero si esa persona acude a la justicia, como tú sabes, los estamentos superiores no podéis violarlos, a lo mejor el que se presentaba eras tú y tú no estabas ahí sentado. Así que el que a lo mejor no está legitimado eres tú para estar ahí, porque echaste al que ganó las elecciones primarias en tu partido democrático. Democrático los cojones, que cuando sale uno que no es de la vuestra cuerda, lo echáis. Así que no vengas dando lecciones a nadie. Aquí si hay un dictador sois vosotros, una mafia. Moitísimas gracias. Eu pediría... González Jácome, que non usáramos certas expresións e volvemos. Non, o que lle dá a gana non. Non, pero iso fora deste pleno. Fora deste pleno, igual que en calquero... Non ten vostede en este momento a palabra. Eso non é certo. Fora, probablemente vostede poda usar as expresións que vostede quera, pero cando estamos nun parlamento e somos deputados non podemos usar a que nos queremos, senón a que marca a mesa. Vale? Hai que ser respetuoso. Bueno, probablemente para vostede sabes o que Ourense en Común é dictadura, eu son dictadura, probablemente todos esamos dictadura, hagas vostede que se cree na verdade, pero que moitas veces esa verdade, o único que os estivo casi ausente en todo pleno foi vostede, despois de que vimos aquí para cobrar, sí, porque non lle interesan os temas de Ourense. Moitísimas grazas. Ten a palabra agora o señor Cudeiro. Muchas gracias, alcalde. Vamos a ver, señor Martiño, yo no digo tonterías respecto del tema de patrimonio. Primero, porque lo que me he limitado es a leer todo su artículo de estos autores, 30 páginas, y este otro artículo que he trasladado. Por lo tanto, no son palabras mías, son palabras de entendidos en tema de patrimonio. Si usted considera que estos autores no tienen ni pajolera idea, pues muy bien, dígaselo a ellos, no a mí. Yo lo único que he trasladado es su criterio y su opinión. En cuanto a que yo no le puedo dar lecciones sobre tema de patrimonio, yo no quiero dar lecciones de nada. No le puedo dar lecciones de patrimonio. A lo mejor sí le podría dar alguna orientación sobre la interpretación de la ley en cuanto al tema de patrimonio. Una cosa es su filosofía y otra cosa es lo que dice la ley. ¿De acuerdo? Respecto a este tema que estamos planteando, ha habido más de 4 catálogos desde el año 1984. Ha gobernado un bipartito en la Xunta de Galicia. Ha habido gobiernos aquí de otro tipo. Ustedes han podido, y si quieren pueden instar todavía la declaración de inventario. Nadie se ha preocupado de proteger, desde el punto de vista de patrimonio, los bienes de Benposta. Ahora que se han vendido, parece que sí se preocupen para que sean inventariados. Yo le voy a decir una cosa, para mantener esos bienes que hay allí, o esas edificaciones, no hace falta inventariarlas, basta con recogerlas en el desarrollo del correspondiente plan parcial, como equipamiento escolar o como otro tipo de equipamiento, y no pasa absolutamente nada. Tal es así que en el año 80, en base al plan del 86, ya se había redactado por Benposta un plan especial. Aquí lo tienen ustedes. Este plan especial, 380 viviendas. Y sin embargo, había una zona en la que estaba la zona escolar de Benposta. Por lo tanto, no hay justificación técnica de ningún tipo, ni de los que han participado en los catálogos, arquitectos, sociólogos, juristas, ingenieros, en fin, de todo tipo de técnicos que nos justifique en este momento el cambio de criterio que se adoptó en estos 32 años. Nada más. Moitísimas grazas. Pasamos á votación nos termos en que foi plantexada esta moción non habendo ningunha emenda. Votos a favor?
Votos en contra? Abstencións? Queda, por tanto, rexeitada por 10 votos en contra, 9 a favor e 8 abstencións. Pasamos ao seguinte punto da orden do día, moción do Grupo Municipal do Partido Popular para solicitar á Consellería de Medio Rural a adhesión do Concello de Ourense á campaña promocional do leite de Galicia galega 100%. Ten a palabra a señora Godoy Gómez Franqueira. Ten vostede a palabra. Moitas grazas. Ben, o sector lácteo ven sufrindo, efectivamente, unha crise de prezos que ten que ver con varios factores. É unha conxuntura mundial do exceso de leite producido e unha baixada generalizada do seu consumo, que ronda o 3%. Nas explotacións galegas prodúcese unha leite de excelente calidade, a mellor. Impulsar o seu consumo e recoñecemento é o traballo que está a desenvolver na Xunta de Galicia a través dunha campaña de promoción da marca galega 100%, que identifica con seu selo a leite de calidade diferenciada, producido en explotacións da nosa comunidade, é dicir, con materia prima galega feito e envasado exclusivamente en Galicia. Esta medida de valorización do noso produto completarase en breve coa diferenciación dos produtos amparados por esta marca nos lineais de supermercados, concretamente de 7 grandes distribuidoras, que apostan por distribuir e fomentar este selo de Galicia 100%. Esta marca é certificada por o LIGAL, Laboratorio Interprofesional Galego de Análisis da Leite, e certifica que esta leite procede de ganderías de explotacións leiteiras con parámetros de calidade superior aos exixidos pola normativa comunitaria. Isto hai que apoialo, mercar produto noso e dalo sempre a coñecer, porque, sin dúbida, temos que creer en nós, creer no noso. Esta campaña promocional non só ven como a presencia de leite certificada no lineal, importante, sino que tamén hai toda unha batería de accións promocionais e educativas. E aquí sí que o Concello pode axudar, dende a competencia que ten para elo. Entre outras, aparte das medidas educativas, tamén hai unha iniciativa promocional de tetrabricks pequenos de leite galega 100% para promocionar este consumo de leite. Por iso propoñemos solicitar á Consellería de Medio Rural a adhesión do Concello de Ourense a esta campaña promocional de leite de calidade diferenciada producida nas explotacións galega 100%, na que en este momento están adheridas máis de 30 concellos de Galicia. Ten que perdoar que non dou falado moito porque teño a garganta un pouco tomada. Falamos tamén de dar a coñecer e apoiar o noso. Isto é non solamente promocionar, sino que detrás de eso, detrás de promocionar unha leite, está apoiar directamente a cooperativas galegas e pymes lácteas que producen leite fresca, queixo, yogur e ao mesmo tempo así contribuir a mellorar os beneficios económicos deses produtores e o seu nivel de vida. É o que podemos facer dende a nosa competencia neste Concello. É tamén un xeito de actuar e non de falar, de sumar e non de restar. Neste momento, a Xunta de Galicia está a dedicar preto de 400.000 euros a esta campaña promocional. Por tanto, é a nosa proposta, ser sensibles e actuar na axuda aos produtores. Neste momento... Moitas grazas. Ten a palabra agora, señor Vázquez Mato. Ten vostede a palabra. Grazas, alcalde. Vou a ser igual de breve como o interese desta moción. Vostede acaba de rematar dicindo que actualmente a Xunta de Galicia está destinando, non sei exactamente porque 400.000 euros nunha campaña promocional. É que exactamente isto é o que é. Isto é unha campaña promocional. Comentáballe na moción do TTIP que no ano 1991 hai unha grande protesta do sector gandeiro e leiteiro que denuncia o baixo prezo e prácticas abusivas por parte da industria, sobre todo distribuidora. No ano 2012 repítense as protestas. En xaneiro deste ano, xaneiro de 2016, unha cinta de tractores rodea a muralla de Lugo e bloquea a capital de Galicia, Santiago de Compostela. Protestan exactamente igual polo mesmo que protestaban en 1991. Protestan polo baixo precio do leite
e as prácticas abusivas do sector da industria e distribución. Denuncian que as grandes superficies o que están facendo é utilizar o leite como reclamo. Saben por que levantan as protestas os gandeiros destas cidades? Porque se lles ameaza directamente dende Madrid, do Partido Popular, de aplicarlles a lei Mordaza. Non levantan as protestas porque estén mellor, están exactamente igual que en 2012 e exactamente igual que en 1991. O Partido Popular leva gobernando este país 30 anos, ou máis de 30 anos. O Partido Popular viu pasar por diante como o noso sector primario reducía por debaixo do 10% o Produto Interior Bruto. O Partido Popular, que leva gobernando as últimas 3 décadas neste país, é copartícipe, ou alo menos corresponsable, ou alo menos actor da despoboación, do despoboamento do rural. Saben cantas persoas abandonaron o rural na provincia de Ourense, que non é unha provincia moi leiteira? Cantas? Nos últimos 30 anos. Unha cifra. Casi 200.000 persoas. Casi 200.000 persoas desapareceron da provincia de Ourense. E non hai responsabilidade ninguna do Partido Popular, nin no sector gandeiro, nin da leite, nin do despoboamento do rural. En fin, o seu grupo é responsable da venta de Larsa, da cesión de industrias punteiras que poderían defender este sector. E levan máis de 30 anos gobernando este país e non fixeron absolutamente nada. E é máis. Hoxe a contradición do Partido Popular é fantástica porque abre e pecha o pleno co mesmo. O TTIP votaron en contra, non? Ou votaron a favor do tratado ou de que Ourense se declarara libre destes tratados. E ao mesmo tempo traen unha moción que defende a denominación de orixe. Eu igual teño unha tara mental, pero saben vostedes que se se aproban eses tratados as denominacións de orixe perden ou deixan de existir? Isto de galega 100% xa non terá valor. Xa non terá valor porque nos lineais dos supermercados venderase leite francesa a 0,24 céntimos o litro. Por baixo do que lle custa a un gandeiro producir esa leite. Polo tanto, vaise vender o leite máis barato que a auga. Como son vostedes tan irresponsables de traer esta moción aquí, cando levan gobernando este país máis de 30 anos, cando son responsables da situación na que se atopa a día de hoxe o sector leiteiro no noso país, cando son responsables do despoboamento do rural, cando o que están traendo aquí é a protección dunha denominación de orixe, que están votando vostedes en contra na Comisión Europea, vostedes, o sea, a frase é a que dixo a concelleira do Partido Popular. Isto é unha campaña promocional. É unha campaña promocional. Non ten absolutamente sentido. Nada de sentido. Vostedes están gobernando, se queren facer algo polo sector gandeiro e do leite, gobernen. E fágano ben, non como os últimos 30 anos. Moitas grazas. Moitas grazas, señor. Sí, señor Vázquez Barquero. Sí, moitas gracias de novo, señor alcalde. Vaya por diante que nos viñamos a este pleno, en concreto a este punto, coa intención de votar a favor desta moción, por aquilo de apoiar a leite galega ao 100%. Pero a verdade, non entendemos o motivo da mesma, non? Porque cal é a causa real para que traigan a este pleno unha campaña promocional? Unha campaña de adhesión, ou mellor dito, adhesión a unha campaña promocional. Por qué? Porque cando eso non é necesario, ou polo menos así parece, non trae ningún convenio, nin a proposta de acordo con outro tipo de institución, polo menos ca Xunta de Galicia, non? Simplemente plantexan solicitar a Consellería de Medio Rural a adhesión a esa campaña. E nós pensamos, me atiende, señor alcalde, e nós pensamos que para ese viaxe non fan falta estas alforxas,
simplemente cunha carta de vostede como alcalde adheríndose á campaña, ou se queren un acordo na Xunta de Goberno, pois sería suficiente, non? A sensación que temos neste momento é que máis que ser unha moción para publicitar a leite galega, en realidad é unha moción para publicitar as actividades dunha consellería gobernada polo Partido Popular. Sobre todo, como apuntaba Martiño, despois de toda esta historia convulsa da leite galega e dos acontecementos vividos en última instancia. A verdade é que as explicacións e a exposición de motivos da concelleira non son satisfactorias. O sentimos moito. É pouco bagaxe, non? Para que, de verdad, nos pensemos que isto ten unha boa intención. Nos pensamos que isto é marketing político, nada máis. Porque se ainda vostede chegar aquí e trouxese un convenio, un acordo que o pudéramos ler e que véramos a xustificación real de que esta moción se trouxera a este pleno, pero que non existe. Non existe. É simplemente apoiar unha campaña publicitaria. Pois miren que non apoiarán vostedes campañas publicitarias ou se farán campañas publicitarias neste país. Se cada vez que hai un acontecemento desta naturaleza imos ter que traer unha moción ao pleno, cada vez que vostedes fan unha campaña de marketing nos periódicos de Ourense ou fora dos periódicos de Ourense, tamén tragan aquí o acordo, unha moción. Teríamos plenos todos os días. Todos os días. E máis, convídolles a que se queren tamén traer a este pleno os acordos que vostedes aproban na Xunta de Goberno, non hai ningún 20. E se queren tamén, amplían a capacidade da propia Xunta de Goberno, como plantexaba Ourense en Común, e nos concurrimos ali a votar en comandita con vostedes. Isto, señor alcalde, e sinto dicirlo, isto non é nada. É marketing político. Marketing político, señor alcalde. Polo tanto, eu o que lle propoño, nós o que lle propoñemos, é que retiren esta moción. Retiren esta moción. E se queren, non posen en pleno, ou convocan un pleno extraordinario, tampouco hai problema, debatimos o tema da leite, e debatimos unha proposta deste Concello para que, dunha vez por todas, a Xunta de Galicia, gobernada por vostedes, se cargue as pilas. Vale? E traballe a prol de apoiar o sector lácteo galego, pero de verdade, non con este tipo de propostas, señor alcalde. Moitas gracias pola súa atención. Moitísimas grazas, señor Vázquez Barquero. O que si está claro é que vostede ten ofertas por todos os lados para formar parte do Consello de Goberno. O sea, é vostede un goberno afortunado, porque vexo que por un lado, claro... E o señor Játome vanme volter tolo. Por eso digo que ten vostede moitísimas posibilidades de formar parte desa Xunta de Goberno do cual vostede di que lle gustaría estar. Por parte de Democracia Ourensana... perfecto, damos entrada a todos. Señor Pérez Jácome, ten vostede a palabra. Sí. Antes nada de decir que yo no soy una persona que nunca tuve dedicación exclusiva en política, sin embargo cuando venimos aquí nos pagan los plenos y las juntas de área. Ese dinero se dona, bueno, por lo menos se dona, yo lo dono al partido político. Y nunca tuve dedicación exclusiva. Defendí la dedicación exclusiva del señor alcalde y un sueldo grande de brutos en torno a 5.000 euros al mes, porque creo que la persona que se dedique de forma a tiempo completo tiene que ganar ese sueldo. Para que el señor alcalde tenga ese sueldo, pues ese sueldo viene de los impuestos, el señor alcalde, ¿no? Viene de los impuestos. Y quienes principalmente pagan, bueno, hay dos teorías ahí, ¿no? Pero en fin, quienes principalmente pagan el dinero, quienes aportan dinero para que haya un erario público que luego pague los sueldos es el sector privado, ¿no? Bueno, pues teniendo en cuenta que yo en este pleno no produce menoscabo que yo me ausente una hora o dos en mociones en las que ya di muchos que no sirven para nada y donde yo no iba a estar, pues he tenido que ir a la empresa en la que tengo, en donde realmente tengo que trabajar para pagar y en esa empresa que pague impuestos para que usted, entre otras cosas, tenga su sueldo. Entonces yo, que soy una persona que soy de los pocos de aquí que está en el sector privado, pues tuve que ir porque tengo que atender la empresa. Hoy normalmente no lo hago, pero hoy tuvimos una urgencia y en una urgencia tuve que ir. ¿Me entiende? ¿Por qué? Porque yo vivo de la empresa privada, no vivo de todos los meses que te ingresen el dinero en el banco, haga usted las cosas bien o mal, que es lo que le pasa a usted, el dinero público. Usted lleva toda la vida viendo dinero público y entonces no hay urgencias, es simplemente ver cómo el día 28 de cada mes, ¡plax!, cae en el banco. La gente que trabajamos en una empresa privada tenemos que currar para nosotros y para los empleados.
y luego para pagar impuestos para que usted tenga su sueldo. Por eso me ausenté. ¿Ves la diferencia? Respecto a esta moción, nosotros estamos en contra de los acuerdos plenarios porque no sirven para nada, pero en este caso quien lo propone es el propio grupo de gobierno. Entonces, al proponer el propio grupo de gobierno, sí que tiene sentido que nos pronunciemos y no nos abstengamos. De forma que en este vamos a votar que no, porque es pura propaganda y aparte hasta incluso podríamos estar infringiendo la ley, porque la ley no te permita que tú favorezcas como una institución, un producto que lo compres si es gallego o es manchego o es andaluz. Porque la ley no te permite, cuando sale, por ejemplo, un pliego, no te permite primar más al que es de tu zona. Entonces creemos que además es pura propaganda, por supuesto que nos sentimos gallegos al 100% y queremos que la leche gallega triunfe, pero esta moción es pura propaganda de la consellería de tu partido. Moitísimas grazas, señora Godoy Gómez Franqueira, ten vostede a palabra. Grazas. Ben, o feito de estar aquí, xa debatindo e falando de leite galega, xa merece que teña este espazo. Eso quere decir, non sei, pero pode ser que ao salir de aquí, todos os que estamos presentes, que entendo que sempre consumimos produtos galegos por encima de outros, porque somos de aquí, somos galegos 100%, pois cando iremos a estos supermercados, mercaremos, pois esa leite galega 100%, que é o que temos que facer todos. Entón, non unha campaña promocional, é incentivar a compra de produtos galegos 100%. E, por suposto, eso é un tema serio, importante, e non ten nada que ver con marketing. Pero sí, por suposto, sempre hai que utilizar o marketing para chegar ás persoas. Non me parece para nada ni maquillaxe, nin me gustaría xogar con este tipo de cousas. Evidentemente hai moitas familias detrás, hai moitos pequenos ganderos detrás. Este Concello non ten moitas ferramentas. A única ferramenta que ten é esta, e poucas máis. Entón, se queremos apoiar a Galicia e queremos apoiar os produtores desde este Concello, desde este pequeno espazo que estamos, que non somos ni o Europarlamento, ni somos a Xunta de Galicia, ni somos o Congreso dos Diputados, é este humilde pequeno Concello, se queremos apoiar os gandeiros e se queremos apoiar a Galicia e queremos apoiar a que simplemente se crea máis e se mantega emprego, como humildemente podemos facer aquí, esta é unha ferramenta máis. Pode haber outra, sí, pero é unha máis. A podemos apoiar ou non. Nos o apoiaremos, por suposto. E adherímonos a esa proposta que xa máis de 30 concellos están aí. E, por suposto, a noso pensamento é sempre sumar e nunca restar. Sempre sumar. Moitas grazas, señor Vázquez Mato. Si estima oportuno. Sí, pois... Se vostede mesmo o di así... É que como antes decía que iba a tardar tanto tempo como a importancia e casi empregou todo o tempo, entendo que era unha moción de moita importancia. No, é que igual vostede ten moita presa, por eso retirou unha palabra na primeira moción, pero bueno. Nada, algo moi sinxelo. Como non vamos a estar de acordo nós en defender o leite galego 100%? Por suposto, pero que precisamente para iso hai que adquirir unha serie de compromisos que van máis aló de decir estou a favor do leite galego 100%. Pois o primeiro compromiso que tes que asumir é que si tes responsabilidades de goberno, porque non vale 4 anos, vale, eu entendo que non chega. Nin 8, veña, nin 12, nin 16, veña, nin 20, veña, nin 24 anos, non. É que máis de 3 décadas de responsabilidade directa do grupo do Partido Popular no Parlamento Galego e a situación do sector é catastrófica. E neste pleno, respondéndolle un pouco a concelleira do Partido Popular, neste pleno pídese que pouco podemos facer máis aló deste apoio simbólico. Claro que sí, pero que este apoio simbólico precisamente se o relaciona vostede co primeira moción, que é o dos tratados, que tamén é un apoio simbólico, unha denuncia simbólica, é que o que vostedes votaron na primeira moción é o contrario do que están defendendo aquí, a desaparición das denominacións de orixe. Insisto, se vostedes queren defender o sector leiteiro, pois gobernen e traballen, que non o están facendo. Grazas. Moitas grazas, señor Vázquez Barquero. Está vostede no seu tempo. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Dona Sofía, vostede quere apoiar de verdade a leite 100% galega?
Nos sí. Entón, o que lle pedimos agarimosamente é que traia a este pleno algo con bastante máis fundamento que isto. É o único que lle pedimos. E discutimos, e apoiamos, ás veces que faga falta, pero isto, bueno, non o vou calificar, porque a mellor sería bastante duro e a dureza, non, polo menos hoxe, non está no meu estado de ánimo, que pola tarde teño un examen e espero que o acontecido neste salón de plenos non perxudique aos meus alumnos. Pero, dito isto, nós isto non o podemos apoiar. Se vostede de verdade está tan interesada en facer ese recoñecemento, esa tarefa de apoio á leite galega, pois traia outra proposta. Deduzco que vostedes non van a retirar esta moción, señor alcalde, non a vai retirar, entón nos anunciamos que ímonos abster. Vale, moitas grazas. Moitísimas grazas, señor Pérez Jácome. Ahí está, no sé. Hola, muchas gracias. A mí me parece una falta de respeto tremenda la hora que es y venir con una moción de leite galego y no servirnos aquí un cafecito, la ponente. Pero bueno, si es así como lo ves. Mira, dices que dijiste varias veces mercar 100% galego. ¿Eso qué significa? ¿Que tú, por ejemplo, ves mal a la gente que entra a comprar en Cortefiel? ¿En otras tiendas que no sean gallegas o cómo es el tema? Mira, el mundo no va por ahí. Yo puedo ser la persona más orensana y más gallega, yo defiendo sobre todo, ante todo, Orense. Democracia orensana, el sentido de democracia orensana es Orense, la bestial discriminación que viene padeciendo esta provincia, que la están despoblando totalmente por la discriminación de la Xunta, y eso no quita de que yo me sienta 100% gallego, ¿no? Sin embargo, el mundo no va por ahí, no va a compra 100% gallego, no, mujer, el mundo no va por ahí. El mundo va porque compras lo que mejor te parece relación calidad-precio. Porque si yo soy una persona que me gusta tomar la leche cruda y me considero un gran catador de leche, hay dos marcas que venden leche cruda en los supermercados, que es una Loureiro y otra de Leima. Y leche cruda, perdón, fresca, que no se entre de abrir, fresca. Y también, cuidado, la de Mercadona también, aunque sea dura más días. Total, que yo cuando pruebo la leche me da igual que sea 100% gallega, no, prefiero que sea gallega, pero compro la que más rica sabe. Relación calidad-precio. Entonces el mundo no va por ese tema de tal. Mira, si el mundo fuera por el rollo de concienciar a la gente, entonces no existiría la externalización, porque la gente, sobre todo la gente de izquierdas, critica a los empresarios porque externalizan. Pero después los consumidores van a comprar los productos hechos en China. Oye, perdona, si tú compras productos hechos en China, ¿cómo puedes criticar que un empresario monte una fábrica en China? Si eres tú al que está comprando productos en China, ya lo estás haciendo. No critiques al que externaliza, al que hace allí, perdón, al que hace el outsourcing allí en China, si ya lo estás haciendo tú al comprar. Entonces es pura hipocresía. La gente compra lo que más le interesa. Mira, yo tengo una tienda, señor alcalde, aquí no se pueden decir palabrotas según usted, pero se puede hacer publicidad, ¿verdad? ¿Se puede hacer publicidad? Bueno, pues mire, yo puedo escribir no. Este año espero que salga publicado un libro que se llama Manual Humano, escrito por mí, y va precisamente estos temas, y es un enfoque distinto en las tiendas. Y yo digo que la mayoría de las tiendas, dije antes que van a desaparecer. ¿Y sabes por qué? Entre otras cosas, por seguir estos lemas de que el tendero tiene que ser superamable con el cliente. Es una trampa mortal, porque mira, yo lo he vivido y he visto todas las tiendas. La gente se vuelca en ser superamable con la gente, a solventarle problemas, a no sé qué, no sé cuánto y tal. Y le dedicas muchísima energía a eso. Y al final la gente, ¿sabes dónde compra? Donde mejor le parece el producto. Y todo lo que has hecho por ellos, la gente va a su rollo. ¿Y qué ocurre? No digo que sea malo ser bueno con el cliente, desvivirse y hacerle favores. Digo que al dedicarle las tiendas pequeñas tanta energía a ese tema, se han olvidado en ser competitivos, que es lo que al final el cliente prima. Y le importa un bledo todo el favor que tú le hiciste. Al final la gente va a comprar relación precio donde más me convenga. Y el tendero que se portó bien conmigo, me da igual. Pues el mundo te digo que va por otro lado. Moitísimas grazas. Pasamos, por tanto, á votación desta moción. Únicamente quero aclarar unha cuestión, porque moitas veces, señor Vázquez Mato, lanzamos algunhas cuestións como que os tratados internacionais suporán a desaparición das denominacións de orixen. A min parece, dende logo, unha barbaridade que unha persona de máis preparada como vostede, que eu non lle discuto, quero decir, poida decir eso. Quero decir, pois entonces a persoa que o dixo, dende logo, é grave que diga ou asuma esas cuestións. Bueno, creo que estamos falando de distintas cuestións, pero é grave que se diga, reitero, esa cuestión. Pasamos á votación, por tanto, desta moción. Non se presentaron emendas e pásase a votar tal cual foi presentada. Votos a favor? Votos en contra?
Abstencións. Por tanto, queda aprobada con 10 votos a favor, 8 en contra e 9 abstencións. Pasamos ao seguinte punto de orden do día, escrito de dona Ana Isabel Rebanales Rodríguez de renuncia á condición de concelleira. Ten a palabra o señor secretario. Dase conta a corporación do escrito presentado no rexistro do Concello o 28 de abril de 2016 pola concelleira doña Ana Isabel Rebanales Rodríguez, no que formula a súa renuncia á condición de concelleira. O artigo 9.4 do Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das entidades locais dispón que o concelleiro perderá a súa condición pola renuncia, que se deberá facer efectiva por escrito ante o Pleno da Corporación. Por todo exposto, procede que o Concello Pleno, primeiro, tome coñecemento da renuncia da súa condición de concelleira que fai doña Isabel Rebanales Rodríguez, declarar a vacante e remitir certificado á Xunta Electoral de zona, porque está constituída desde el día de ayer, aos efectos de proceder á súa sustitución conforme disposto na Lei Orgánica de Réxime Electoral Xeral. E segundo, aos efectos do que dispone a instrucción de 10 de xullo de 2003 da Xunta Electoral Central, a xuizo desta corporación, o nome da persona a que corresponde cubrir a vacante por ser a seguinte na lista de candidatos nas eleccións locais de 2015 presentados por Democracia Ourensana e publicado no Boletín Oficial da provincia de Ourense é doña María del Mar Fernández Dibuja. Moitísimas grazas. Entendo que a señora Rebanales quere tomar a palabra. Sí? ¿Me va a calcular el tiempo, señor No. alcalde? Gracias. Prometo y además deseo que ser breve y concisa, pero sí que me gustaría, por supuesto, acabar con unas palabras colectivas para todos mis compañeros y sobre todo, hablando de palabras, hoy quiero que salgan de aquí dentro, ni siquiera traigo un guión preparado. Siempre mi método a la hora de trabajar fue traer todo escrito, absolutamente preparado, pero hoy esto no va a ser así, que salga lo que salga, pues ahí estará. Hablando de palabras, me gustaría hacer un último juego aquí con todos vosotros. He estado atentísima, como lo suelo estar siempre, a todo lo que vosotros decís en todo momento, esté después más o menos en acuerdo con vosotros. Los verbos que más hemos utilizado hoy aquí y en general son dialogar, construir, aportar, gestionar y sumar. Dos sustantivos siempre importantísimos que también utilizamos muy a menudo, políticos y ourense. Pues bien, si junto todo esto, la esencia, creo, de la política y de la política que hacemos aquí desde el municipio no es otra que esa. Desde la acción que marca un verbo, dialogar siempre, construir, aportar, gestionar y sumar, es lo que tenemos que hacer los políticos por y para Ourense. Una vez dicho esto, solamente dar las gracias a todos vosotros por el trabajo que hemos hecho siempre en común. Algunas veces con alguno de mis compañeros, estoy mirando ahora más hacia ese sector, pues ha sido más cercano porque hemos coincidido muchos más, pero bueno, quiero generalizar. Gracias absolutamente a todos mis compañeros políticos, gracias también a todos los funcionarios. Yo no me gustaría dejar hoy mi silla sin, por ejemplo, saber el nombre de este señor que está sentado enfrente mío. Son tonterías, pero pues encantada y de verdad muchas gracias por todas las aguas que siempre me has ofrecido. Contra el señor interventor no tengo absolutamente nada en contra, pero nunca he tenido la necesidad a lo mejor de acudir a él para nada. Sin embargo, sí que tengo que hacer una mención especial a nuestro señor secretario, pues siempre por esa amabilidad que ha tenido. Me consta que hacia todo el mundo, pero si tengo que hablar especialmente hacia mí, pues ha sido siempre soberbia y de verdad que le doy las gracias. Y ahora ya personalizando un poco más a lo que se refiere pues a mi equipo en este caso, darle también las gracias a todos mis compañeros porque sobre todo han sido eso, compañeros y amigos. Y por supuesto, y por eso estoy también hoy aquí, disipar cualquier tipo de duda que pueda haber con respecto al por qué hoy dejo mi silla. Son sencillamente motivos personales que además, mira, son a veces estas anécdotas que suceden en la vida. Fue lo mismo que me trajo aquí motivos personales venir a Ourense, como ahora también son motivos personales los que me hacen dejar Ourense. Yo me voy pensando y creyendo que lo que pude aportar en este año, en este casi año que he estado aquí, pues haya podido ser bueno,
espero haber sumado por lo menos algo en positivo, y si alguna cosa se hizo por mi parte mal, pues desde luego en ningún momento fue con ninguna intención por mi parte. Y ya para acabar, sí que me gustaría personalizar todavía mucho más en la figura de Gonzalo Pérez Jácome, y por si hubiera también algún atisbo de dudas, decir clarísimamente y con contundencia que entre Gonzalo y yo nunca ha habido ninguna discrepancia, y que supongo que tampoco la habrá en un futuro, porque a pesar de que hoy dejo aquí la silla, yo voy a seguir trabajando por detrás y que siempre le voy a apoyar y ayudar en todo lo que pueda, y desde aquí, Gonzalo, te doy las gracias. Nada más. Moitísimas gracias. Supoño que cada representante agora, si que vos parece ben, pediría agora si a vos ou a nos a brevedade de un máximo un minutiño, por favor. Sí, o Ourense en Común quere presentar unha emenda de modificación. Non, nada, pois darte un saúdo máis agoremoso posible. Non é sempre cómodo estar neste salón de plenos, ou ben porque se falan de cousas graves que obrigan a severidade nas verbas, ou ben porque o ton da interlocución non é o máis doado. Pero sempre foi un gusto debater contigo. Aínda que moitas veces discrepábamos, verdade que sí? Lamentamos moito ter que despedila desta corporación, sen desmerecer a ninguén do grupo de Democracia Ourensana. Creemos que a marcha, que a vosa marcha, a súa marcha, é a marcha dun gran valor das filas de Democracia Ourensana. Desexámoslle a mellor das sortes na súa andanza futura, animámola a non perder a inquedanza polas cuestións de interese común que de seguro nos beneficia a todas, que vostede siga activa. Moitas grazas. Supoño que o señor Vázquez Barquero, como portavoz. Yo seré muy breve, no me gustan las despedidas. Simplemente decirte que tus palabras te dignifican y que son un resumen de cuál ha sido tu aportación a este pleno. Una gran aportación. Ha sido para nosotros un placer conocerte y poder trabajar contigo a lo largo de estos 11 meses, casi 11 meses. Y nada de adiós, simplemente hasta luego. Espero que nos veamos pronto. Moitísimas grazas. Perdón? Bueno, sí. A mí sí que me gustaría hablar. Es la primera vez que todo el mundo estamos tristes porque se va alguien. Que ha sido un placer conocerte, un placer trabajar contigo, que te voy a echar un montón de menos y que nos vemos por Ourense. Moitísimas grazas. Sí, por suposto, señor Pérez Jácome, ten vostede a palabra. Muchas gracias a todos por el aprecio que estáis reflejando por Anabel. Ya sabes que yo siempre soy distinto en los discursos y hago cosas políticamente incorrectas y a veces paso en muchas líneas y así me va en la vida muchas veces. O sea, porque aquí solo conocéis la etapa en la que me van algunas cosas bien. No conocéis todas las demás, ¿no? Y yo voy a decir las cosas, ¿no? Cuando la política está hecha de la forma que está hecha y muchas veces la gente dice que los políticos son unos ineptos y en general y tal, y no es por casualidad, es porque es un filtro. Yo siempre digo lo mismo, en la carrera de 100 metros lisos, en la final olímpica, los que se presentan a una final olímpica tienen que cumplir una serie de requisitos, que son los más rápidos y, lo que en mi teoría siempre digo, que tienen que estar drogados, si no, no pueden estar en una final olímpica, ¿no? Pero no se puede estar en una final olímpica sin tener un talento inmenso. ¿Por qué? Porque el propio filtro de llegar a la final olímpica de 100 metros lisos te obliga a eso. No te dejas otras opciones, ¿no? Y en política, los políticos son el reflejo de lo que es la maquinaria. Entonces, la maquinaria, en política, los votos no son, por ejemplo, en Estados Unidos las presidenciales, se vota a la persona. Aquí se vota realmente a una serie de concejales o a una serie, por ejemplo, ahora vamos a votar en las próximas elecciones estatales, se va a votar a los diputados provinciales que luego eligen al presidente. Entonces, oye, Rajoy, a la hora de escoger a personas, tiene que elegir a una serie de diputados que tienen que ser fieles, tienen que realmente votar por Rajoy. Y también interesa que sean listos. Y muchas veces Rajoy tiene que decir, oye, ¿qué escogemos? ¿A diputados fieles o listos? Y si quieres estar en el poder, Rajoy dice, coño, tengo que escoger a los fieles, porque si escojo unos listos que luego no me apoyan, no me sirve de nada. Y escoges a los fieles. Entonces, es así como está hecha la maquinaria. Es realmente lo que quiero decir. ¿No? Total, lo que quiero decir con esto es lo siguiente, que cuando nosotros hacemos las listas, nos enteramos que Anabel, a la que yo conocía, pues la conocía, pero no la conocía tanto como la conozco ahora. Entonces nos enteramos que efectivamente va a estar en Ourense, puede estar en Ourense,
y pues, que consideramos que es una persona ideal, ¿no? Entonces es una persona que, ya digo, la conocía, pero no tanto como la conozco ahora. Entonces, ¿cuál fue mi sorpresa? Porque yo soy una persona que no me gusta vender sorpresas, es que al cabo de 15 días de estar con nosotros, el comentario que empezamos a hablar en el partido es, oye, que la chica que vino de número 3, la que dijimos que acordamos que venía y todo eso, que es súper lista. Que es súper lista, macho. O sea, joder, que es una sorpresa porque, aparte de ser súper legal, súper buena y todo eso, y que tal, que además es más lista de lo que creíamos. Y lo que nosotros en Democracia Orensana nos ha llamado la atención, por lo menos a mí, es la cantidad de consejos que me daba, las cosas que ella ve, que es imposible ver todo, y ella ve cosas que otros no ven, y entonces, claro, lo que más, el mejor recuerdo que me llevo de eso, aparte de buena persona, que ya la conocía, es que me marcho tremendamente sorprendido de su perspicacia y de que es un personalista. Por eso creo que en el futuro volveremos a trabajar juntos. Muchísimas gracias. Moitísimas gracias, Anabel. Creo que en todo nome da corporación, eu creo que ademais, si todos creo que coincidimos nunha mensaxe ou nunha idea da Anabel que coñecemos a partir dese 13 de xuño, e que compartimos moitas cuestións, a veces conversas e incluso andainas con esa veciña de Velle, non? E desexarche o millor, realmente que eres unha persoa que creo que a voz está aí, fantástica, extremadamente cuidadosa nas formas e con unha educación espectacular, como ha sido demostrache sempre. Por tanto, eu creo que en nome de toda a corporación, moitísimas grazas. Pasamos ao seguinte punto da orden do día, mocións de urxencia. Presentouse no día de onte unha moción por parte de Democracia Ourensana e agora, en primeiro lugar, hai que debatir a urxencia. Daremos un minuto á persoa para explicar o carácter da urxencia, justificar un minuto a cada un dos portavoces e procederase ao voto do carácter de urxencia sí ou non. Ten un minuto o señor Pérez Jácome. La motivación va a ser casi tan rápido como la exposición de la moción, si al final llega a producirse. La motivación de la urgencia la pone básicamente usted. Usted fue el que dijo, para esquivar todas las críticas, que iba a ser el mes de abril, el mes clave en el que usted iba a presentar el proyecto. Pasó abril, como se hizo ley, pasó día, pasó a romería. Es decir, oye, pasó el mes de abril y de esta boca aquí nada, no sale nada. Es decir, entonces usted aquí ha engañado a la gente y nos ha tomado el pelo. ¿Por qué es muy importante? Una, porque es el plazo que usted ha puesto, así que vamos a seguir sus plazos. Usted ha dicho abril y nada. Y dos, necesitamos realmente, si queremos hacer una presión y tenemos que hacerla antes de que cambie el gobierno, porque resulta que una semana después de que usted viniera aquí con la atrapallada de la carta, que simplemente fue una carta en la que nos dice que nos van a hacer un túnel por debajo de Piliquín, o sea, un túnel que a lo mejor cuesta 500.000 euros, resulta que 5 días después en Murcia se confirma que va a haber una inversión de casi 500 millones de euros, va a llegar soterrado. La Ana ministra, la misma ministra que usted decía que aquí nada, en Murcia da eso, oiga. Está claro que ella puede, así que urgente es, hay que apremiarla ya. Moitísimas gracias. Quere tomar... Sí, o señor Vázquez Mato, toma a palabra. Nada, simplemente para justificar a nosa posición de voto, Ourense Común vais a abster, entendemos que é urxente ter o proxecto da DIF, compartimos a análise de Democracia Orensana, coa contradición inherente do Partido Popular que comprometeuse que antes do 30 de abril habría un proxecto en riba da mesa, ese proxecto chegou a outras cidades e non chegou a Ourense, pero entendemos que o que estamos votando aquí é a urxencia de debater esta moción. Entendemos en realidade que xa foi debatida, a máis fai 15 días, e nós como manteríamos exactamente o mesmo argumentario, o único que cambia é que non está o proxecto en riba da mesa, entendemos que apremiamos ao equipo de goberno a ter ese proxecto e cando o teñamos en riba da mesa debatamos. Entón, a urxencia en realidade que sexa para o equipo de goberno e que loite por ese proxecto. Grazas. Moitísimas grazas, o señor Vázquez Barquero. Sí, nos concordamos basicamente con o plantexamento que fai Ourense en Común. Entendemos que o tema é importante e é urxente, pero o que xa non entendemos é a urxencia da moción, porque vostedes puderon presentar a moción o luns, como fixemos todos os demais, porque o luns xa estábamos no mes de maio. Entón, o plazo, según está establecido, o que vostede fai referencia, era o mes de abril.
no mes de abril. Entón, o luns era 2 de maio, vostede pudo haber presentado unha moción aquí. E poderíamos repetir o argumentario e o discurso que fixemos no último pleno relativo ao tema do AVE. Vostede preferiu presentar outras mocións e, ao final, por trámite de urxencia, pretende colocar esta moción. Nos entendemos que esa non é a maneira de proceder e, polo tanto, si compartimos a urxencia e a importancia do tema, polo tanto, ímonos a estar. Moitísimas grazas. Explicar tamén a posición do Grupo Popular, coincidindo plenamente, vostedes tiveron a oportunidade de presentala con data luns, que en tal caso superaba ese día 30. Solo quero aclarar dúas cuestións e, ademais, de maneira significativa. Vostede a veces lanza cuestións e lanza puntos de vista, pero o AVE en Murcia vai ter un alto coste para as arcas municipais, cuestión que estamos intentando evitar nesta cidade. Tamén lles comuniquei, no día de onte había alguén do seu equipo na rolda de prensa que se está a traballar ademais de maneira seria e día a día. E tamén lles manifesto que se está traballando para firmar o convenio marco para poder chegar a ese punto de encontro onde, dende logo, esta cidade, as arcas desta cidade non teñan que pagar as consecuencias ou os fallos ou outras cuestións. Polo tanto, sí que se están a defender os intereses de Ourense e eu, dende logo, tampouco fixei esa data do 30 de abril, porque vostede me pon na miña boca o que non é. Outra cuestión é que digo que sigo confiando, por suposto, na posición e no traballo que está a desenvolver a ministra Ana Pastor e que estou seguro que nas vindeiras datas vostedes tendrán coñecemento do que se está a traballar e a facer por esta cidade con respecto ao que é a integración do AVE e a estación intermodal. Por tanto, como é de supoñer, votaremos en contra de esa urxencia e pasamos, por tanto, a votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda, por tanto, rexeitada na medida en que era necesario tamén, en todo caso, a maioría, pero hubo 10 votos en contra, 7 a favor e 9 abstencións. Pasamos ao seguinte punto da orden do día, que é o de rogos e preguntas, que é a parte de información, impulso e control ao Goberno. Empezamos polos rogos e as preguntas, neste caso, e comenzamos, como sempre, por parte de Ourense en Común. Señora Piñeiro. Vale, un rogo e unha pregunta. Xa sei que o rogamos ou o traemos, ademais, a este apartado do pleno en varias ocasións, pero estamos teméndonos o peor. Queremos pedir que se poña en marcha o plan de emerxencia municipal. Estamos teméndonos o peor, estamos ás portas do verán, e faltan plans estratégicos, e falta intervención estratégica. Despois, queríalle preguntar a dona Flora, que lle fixe unha pregunta na xunta de área e naquel momento non coñecía a resposta, por se acaso agora xa sabe a resposta, que é o relativo ao informe dos mandos da Policía Local sobre as horas de descanso ou incumplimento do descanso efectivo da Policía entre turnos. Queres contestar? Sí, vai contestar a propia concelleira. Denlle voz a dona Flora, por favor, señora Moure. Bueno. Aí está, agora. Sí, efectivamente, ahora he tenido una reunión con posterioridad a la Junta de Área en la que usted me lo preguntó el martes y me han pasado el documento. No he tenido oportunidad de sentarme a leerlo detenidamente, pero el martes le daré cumplida respuesta en la Junta de Área. Moitísimas grazas. Sí, señor Vázquez Mato. Grazas, alcalde. Un rogo. A semana pasada recolleronse sinaturas no barrio da Ponte para solicitar o estudio da peatonalización de dúas rúas deste barrio. Recordouse a demanda de carácter recurrente que ten a Mesa de Mobilidade. Entón, facemos un rogo ao concelleiro responsable desta área para que
canto antes e a maior premura se convoque esa mesa de mobilidade e que se introduza un deses puntos que é o estudo desas rúas. Depois unha pregunta que chegou ao noso coñecemento que foron, que a exposición pola que Ourense en Común preguntou varias veces de reptiles vivos tivo, segundo nos comentan, dúas sancións e queríamos saber se o Concello ten constancia das mesmas e se a documentación que faltaba ten algo que ver co propio Concello. E o outro rogo, e é referido aos orzamentos, nos fixemos unha proposta de levar cara adiante un experimento piloto de orzamentos participativos. O señor alcalde nunha rolda de prensa dixo que o encauzáramos nos medios, digamos, oportunos. Solicitamos isto nunha xunta de área correspondente que entendemos que é a de Facenda, e a presidenta desta mesa díxonos que non se movería nada ata que o equipo de goberno tivera un borrador e unha primeira proposta. Entón, facemos un rogo para que unha de dúas, ou se avance con premura nese documento, ou vayamos traballando xa, que non é necesario, vayamos traballando xa neses orzamentos deste ano. Moitas grazas. Hai algunha pregunta máis? Hai? Non. Darase con resposta, eu non teño esos datos sobre esas sancións que vostede manifesta, polo tanto, non lle podo contestar neste momento, daremoslle resposta. Por parte do Grupo Socialista, algún rogo, algunha pregunta? Si, denlle primeiro o señor Vázquez Barquero, despois o señor Rei. Si, outro día fixenlle unha doble petición. Espero que hoxe xa contemplada como un único rogo. A doble petición era relacionada co barrio da Ponte. Pedíamoslle a recuperación da Feira do 21 e a colaboración do Concello de Ourense coas festas dese barrio. É algo que se está evidentemente estudiando e esperamos darlle máis aposto do que lle deron vostedes no último ano. Que? Deixémolo aí. Que? Asumimos ese rogo. Algún rogo máis? Si, o señor Rei. Señor Rei. No meu caso sería un rogo, unha pregunta. O rogo sería rogar ao Goberno Municipal que adopte as medidas necesarias para correxir as graves deficiencias que se observan no parque público situado nas traseiras do Centro Cívico da Ponte, tendo en conta que existen baldosas levantadas, socavones considerables, e que poñen en risco non solamente o disfrute da instalación ou a beleza do entorno, senón tamén a seguridade dos propios usuarios, especialmente dos máis vulnerables. E a pregunta que fago, se así, despois de escoitar os vecinos do Pino, existe xa un plan temporalizado e orzamentado para atender as súas demandas inmediatas e desistir se nos podía informar neste pleno. Lembrando que as demandas de reparación das vías das rúas, a falta de accesibilidade, a proliferación de maleza neste último ano, as carencias no alumeado público, a falta de mantemento que se percibe nos últimos meses dos equipamentos e a escasa presenza policial son as principais demandas da xente deste barrio. Perfecto. Queres contestarlle? Sí, contéstalle agora o propio concelleiro. Gracias, señor alcalde. En referencia ao parque que hai na traseira do Centro Cívico da Ponte, casi o conectamos co parque do Peco, porque é a mesma zona. Se ve que se esqueceu de metelo na moción. En todo caso, continuaremos. E no que respecta ao centro, o barrio do Pino, decirías que, efectivamente, unha vez máis, estivemos coa Asociación de Veciños que fai as súas demandas, que, evidentemente, que o que non se fai no barrio do Pino de logo non é porque a Asociación de Veciños non o demande, sino porque o Concello no seu momento e agora mesmo pois non estivo á altura das circunstancias. Son demandas complexas debido a que o barrio se ubica nunha carretera nacional, competencias do Ministerio e, por lo tanto, o que estamos é a traballar co Ministerio de Fomento precisamente para darlle saída a moitas das demandas da Asociación de Veciños e, iremoslo vendo na xunta de área, é dicir, nos próximos días o manterei informado de todo o que se vaya facendo. Moitísimas grazas. Sí, a señora Ajeitos. Señora Ajeitos. Gracias, señor alcalde. Un ruego para el concejal de Infraestructuras es que, por favor, que atienda las demandas de los vecinos que se quejan por la falta de previsión del equipo del Gobierno por las obras en la Rúa Concejo y también en Marcelo Macías. Una pregunta para usted, señor alcalde.
En este momento, el acceso directo para llegar al nuevo edificio judicial en el cual usted ha manifestado el día 15 del 4 el 15 de abril de este año era que en una semana estaría todo terminado y que tanto las personas de a pie como los vehículos podían ya transitar. Quería saber cómo a día de hoy aún eso no está abierto. Muchas gracias. Con respecto a la primera parte, se está haciendo, aunque sea un ruego, se está adoptando todas las medidas oportunas y de hecho suele estar la policía local precisamente en esos sitios, precisamente para provocar o menor dano posible, sabendo que son obras, ademais, moi demandadas e que afectan ao saneamento, polo tanto, é inevitable certos presuicios, certos problemas ocasionados desas obras. Pero se están adoptando xa todas as medidas oportunas e, evidentemente, estamos falando de obras moi importantes. Con respecto á pregunta que vostede me fai, precisamente fai exactamente 2-3 días, dirixime á Concellería tamén para que a empresa manifeste, evidentemente, se lle pedira á empresa para que expoña cales son os motivos. Sei que había algunha cuestión ornamental, o que evidentemente, mentras non se remate a obra, para evitar problemas como os que pode haber a veces, non? Pois mentras non estivera totalmente rematado, estábamos pendentes de recepcionala, porque, repito, sí que faltaban todavía unha serie de cuestións ornamentais e tamén relacionadas ca plantación, etcétera, de unhas árbores, non? Pero, en todo caso, repito, fai 2-3 días foi unha das cuestións que tratamos nun despacho o concelleiro e máis eu para solicitar á empresa un informe de por que a data hoxe todavía non está aberta esa rúa. Sí, a señora Rodríguez, ten vostede. Sí, es una pregunta, señor alcalde. Si tiene previsto convocar el debate sobre el estado de la ciudad que estipula la Ley de Grandes Ciudades. Daremoslle debida resposta para que non se xa unha pregunta así, resposta en un segundo, con análisis en serio, non? Perfecto, beso que levanta señor Ojea. Señor Ojea. É un rogo. Perfecto. Estamos na Casa do Concello, onde traballan moitos funcionarios, cada mañá, todos os días, funcionarios que están tratando de resolver os problemas dos cidadáns que precisan poder traballar na mellora das condicións físicas e psicolóxicas para desenrolar o seu traballo. Con demasiada frecuencia comprobamos que na Praza Maior se desenrolan actividades a veces prolongadas no tempo, co uso de altavoces a grande volumen, que de feito acaban interferindo no traballo dos traballadores desta casa, especialmente cando se traballa a bastante volumen durante o mellor toda a mañá. Eso provoca efectos psicolóxicos, efectos físicos nas persoas, cefaleas, xaquecas, náuseas, cambios hormonais, cortisol, todo eso. Eso xa seguramente na Concellería de Sanidade poden informarse moito mellor do que eu lle pode decir dos efectos que produce esa influencia. Entonces, eu pediríalle, rogaríalle que dera as instruccións pertinentes para que esas actividades que se desenrolan con moita frecuencia aquí no Concello, primeiro, que tratase de repartirse as zonas da cidade, hai suficientes zonas na cidade co suficiente valor simbólico para desenrolar as actividades, ademais da propia Praza Maior. Entendo que esas actividades se teñen que desenrolar en lugares con un certo con un valor simbólico, pero hai varias na cidade. Segundo, que dé instruccións á Policía Local ou a quen sexa oportuno para que se desenrolen co volumen axeitado, o seu volumen necesario para que se escoite, e nada máis. As propias ordenanzas establecen cales son eses volúmenes que, ademais, dependen do tempo, porque hai un parámetro importante que é o tempo que duren, non? Un tempo corto, pois o mellor podes aguantar un volumen maior, pero un tempo prolongado, pois o volumen debe ser menor. E unha terceira cousa, cando os destinatarios sexan nenos, tamén pode consultar as autoridades sanitarias de cuáles son os volúmenes e os tempos en que poden ser soportados polos nenos según as autoridades sanitarias, empezando pola Organización Mundial da Saúde e outras, cuáles son os volúmenes aos que se deben traballar con nenos en decibelios, para que tamén dé as instruccións oportunas para que se respete eso
que, en caso contrario, sería un atentado á saúde dos nenos. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Pérez Jácome. Tengo una pregunta y un ruego. Primero la pregunta. Mire, usted acaba de decir antes, por favor, me la responde usted, que además usted es profesor. Usted antes decía que en los de Murcia van a tener que pagar una parte el concello y aquí no se va a pagar nada. Entonces yo quiero preguntarle una cosa, que me la diga por favor usted, a ver si es fácil. ¿Qué es mejor? ¿Que Murcia le haga una inversión de 500 millones de euros y Murcia ponga 10 y te hacen una inversión de 500, con lo cual te quedan 490? ¿O es mejor que en Orense no hagas nada y te hagan una de 10? ¿Qué es mejor? En todo caso, non é certo que en Murcia invirtan 500 e teñan que poñer 10. Estamos falando de dúcias... Sí, pero le dice la pregunta... Pero espere, eu contéstolle. Eu tamén lle digo que estamos falando de dúcias de millóns que vai a ter que poñer o propio Concello, porque como mínimo ten que pagar un 8%, máis despois a administración autonómica, etc. Na inmensa maioría das cidades creáronse consorcios. O que vimos dicindo aquí é que dada a tesitura, creo que algo que tal, podemos tratar de buscar e conseguir o mesmo, aínda que tardemos un pouquiño máis. Sabemos que a súa política sería eu prefiro que o faga aínda que pague. Pois nós estamos evidentemente negociando para que fagan o mesmo e grande sin que nos teñamos que pagar. O sea, que usted prefiere que nos hagan una inversión de 20 millones y que el Concello... No, déjame preguntar. Pregunto, ¿usted prefiere que le hagan una inversión de 20 millones y que el Concello no ponga nada a una de 150 aunque el Concello ponga 20? Yo no, yo prefiero los de 150. Eu tamén, pero é que, señor Pérez Jácome, o problema é que lle vai a ter que vostede dar uns días co proxecto, porque o mellor cando aparezca o proxecto verá que non é un proxecto de 1 millón nin de 2 millóns de euros. Entonces, o que queremos é que se faga un investimento moi grande nesta cidade, onde a cidade non teña que poñer, dende logo, unha parte que se lesiva, e máis se se compara con outras cidades ou se se compara con outros anos para os propios cidadáns. Vámoslo ver. E agora vou facer outra cosa que non sei se roubo pregunta, pero como temos marxen podemos, é comodín, vale, de calquera cousa. Mire, en las fiestas ahora van a ser las fiestas de la Milagrosa, del barrio de la Cruz Alta, ¿no? Entonces en esas fiestas, que por cierto llevan un año sin las escaleras que se dijo, que nosotros propusimos que ustedes dijeron que iba a hacer. Pero en fin, vamos al tema de las fiestas. En esas fiestas me dicen los organizadores, y la política es hacer la jerarquía. Ustedes defendían antes la banda de música, que eran 400.000 euros al año. Cada concierto salía en torno a 8.000, cada concierto al que van 50 personas, a cada concierto van 50, 100 personas, son 8.000 euros. Bueno, pues las fiestas de la Milagrosa, donde van miles de personas, ustedes le dan para las fiestas 250 euros. Cada concierto de la banda de música vale 8.000. Y estos son 250 euros. Me dicen que son tan... Me dijeron ayer los chicos que le dan 250 euros. Entonces yo voy a decir una cosa. Si es cierto eso, aparte que son unos miserables, por dar el 250, porque ya para eso no le des nada, hombre. O sea, es miserable, para eso ya no le des nada. Decir que yo, en Democracia Orensana, vamos a poner el doble de esa cifra. Democracia Orensana vamos a poner el doble de esa cifra para los vecinos de la Cruz Alta. 500 euros. Ya ustedes son tan miserables de darle 250 para las fiestas, nosotros vamos a poner el doble. Entonces el ruego es que non sean tan miserables. Hai unha orden de subvencións, non? Ten que salir a orden de subvencións todavía. Vale, moitísimas grazas. Pasamos ao seguinte punto, comparecencias do concelleiro con responsabilidades en área de xestión, don José Araujo Fernández. Na sesión ordinaria do Pleno do pasado mes de abril aprobouse unha moción de Democracia Orensana nos termos da emenda presentada a mesma por Ourense en Común na que se pedían a comparecencia plenaria pública do señor Araujo en relación á moción presentada. Xa no debate, a voceira do Grupo Municipal do Partido Popular indicaba que se pediría un informe sobre a obligación da Alcaldía de aprobarse a emenda de convocar a sesión coa comparecencia nos termos aprobados. O 4 de abril solicitouse da Secretaría Xeral do Pleno a emisión do informe que se lle entregou a esta alcaldía o día 11 de abril. No informe conclúese que a comparecencia non se asusta ao procedemento establecido no Regulamento Estatal de Organización e Funcionamento e sen que o Regulamento Orgánico deste Concello se ocupe das comparecencias. Literalmente di, e leo, o secretario, a comparecencia acordada non se adapta nin ás formalidades nin á finalidade establecidas con carácter xeral polo artigo 105 do ROF e conclúe, en definitiva, a alcaldía non está obrigada a convocar a sesión plenaria acordada. E sen persuízo de que esta alcaldía poida incluir a comparecencia na orden do día dunha sesión plenaria, pero con su excepción ás formalidades contempladas polo regulamento estatal.
Antes da convocatoria da presente sesión plenaria, a primeira que se celebra dende a aprobación da moción, o señor Araújo solicitou por escrito a esta alcaldía a súa comparecencia en uso das atribucións da mesma incluíuse na orden do día. Como dicíamos, o regulamento orgánico non contempla as comparecencias máis que no enunciado da sección cuarta do capítulo 6 cando se refire ás preguntas, rogos e comparecencias. Atopámonos con un suposto de control do equipo de goberno e por eso se inclúe na parte da orden do día adicada a este aspecto, sendo o modelo que se presenta agora conforme a lei. Tamén dicimos que non estaba regulado no noso regulamento orgánico o xeito no que se produce a comparecencia, polo que analizáronse diversos regulamentos que permitirán a esta alcaldía no exercicio da competencia de dirección deste órgano municipal establecer as pautas polas que se levantarán a cabo as comparecencias coa premisa de que só intervirán os voceiros municipais. Así o establece o regulamento estatal e así o indica no seu informe o propio secretario. Sendo esta unha comparecencia solicitada polo señor Araújo, intervirá en primeiro lugar para explicar as razóns da súa comparecencia por un tempo de 6 minutos, seguidamente e seguindo a orden a que temos a costume de menor a maior, intervirán os voceiros municipais por un tempo de 6 minutos onde poderán realizar todo tipo de preguntas respecto a este asunto e finalmente intervirá o comparecente para dar resposta ás preguntas que no seu caso lle formulen os distintos voceiros municipais. Ten, por tanto, 6 minutos a partir deste momento. Denlle voz ao señor Araújo. Ten vostede 6 minutos. Gracias, señor alcalde. Como xa señalou vostede, comparezo hoxe neste pleno para dar resposta ás sospeitas sembradas nos últimos tempos sobre a miña actuación como responsable do Servicio Público de Limpeza Urbana, Recollida e Transporte de Residuos Sólidos Urbanos do Concello de Ourense xestionado pola concesionaria Eco Ourense. Préstome a que calquera dos voceiros dos grupos formule as preguntas que considere e terei a ben contestarllas. Grazas, alcalde. Ben, en primeiro lugar, collendo fío do que explicaba o señor alcalde, a min pareceume entender que non está obrigada a alcaldía a convocar, o cal non quere decir que se xa ilegal collendo o fío do que dixo ao comezar o pleno. No referido a esta comparecencia, non sei se chamar de comparecencia xa, pero no referido a esta intervención do concelleiro do Partido Popular, o acordo plenario era que fora unha comparecencia pública na que poda dar explicacións, aportando documentación, datos, e que esta comparecencia fora monográfica, aberta ás preguntas da oposición e sen límite de tempo. Isto non é o que está acontecendo aquí, non se está cumprindo un acordo plenario, nin sequera por atisbo, estáse achegando a ese acordo plenario, porque intégrase a comparecencia ou o suposto, non sei como chamarlle, dentro dunha orde do día das máis longas dende que comezou esta corporación, despois de 9 horas de pleno, en realidade o que se está agochando é outra cousa, non? Pero, bueno, nós non queremos perder a oportunidade e se nos dan como sempre, insistimos, se nos dan a oportunidade, nós tentaremos dilucidar isto. Naquel pleno, a posición de Ourense en Común, defendida pola miña compañeira, era que era o suficientemente grave como para requirir un pleno monográfico ou unha comparecencia monográfica. Entendíamos que isto non se pode tratar no mesmo pleno onde se trata a cometida de augas ás burgas ou os contratos ou un pleno ordinario. Entendíamos que era o suficientemente grave, alo menos nos termos nos que estaba redactado na moción de Democracia Orensana, como para que tivera un carácter monográfico. De todos modos, se non é así, collemos a única posibilidade que nos dan de facer esta labor de fiscalización. E non só iso, o feito de que se permita facer preguntas non quere decir que isto sexa o foro, porque non se permite
a achega de documentación que pedirei, entón non permite a análise, é dicir, isto non remata aquí. Non remata aquí porque este formato non permite que remate aquí. Son vostedes os que van a manter isto aberto, e non nós, insisto nesto. Preguntas. A primeira pregunta é sobre se é coñecedor o concelleiro responsable desta área de algunha discrepancia entre os técnicos do Concello e a empresa ou a UTE, Ecourense, polas facturas presentadas. Non sei, lanzo todas as preguntas, entendo? Sí, vale. En segundo lugar, gostaríamos de saber cando foi coñecedor o concelleiro responsable, neste caso, da área de medio ambiente, do contrato que o seu familiar directo comezou a traballar nesta UTE. Cando foi coñecedor dese contrato, por primeira vez, en data. E queríamos preguntarlle tamén se foi informado o concelleiro deste contrato pola empresa, e se é así, se existe informe, algún expediente consultable, algún documento con data de entrada a rexistro, ou se se pode ter acceso a esa documentación. Outra, cando tivo coñecemento o concelleiro responsable da modificación do contrato do seu familiar dentro desta UTE. Estamos preguntando por dúas datas diferentes e estamos preguntando por dous procesos diferentes. Un, a contratación, e outro, a modificación do seu contrato. E por último, cal é a situación actual desta persoa na UTE Ecourense, que motivos desa situación, alo menos, aporta a empresa. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Vázquez Barquero. Imos ver, señor alcalde, a verdade é que vostedes co seu comportamento estánlle dando argumentos ao señor Jácome para que afirme reiteradamente que isto é un paripé. Isto non era o que se lle pediu, nin era evidentemente o que nos esperábamos. Nos o que esperábamos era que efectivamente comparecera hoxe aquí o concelleiro don José Araújo, fixera unha exposición a que ele estimase oportuna e a partir desa exposición pois nós lle pudésemos plantexar unha serie de preguntas. Non o fai, o único que fai é comparecer, xa estaba aquí, xa comparecía. E para este paripé non fai falla incluir un punto adicional na orden do día. O señor está aquí e no apartado de rogos e preguntas nos lle facemos as preguntas. Isto non era, señor alcalde. E que quere que lle preguntemos? Que quere que lle preguntemos? El ten que vir aquí a dar a cara, el ten que vir aquí a dar explicacións. Xa no seu día se lle plantexaron unha serie de cuestións. Ten que vir aquí e someterse ás preguntas da oposición. Pero vir así é o mesmo que non vir a facer nada. Entón, nos reiterámonos nas preguntas que fai Democracia Ourensana. Ourense en Común. Pero tamén lle vou dicir unha cousa. Vista a actitude, non descartamos a petición dun pleno extraordinario ou dunha moción específica sobre a cuestión. O que está acontecendo hoxe para nós é extraordinariamente grave. Nunca acontecera nada igual. Nunca hubo unha denuncia como a que se lle plantexou o concelleiro. Nunca. Nunca hubo unha denuncia tan directa, de nepotismo tan directo, de axudar a un familiar tan directo. Nunca hubo nada igual no Concello de Ourense. E antes de reprobalo, e antes de pedir a súa dimisión, Ourense en Común plantexou darlle a posibilidade de dar explicacións. El xa sabe sobre que ten que falar. Non é necesario que lle fagamos preguntas. Xa saliu en todos os xornais, en todas as redes sociais. Isto non é nada. Isto non é nada, señor alcalde. Moléstame
Moléstame porque despois a vostede se lle enche a boca dicindo que quere a colaboración da oposición, que esta é unha oposición destructiva, que non se aporta, que non facemos ciudad, etc. etc. E despois, cando o señor Jácome se enfada e di o que di, ainda vostede se enfada moito máis. Claro, vostede está a alimentar que este salón de plenos, que nel, en vez de celebrar plenos, se celebren espectáculos. Vostede está a alimentar eso. Isto non é asumible, non é aceptable, señor alcalde. Si quere preguntas, as que fixo Ourense en Común para nós son válidas. Para nós son perfectamente válidas. Pero isto non é así. Isto non é así. Evidentemente, nós con vostede non sei a onde chegaremos. Pero por esta vía é difícil que cheguemos a acordos en algo. Extraordinariamente difícil que cheguemos a acordos en algo. Tampouco nos imos a sumar a eses discursos intimidatorios ou insultantes. Tentaremos de guardar as formas, no posible, pero a verdade é que con esta actuación súa, con esta presencia súa, pois non está a dignificar a institución. Por a miña banda, nada máis. Moitísimas grazas. Señor Pérez Jácome. Hola, ¿qué tal? Muchas gracias. Mira, hay un dicho que dice: cuando veo las barbas de tu vecino cortar, pon las tuyas a remojar. Mira, señor alcalde Baraujo, a mí no me tomas el pelo, ni a mí ni a Democracia Orensana. O sea, tu jefe, el jefe del partido aquí en Orense, Baltar, iba también de chulito, y cuando fue el tema de la Diputación, dice: yo no hablo, no declaro, estoy por encima de vosotros. Y ahora tiene que ir a declarar ante la justicia, y si hay juicio oral, lo va a ver todo Orense. O sea, por ir de chulo, yo no que hago declaraciones, como haces declaraciones, nos personamos, vamos a la justicia y ahora sí que vas a hablar y vas a cantar ante el juez, ante el fiscal y ante lo que haga falta. Por lo mismo te digo a ti, efectivamente estoy de acuerdo con lo que acaba de decir ahora Barquero. Yo no vengo aquí a que me tomes el pelo, ni a mí ni a nuestro partido. Entonces no te vamos a hacer ninguna pregunta porque ya se las dirás al fiscal, o a nuestro abogado, o al juez que te toque. A ver si crees que somos tontos. Así que esta semana ya vamos a presentar la denuncia. ¿Pero tú qué te crees? ¿Que te puedes reír de nosotros o qué? Y luego aquí el pobre inocente de Orense en Común, que tiene buena fe, dice que por favor digas a ver cuándo te enteraste. A lo mejor ellos esperen que te digan algo así. Pues mira, yo estaba con mi marido y me dice mi marido: ¿sabes qué? ¿Sabes que nuestro sobrino entró a trabajar en la empresa de limpieza? No me digas. Pero si esa empresa precisamente la tengo que fiscalizar yo. Pero si ¿cómo no los voy a conocer? A lo mejor nos intentan convencer que la historia fue así. Como si fuéramos tontos. Me enteré de casualidad. Bueno, mira, pero al final sí te voy a hacer una pregunta. ¿O rapaz está contento na empresa? Moitísimas grazas. Habría moitas cousas que engadir a esta cuestión e a este tema, non? Sinceramente, agora ten o turno de respostas, se así o entende, sobre as preguntas que lle formulou Ourense en Común e que asumiu o Partido Socialista. Ten vostede agora voz, por si quere contestar. Denlle voz ao señor Araujo. Aí está, señor Araujo. Comparecencia voluntaria, non obrigatoria. Cóstame, por exemplo, contestarlle ao señor Barquero, porque el foi responsable da empresa de limpeza, e debería saber que a empresa de limpeza non ten a obriga de comunicar os nomes das persoas que contrata, senón que ten a obriga de comunicar as variacións no persoal. Con respecto á empresa de limpeza, a concesión da limpeza que comezou no ano 2010, que ten un período de vigencia de 10 anos e que rematará con unha posible prórroga de 2 anos, se o Concello ten a ben para aquel momento, as diferencias que hai entre o Concello de Ourense e a empresa de limpeza non teño que contarllas a vostedes porque xa saben. E o que está a facer o Concello e os técnicos municipales é intentar ver cales son os puntos de encontro na interpretación do pliego. Para iso hai unha comisión técnica que leva traballando meses, que está a punto de rematar, por o que me van informando, e aqueles temas os que se considera que non se poña de acordo entre o Concello de Ourense na interpretación á empresa de limpieza irán a ser discutidos no Consello Consultivo.
E dentro desas cuestións pode haber ou non incumplimentos por parte da empresa de limpieza, que este Concello ten a obriga de saber en cada momento cales son as variacións de persoal, entre outras cousas, tanto a baixa como a alta, por si en algún momento hai que asumir ese persoal. Ningún concelleiro de limpieza, hasta onde eu sei, tivo ou ten, neste caso, competencias para decidir quen é a persoa que contrata a empresa da limpeza. Polo tanto, este concelleiro, e supoño que o anterior tamén e o anterior tamén, non poden dar resposta a unha cuestión que non está dentro das súas competencias. Todo o demais son especulacións. Ferramentas políticas utilizadas dunha forma máis ou menos torticera, dependendo de por quen veñan, e eu estou disposto a que vostedes plantexen as denuncias que teñan que plantexar para responder desta cuestión. Porque eu sí que non vou a participar en máis circos destos. O decidín hoxe, voluntariamente, pero non vou a participar en ningún circo de ningún grupo e menos de Democracia Ourensana. Entonces, vostedes pregúntame cando son coñecedor do contrato desta persoa, e eu lles digo que me entero do contrato desta persoa nunha conversa co portavoz de Democracia Ourensana. Si vostedes o creen, me parece perfecto, e se non o creen, tamén. A partir de aí, o que poda dar para estirar a contratación dun pariente político de outro pariente, todo eso queda na especulación. Na especulación, no que queran estiralo calquera de vostedes. Pero por a miña parte, queda todo dito, a menos que, como dice don Gonzalo, haxa unha denuncia. Que tamén procurarei que, se en algún momento me calumnian, poder denuncialos a calquera de vostedes. Moitas gracias. Moitísimas grazas. Moitísimas grazas. A verdade, tendríamos, como antes, decir moito que decir, pero vostedes intentan acusar de que están tremendamente desilusionados. Podríamos decir que este equipo de goberno tamén, porque tiñan unha oportunidade. Vostedes non viñan aquí a preguntar, viñan a marcar con unha cruz ou con unha esvástica. Era o que viñan vostedes casi a marcar. Claro, eso é moi forte. Claro, vostedes viñan nunha situación e creo que non aproveitan o momento. Solo decirlle unha cuestión, eu repito, e o único que lle marquei, señor Vázquez Mato, decirlle o informe, neste caso do secretario xeral, é contundente. Quero dicir, no sentido de que non se adaptaba ao que era a ordenanza. Por iso se establece dentro do que é a revisión de modelos en outras cidades, modelos de outras cidades e comparecencias, porque aquí non había este exemplo, se establece este modelo de comparecencia para dar unha oportunidade a todos de explicarse. Era un único modelo. Sí? Dígame, señor Vázquez Mato. Que a mí non me gusta que se realice que os grupos que non viñan aquí a preguntar, nos presentamos... Pido disculpas porque vostedes foron os que vostedes preguntaron. Presentamos 5 preguntas, das cales Araújo sinto, pero non nos respondistedes basicamente a unha. Entón, polo menos despois que non se diga que nos vamos a instrumentalizar políticamente isto. Non se nos dá información e o que faremos será pedila. Moitísimas grazas. Damos por rematado o pleno no día de hoxe.